Moi bons días a todo o mundo. E vamos co punto 1 do pleno ordinario adelantado o día de hoxe, en 2 días, ordinario do mes de xuño. Imos co punto 1, expediente de aprobación se procede da acta número 8 do 21 da sesión ordinaria celebrada o 28 de maio de 2021. Algúnha intervención? Non hai intervención. Votamos. Como sabedes, si non ou abstención. Votamos. Fernanda Marromán Santalla, non me sale. Ahora sí. Moi ben. Votouse por unanimidade. Canto me dixes? 15 segundos ou primeira vez? Esta é a primeira vez, efectivamente, porque tienen más... Como todo, a primeira vez é complicada sempre. Xa está? Está. Xa lle podo dar o seguinte. Pero non me puxo aquí nada que estaba, non me ten que poñer aquí nada, non me tiene que poner aquí que está. No, porque ya ha cambiado ya la pantalla de control, por tanto ya... Pero, ¿qué es lo que cambió? Eu non lle vexo cambio. ¿Qué cambió la pantalla? Antes estaba mostrándonos lo que es el resultado de la votación, para cerrar. Vale, de acuerdo, gracias. Punto 2. O punto 2 é decreto da alcaldía dar conta ao pleno do 23 de xuño de 2021. Ten a palabra o señor secretario. Espera, César, non, douche a palabra xa. Xa está. O señor alcalde dá conta das resoluciones dictadas dende a anterior convocatoria da anterior sesión plenaria, que foi no mes de maio, ata a data da convocatoria desta sesión. Teñen copia e quedan enterados. Por favor. Los puntos que no hay que votar, como esta ordenación de contas, al no tener que votar, pasamos al siguiente. Directamente. Ya directamente. Eso es. Vale. Punto 3. Dar conta do informe de solicitado emitido polo oral en relación á moción do PSDG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a devolución por cobro individuo da taxa pola ocupación de espacio público con toldos no caso de establecemento da hostelería e a súa supresión para o resto de establecementos, presentada para o seu debate e aprobación na sesión celebrada polo Pleno Municipal da Corporación o día 28 do 5. Señor secretario, ten a palabra. Vamos a ver. Aquí trátase de dar conta dun informe que pediuse dende a Tesorería Municipal en relación con unha moción que presentou o Partido Socialista de Galicia PSOE na anterior sesión plenaria e que rexeitouse. Pediuse por ese departamento e veo aquí a resposta e o que se dá conta. Moitas gracias, señor secretario. Punto 4. Expediente de modificación de crédito extraordinario número 7/2021. Ten a palabra a concelleira de Cultura para explicarlo. Begoña, ten a palabra. Sí, moi bons días a todos. Traemos esta modificación de crédito que está dividida en dúas partes. Unha primeira parte para o funcionamento da aula da UNED, que se corresponde co primeiro cuatrimestre do curso 2021-2022 e ao mesmo tempo coa última parte do ano. De cara ao ano que ven, xa irá percibido no que é no orzamento do 22, pero este ano, como para a posta en marcha deste curso, temos que traer esta modificación de crédito. O móvil, seguramente. Sí, espera. E despois ten outra parte, que sería 11.900 euros, que se dotou basado no informe técnico do informático da casa para as necesidades tecnolóxicas que poida ter esta aula. Entón, en total serían 21.900 euros que vai esta modificación de crédito. Iso é para a posta en marcha da UNED, que foi dos puntos polos que apostamos forte desde que estamos aquí no Goberno. Empezamos a traballar primeiro da man da miña compañeira Eva e tamén do alcalde, facendo determinadas xestións, tanto coa dirección da UNED como tamén coa Diputación. Comezamos a traballar xa dende setembro do 2019
E, bueno, despois houve algún cambio de dirección na UNED, ralentizouse un poquinho a cousa, e sí que é certo que no ano pasado non deu moito tempo a poñelo en marcha. Sin embargo, dende este ano xa nos puxamos as pilas desde o primeiro momento. Houve moi boa disposición por parte da dirección da UNED para poñer de novo en marcha o que este servicio en Lalín, tamén porque o ven con unha localización bastante atractiva para chegar a distintos puntos que outros puntos de outros concellos non teñen. Entón, Lalín abarcaría unha zona que sería o kilómetro cero de Galicia para dar ese servicio a moita xente de Lalín e da zona de Lalín. Siño que decir que cando chegamos non somente houve que facer traballos de xestión, senón traballos de posta a punto do edificio sociocomunitario municipal que temos ali no polígono. Nos atopámoslo en bastante malas condicións, despois de 4 anos con mantemento cero. Eu que non estaba no goberno, nin tiña nada que ver con política naquel momento, no 2015, a verdade foi unha das cousas das que me lembro perfectamente de que se sacaran, porque a verdade é que para a xente máis nova, lóxicamente, sí que foi unha das cousas que nos afectou, porque queirades que non, para todas aquelas persoas... Por favor, silencio. Que ao mellor estaban traballando... Señor Cuíña, por favor, silencio. Se lle tocará falar, continúa. Para todas aquelas persoas que estaban traballando... Empezamos mal este pleno, Empezamos mal. Respetado o turno de palabra, por favor. Está falando eles, tocaravos a vos. Está falando ela, deixalle dicir o que estime oportuno. Cando vostede lle toque xo dirá, por favor. Para aquelas persoas que estábamos traballando, que ao mellor tiñamos que compatibilizar o noso traballo coa formación, era unha das cousas que se necesitaba en Lalín perfectamente. Mais nesta pandemia tamén se veu que a UNED tamén é moi necesaria, a formación a distancia é moi necesaria para aquelas persoas maiores que non tiveron oportunidade de estudiar e agora teñen tempo, tamén é necesaria, e tamén para aquelas persoas que teñen que compatibilizar a súa vida familiar coa formación. Foi unha pena que a UNED, que xa estaba funcionando moi ben, se perdese, e agora, a día de hoxe, sería un dos centros que seguramente que estivera funcionando mellor que nunca. Por desgracia, temos que empezar de cero, pero, é unha das cousas nas que imos a traballar, que neste curso vai estar funcionando sí ou sí. Queremos agradecer tamén a predisposición da directiva da UNED, que por moito que nós quixéramos facer, se pola súa parte non tiveran intención ou non quixeran ou non tiveran interés en traer a UNED para Lalín, non voltaría, pero pola súa parte a verdade é que houve total predisposición e total interés desde o primeiro momento, e desde aquí queremos agradecer moito. E nada máis, nesta primeira intervención non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora concelleira. Turno para o señor Paco Vilariño. Espera un momento, por favor. Mire, non me fai o que me dixo usted que me iba a facer. Eu estou lle dando a Vilariño na cara, pero non vai. A ver, tenía turno la concejala y sigue con el micrófono abierto. Y tú me dijiste que si le daba aquí, se desactivaba aquel y abría este. Sí, haz como veas. A ver, quitámosle primeira palabra, ¿qué te parece? A ver, le quitamos la palabra. A ver, un momentito, vamos a dejar. ¿Yo? Vamos a ver, dale tú con el ratón. Con el ratón? Non teño ratón. O meu ratón é o dedo. Teño a ver, así? Sí, no, es Francisco Xavier. Sí, Francisco Xavier. Paco, pos amigos. Pero non vai. A ver, Begoña todavía tiene micrófono activo. ¿Cómo lo desactivamos? ¿Le doy aquí? Vamos, en principio tendría que estar... Diego, vamos a ver, Begoña sigue con el micro activo. Ao final da legislatura funcionará ben. Sí, seino, señor Cuíña, seino. Non saberei outras cousas, pero é así. Pois asegurolle que sí, que son un dos rexidores de Galicia que controla eso perfectamente. E sempre estou corrixindo eu o tema de mandatos. Nós non legislamos, polo tanto, non somos legislatura.
Diego. Begoña, dalle ti o teu altavoz aí. A ver ahora. Ella ha quitado su micro. Paco, pisa ti o teu, a ver, fai o favor. A ver. Vale, cámbiale tú ella. Non vai, No. Ahí le concedemos la palabra. Non é unha cuestión informática, ¿Puede hablar ahora? Le doy. Que? Vamos a dejar ahora sin iluminar y que él continúe hablando. Veremos ahora. Ahora sí, Paco, tes a palabra. Vale. E o tempo non... Espera. Correcto. Bueno, eu creo que hasta o sistema informático é capaz de asumir o que dixo Begoña. Eu, de verdade, neste punto non iba a falar, pero, bueno, pois non vou deixar pasar certos comentarios. Mira, eu, aquí xa no anterior mandato vimos como había unha concelleira do PP que era, bueno, a súa infancia fora moi dura no rural, precisamente pola falta de actividades culturais que había. Non tiña libros na casa e nos dera moitísima pena aquela intervención dunha concelleira do PP pola dureza que relataba da súa infancia en Bermés. Pero o de hoxe ainda foi máis duro, non? Porque, claro, escoitar a concelleira dicir que, claro, cando ela traballaba botou moito en falta o que era a UNED. Claro, eu primeiro pedirlle desculpas por ese trauma que se lle creou no anterior goberno e segundo tamén preguntarlle canta xente de Lalín se beneficiou, xa que seguro que estou convencido que ten os datos, do tema do UNED, canto se gastou, a quen se lle pagou e desde logo os cursos todos que vostedes fixo da UNED, non? Para, obviamente, sacala, bueno, pois desa situación tan traumática que o anterior goberno lle supuxo a vostede de non dar compaxinado o seu traballo coa súa formación, non? Mire, o tema da UNED pode ter un debate amplio, desde o BNG non llo negamos en absoluto. O que nos preocupa é o seguinte, non? Que obxectivo ten a UNED? Que quero dicir con isto? Se vostedes o que queren é dicir que hai UNED en Lalín e punto, ou se realmente hai UNED en Lalín que se rentabilice ese investimento. Concreto, se aquí, primeiro, levan 2 anos de goberno, que eu non sei se a veces vostedes pensan que os mandatos duran 10 anos ou non se dan conta que van no ecuador do mandato. E todo aquilo que era tan grave e tan lesivo polo anterior goberno resulta co que era a bandeira do seu, pois lle resulta para traer aquí a este pleno 2 anos para dotar destas cuestións. Pero claro, no que nos presentan hoxe non hai contidos ningúns. Para que queren a UNED? Digo, que nos escoite e que vai impartir a UNED, porque aquí non aparece absolutamente nada. Porque vai ser un rollo tutorial ou de que se vai poder beneficiar os veciños e veciñas de Lalín? Ou tamén, vamos impartir un servicio costealo para que, desde logo, se xa para outros concellos? Pregunto. Por iso lle pregunto tamén que xente de Lalín se beneficiou e que xente de fora de Lalín se beneficiou. Quero dicir que a mí iso tamén me parece importante. Que contidos vai ter e que funcionamento vai ter? Eu voto en falta que, desde logo, esos sexan os datos. Unha UNED con contido, para nós pode ser algo positivo, pero unha UNED onde, desde logo, o Concello de Lalín teña que asumir os gastos de algo que os veciños e veciñas de Lalín, pois, obviamente, non se beneficien, pois é, bueno, moi dubidoso. E mire, vostede nese trauma que colleu no ano 2015, non, que non estaba en política, pero que, claro, é do pouco que se lembra, pois, claro, nos gustaría saber precisamente que é o que lle impedira a vostede pois a súa formación nese sentido, porque nós, os datos que tiñamos e que os ten vostede a súa disposición, era precisamente o que lle estaba dicindo. E sabe para o que valía a UNED? Para pagarlle un señor moi cara dura, moitas mensualidades por non facer absolutamente nada. Un señor moi coñecido por vostedes e moi defensor de vostedes. E tamén lle digo que poden traer aquí esos gastos e esas remuneracións para que, desde logo, tamén se sean públicas, e, senón, xa lle adianto que faremos nós. Por lo tanto, o debate da UNED non pode ser un debate falseado, vale? E, sobre todo, un debate sobre as instalacións. Vostede, que estaba tan traumatizada no 2015 por este caso, sabe como tiñan vostedes esa instalación?
No, pregúntolle, creo que me contesta isto, porque ao longo deste punto vai sair como tiñan vostedes esa instalación, e o uso que tiñan da mesma e o mantemento que tiñan da mesma. Por tanto, home, eu creo que vostedes sempre interpretan construir como destruir. Vostedes son incapaz de traer aquí unha iniciativa como algo positivo. Teñen que traela como algo, desde logo, profundamente negativo relacionado co anterior goberno, porque o único que vostedes fan é revanchismo desde o goberno actual, non? E, polo tanto, eu creo que desde logo ten que ser todo o contrario. Por tanto, o que nos gustaría saber é que nos concretar estes puntos, non? Moitas gracias. Turno para o PSOE. Quen vai falar no PSOE? Cristóbal Fernández Vázquez. Ten a palabra. Espera. Listo. Cristóbal. Hai que darlle... A ver, en teoría non, pero agora sí. Cando ten esta chirmiña roja é que está activo. Despois, 17 segundos menos. Volvo che poñer a Decía cero. que cando estaba na delegación provincial, pois tocoume, porque o delegado provincial era o representante da Consellería na Xunta Rectora da UNED, e tocoume, pois, bueno, pois falar deste tema cando chegou a petición do Concello. Eu, naquele momento, xa manifestaba, bueno, que non me parecía nada que fose moi interesante para a LIN, pero, por suposto, que o meu voto foi a favor. Pero ese comentario seguramente que fixen foi utilizado polo Partido Popular para facer unha campaña aquí terrible contra o delegado provincial, porque resulta que había estado en contra, habíase posicionado en contra da UNED para a LIN, etc. Tuvamos que enseñar a acta públicamente na que eu había apoiado o tema ou votado a favor. Desde logo, eso é un negocio para a UNED, polo tanto, dende o punto de vista da Xunta Rectora da UNED, como non se iba a votar a favor deso, non? No ano 2015, pois, o goberno cuatripartito tomou a decisión de denunciar o convenio. Xusto non foi unha das primeiras medidas do seu mandato. Digo de antemán que eu comparto totalmente esa decisión. Eso basábase en que había unha ínfima oferta académica e, desde logo, esa ínfima oferta académica non era imputable a un goberno que levaba un mes despois da toma de posesión ou menos, porque foi o 15 de xuño, non? Esa escasa oferta ou ínfima oferta académica, pois, significaba que se impartía unha única titulación, que era a Administración e Dirección de Empresas, que tiña nada máis 13 alumnos. 13 alumnos. Esa titulación empezara, non sei, como 2 ou 3 anos antes, con 20 alumnos, e deses 20 alumnos, 9 nada máis eran de la LIN. O resto, Silleda, Astrada, Melide, Vila de Cruces, Touro, Santiago e Ames. O sea que estábamos prestando un servizo para moi pouquísima xente, para moi pouquiña xente de la LIN, e prestando a un montón de concellos de todo Galicia, pero pagado polos ciudadanos de la LIN. Pagado polos ciudadanos de la LIN. Exclusivamente, porque aí a UNED non aporta absolutamente nada. Todos os gastos págase o Concello da LIN, absolutamente todos. E no curso da UNED había xente, aparte de la LIN, 11 persoas de la LIN, había xente da Estrada, de Teo, de Rodeiro, de Cruces, de Forcarei, Silleda, Irixo, Ames e Oroso. Pero os ciudadanos de la LIN somos os paganos de toda esta historia. Os gastos naqueles momentos, decía o goberno, pois eran 52.000 euros anuais, do profesorado e coordinador, máis 18.000 para o conserxe, máis logo todo relacionado co mantemento do edificio, material, dotación, etc. Se non tiña moito sentido unha UNED xa no 2007, unha UNED, para empezar, é unha universidade a distancia, polo tanto, era para cursar desde a casa, non desde ningún edificio. E hoxe en día, as tecnoloxías que hai, que daquelas eran bastante inferiores, se pode asistir a unha tutoría por videoconferencia. Antes tiñas que ir a tutoría presencial a Pontevedra, que eran cada semana ou cada mes ou cando fosen. E, por suposto, os exámenes sí, pero os exámenes eran unha ou 2 ou 3 veces no curso, non moito máis.
Por lo tanto, é un servicio que estamos prestando aquí para medio Galicia, a pouco máis, pero costeado absolutamente e totalmente por o Concello de Lalín e pola xente de Lalín e por enriba que prácticamente, desgraciadamente, non fai servicio porque a oferta educativa que ten e que pode ter, lógicamente, é ínfima. E estar pagando todo isto para que poder ter na Nacional 525 un letreiro que pon UNED, pois parece excesivo. E, ademais, en todo o caso, creo que o letreiro se mantivo aí durante os 4 anos que non... O sea, creo que ainda está aí agora o letreiro, estuvo todo ese tempo, por lo tanto, ni siquiera para ese fin vale a pena ter isto, porque o letreiro podemos manter igual sin problema ningún e sin custe ningún. E nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, señor Fernández, que por parte do compromiso quen fala, Teresa Varela, a portavoz, ten a palabra. Ten a palabra. Bueno, bons días a todos e a todas. Empezar dicindo que non sei se sabes en que estado estaba a UNED, porque basicamente foi recurrente nos titulares de prensa, porque as chapas do tellado nin siquiera estaban suxeitas. Estaban pegadas con cinta americana. E as uralitas estaban parcheadas. Iso é como deixou o PP as instalacións da UNED. Entonces, antes de facer algún tipo de acusación, é mellor que te informes. Eso no punto primeiro. Como ben decía Cristóbal, que de docencia pode nos dar clases a todos, e de moitos foi profesores, a UNED é unha universidade a distancia. Entonces, como universidade a distancia, non lle fai falta unha instalación a Lalín, porque aquí aportades un borrador de convenio, que sí que lle poñedes borrador, algo ides aprendendo, e non hai ningunha oferta formativa, e poñedes actividades culturais e formativas non regladas que considere convenientes para os alumnos de la comarca. É dicir, non tedes nin idea do que se vai impartir aí, porque realmente o único que vai haber son unhas tutorías que agora a UNED ni siquiera se está facendo presenciales porque a sustituiu por tutorías a distancia. E no curso de acceso directo para maiores de 25 anos, que é outro que facedes aquí fincapé que vai a estar, simplemente entrando na páxina da UNED, vedes o que vai utilizar esa xente unha aula. É dicir, nada. Simplemente entrando na páxina da UNED. Vos o único que buscades é un titular de que a UNED volva a Lalín, pero a UNED non volva a Lalín. Un titular vos sería que aquí habría uns convenios cas distintas universidades ou con universidades de prestixio para facer uns cursos. Entonces, gastades 30.000 euros aquí e despoñer un conserxe que, tal e como sacades vos a oferta de emprego e como estades facendo as convocatorias, haberá que esperar a ver o que nos agarda, e pechades a biblioteca por falta de personal, cando a biblioteca sí que beneficia a moitísimos lalinenses. E pechádelas en plena época de exames. Entonces, realmente sería, sí, porque estaba o cartel ainda o outro día. Entonces, o interesante sería reforzar algo que sí se accede e que sí que ten unha repercusión directa nos lalinenses, non vender fume. Como ben recordaba Tobi, había 13 persoas matriculadas, das que ni siquiera eran da comarca. Cando chegamos aquí, a interventora decíanos que era un custo inasumible e que non tiña repercusión. Que nese momento decíanos que era moito máis barato, que sí que había tutorías presenciales, non houbera esta evolución que houve dependente da pandemia, que era moito máis barato pagar os taxis á xente para que fora as tutorías a Pontevedra e lle beneficiaban moito máis. Pero, como sempre, non preparades e só buscades un titular. Entonces, agradecer a predisposición a voltar. É que eu volvo a calcar al lado que non me custe nada. É dicir, porque o que son os custos de enerxía e mantemento xo se asumo o Concello, non vai poñer aí personal ningún, porque o conserxe desde o Concello, co cual, predisposición a voltar, firmar un convenio, pois mira ti que mérito. É dicir, sería un mérito traer aquí uns cursos que foran puntuables para a xente, cursos de verán para que a xente pudera reforzar o seu currículum ou reforzar, como vos digo, a biblioteca con máis persoal para dar maior cobertura do horario, porque sí que é un servicio demandado, non vender fume nun titular. Moitísimas gracias nesta intervención, nada máis. Moitas gracias, señora Varela. Vamos co segundo turno de 3 minutos. Ten a palabra a concelleira delegada de Cultura, Begoña.
Blanco. Bueno, 3 minutos non sei se me serán escasos, ainda que me intentarei 3 minutos. Pois intentarei me adaptar a eles, pero, bueno, eu entendo que estén todos nerviosos e preocupados, porque, bueno, a verdade é que estamos a traballar arreo neste punto, é un punto que lle fai realmente dano. Independentemente do que poidan dicir, vostedes non deron nin unha só oportunidade á UNED, porque vostedes pecharon a UNED ao cabo de levar un mes aquí no goberno. E iso demostra que a súa intención non era traballar pola UNED. Iso demostra que vostedes o único que viñen a facer é a pechala. E iso demostra que vostedes nin loitan pola educación, nin loitan pola parte social das persoas, nin loitan por darlle as necesidades que les necesitan as persoas. Mirade, pode ser máis rentable ou menos rentable para a Lalín, pero o importante, como outros servicios que se ofrecen desde o Concello de Lalín, é dar a necesidade, dar a oportunidade á xente a ter un servicio que pode empregar ou non. E, dende logo, que eso solamente trae beneficios para a Lalín, non trae outra cousa, trae absolutamente beneficios, como decía, dá oportunidades á xente que está a traballar para poder compatibilizalo, ás persoas que teñen fillos para poder compatibilizar, as persoas que teñen maiores nas casas e que non poden desplazarse para formarse. Incluso, pois, podemos, que é unha das cousas que tratamos ca UNED tamén, dar formación a todos aqueles sectores empresariais do noso pobo, tanto gandeiros, como agricultores, como comerciais, hosteleiros, iso tamén se vai dar formación desde a UNED. Cursos de verán, todo. De todas esas cousas son polas que temos que estar loitando. Primeiro, o que estamos facendo agora mesmo é poñendo isto en marcha. E despois, o que trataremos é, aínda que temos que volver a partir de cero, que se vostedes non a pecharon, non se partiría de cero, e a UNED, ahora mismo, como dixen, sería outro centro totalmente distinto, con moito máis bagaxe, con moito máis percorrido, e vostedes o único que queren facer é sacarlle oportunidades aos lalinenses. Vostedes, a hemeroteca me remito, decían que non era rentable económicamente, decían que os módulos que se daban pois que eran unha auténtica atrapallada, que non había xente e que ademais que era un chiringuito de playa. Todo iso é o que decían da UNED. E pareceme lamentable que xente con formación, algúns, outros non, pero con formación como os que estades aquí, pois que bote pedras en riba da UNED, porque, sinceramente, deixa moito que desear de vostedes. En canto ás instalacións que falaban, vergonza me dá escoitar o que din, porque, mirade, se algo fixamos nestes 2 anos foi estar traballando arreo no mantemento dos edificios, e os cartos que se meteron no mantemento dos edificios nestes 2 anos, isto foi impresionante. Podería estar mellor ou peor a UNED cando chegaron vostedes ao goberno, Teresa, pero, mire, digo yo unha cousa, estarían con cinta americana, estarían, sí, pero vostedes o que fixaron, sabe que foi? Sellalo con silicona e nós tivemos que volver a lanzar cando chegamos ali. E había goteiras, e as armadores estaban rotas, os azulexos nos baños estaban rotos, os cristais tamén, caía chuvia polas escaleras, pero vostedes que nos van a contar que como estaba a UNED, que daba auténticas penas. Mirade, coste que nos coste, imos loitar por eso, Begoña, acabouse o tempo. Por favor, mire, non quedamos en que... El audio se ha cortado. El audio se cortou. Cando se corta audio acabas a intervención, pero cal é o problema do que eu lle pedín de contara de 3 para atrás ou de 5 para atrás? Por que está contando ahora para diante se está cortado? Porque está contando el continuación del tiempo. A ver, o normal, si nos parlamentos tes un tempo, vale? Ese tempo empeza a contar de 5 para atrás e acábase. El sistema cuenta hasta porque se le podría... A ver, vamos a ver. Vamos a ver. A ver, a los 3 minutos ten que se cortar, ou aos 5, ou os que se lle poña aquí, pero é que hai que cortar, e ten que contar de menos, como nos parlamentos, contan de menos para máis. Sí, pero se cortou el audio, pero o problema é que tiña que cortarse absolutamente todo, que é o que pedín eu, para darlle paso ao seguinte. A ver, se empiezan 5 minutos, empeza a contar 5 minutos hasta que queda un segundo, non? Por que ten que ser ao revés? A informática podráse facer todo. Sí, se puede hacer de todo. La cuestión está en que podríamos conceder un minuto más, por ejemplo. Pero, a ver... Pero si no se quiere, se hace al revés. Por favor, foi o que pedín, perdona, pero foi o que pedín. Ben, os 3 minutos cortouse o audio, que pasa que Begoña, como ten un chorro de voz, seguiu falando e non se notou
a intervención. Vamos co segundo turno, 3 minutos, señor Vilariño. Bueno, ten a palabra. Un agardo momento, por favor. Agardo ter 3 minutos e medio, exactamente igual que a concelleira que falou antes. Pero que pijigueros son ustedes? Será posible? Como 3 minutos e medio? Se era, iba 3 minutos, é dicir, cortouse e ninguén se enterou. Se non se lle advirte, estaría aquí falando media hora. Entón, eu só pido as mesmas condicións que teñen os seus concelleiros e que teñen vostede. E que, ademais, é que falamos de aforrar tempo, pero se cada intervención vamos perder outros tantos minutos con problemas técnicos, home, eu creo que xa a estas alturas debía estar isto xa algo máis perfeccionado, non? Tamén a ser culpa nosa. Home, pois permítame que yo diga, é claro que é culpa de vostedes. Poderían ter isto ensaiado e probado. É que pleno tras pleno repites o mesmo. Home, disculpe, eu creo que claro que é exclusivamente culpa de vostedes e da empresa que non se poñen para que isto funcione ben, é máis que evidente. Próbeno, claro, próbeno antes dos plenos, porque é un despropósito, non yo digo que o teña que facer vostede, pero, hombre, xente ten para que o fagan, é que me parece un máis lóxico non vir aquí a facer probas no propio pleno e que isto se faga interminable bueno, en fin. Mire, moi ben, a intervención da concelleira, moi ben, non aclarou nada. Todas as preguntas que eu lle fixen non concretou absolutamente ninguna. Desde o seu trama no 2015, de que lle impediu a ela compaxinar a formación súa co seu traballo, cero, entón, por iso vostede non pudo contestar, no 2015, si tanta maravilla era para vostedes a UNED, como era posible que estivera tan baleira de contidos. Non me diga que agora teñen que partir de cero. É que se o de vostedes estivera consolidado, pois evidentemente teríamos outro debate ben distinto. Vostedes, o único que lle importaba aquí precisamente era unha arma política ao longo dos 4 anos. Porque, insisto, se fora tan prioritario como vostedes din, e que están traballando arreo, vostedes sempre din todas as intervencións, da igual do que fale, que nos fastidia e que vostedes están traballando arreo. Eso teno o que vostedes sempre di. Home, se vostede traballa arreo e tarda 2 anos en traer isto aquí, madre de Dios, quero dicir, cuidado co nivel de traballo que vostede ten. Cuidado. Por lo tanto, moi arreo non traballaron e moi guiadiña, desde logo, tampouco. E insisto, traen a UNED, perfecto, teñen todo o dereito, pero traen sin ningún tipo de contidos. Non dixo un só contido que se vaya beneficiar unha soa persoa de la LIN, ningún só. O que sí que vemos é, obviamente, que os gastos todos os vai asumir nunha competencia impropia o Concello. Supoño que isto tamén irá ao debe de cando vostedes digan, non, é unha competencia impropia, o Concello de la LIN non pode gastar niso. Supoño que isto tamén sentará a base para que, desde logo, ese argumento non o volvan a empregar vostede. Entón, para nós, como BNG, a importancia está de UNED sí ou UNED non, si ten contidos ou non. Si se vai beneficiar a xente de la LIN ou non, e se lle rentable ou non, en termos... Señor Vilariño, acabouselle o tempo, cortouselle, pero se o que ustedes queren seguir falando, mire, a única solución é poñer un pastor eléctrico e que cando se acabe a intervención que lle dé un correntazo ao señor. Podes poner. Cristóbal, ten a palabra. Bueno, a verdade é que... Vedes aí o tempo, eu vexo o tempo ali e vos vedelo aí, Concho. A verdade é que non vale a pena argumentar demasiado ante quen non quere oír. Aquí falase de que se dá un servicio, de que queremos quitar oportunidades aos lalinenses, que non sei que, etcétera, etcétera. Pero a realidade é a que é. E a realidade é a que era no 2015, cando o goberno anterior decidiu rescindir ese convenio. E a realidade era unha realidade que o vosso goberno propiciou naquel momento. Entón, a xente que había... Primeiro, só había unha titulación e esa titulación empezara con 20 alumnos e xa estaba en 12 ou 13 alumnos. E a maior parte dese alumnado ni siquiera é de la LIN. Entonces, claro que podemos dar servicios aquí a todo o mundo mundial, é moi interesante dar todos os servicios, todo o que queiramos, pero hai que ver a rentabilidade deses servicios e a necesidade deses servicios ou se non hai alternativas. Calquer persona, traballo ou non traballe, pode facer unha carreira na UNED en Pontevedra ou noutro centro asociado
sin ningún problema, porque o fai desde a casa. E cada vez máis, porque, repito, antes as tutorías presenciais, pois tiñan que ser presenciais, pero agora pode ser por videoconferencia perfectamente. E iso está todo articulado e todo preparado. E, polo tanto, non hai ningunha razón porque teñamos que poñer aquí unha UNED en Lalín que abarca medio Galicia e que todos os ciudadanos de Lalín paguemos íntegramente ese gasto. Porque aquí non aporta nada a Consellería de Educación, non aporta nada a UNED, non aporta nada económico a UNED. O profesorado todo paga o Concello de Lalín, o conserxe paga o Concello de Lalín, todos os gastos de mantemento do edificio, todos os impostos do edificio, todo eso paga o Concello de Lalín, porque así o asinado no convenio e así era antes xa, non é que sea nada novo. Ese edificio construíu no seu día o Concello de Lalín e valeu 600.000 euros, que tamén é certo que se pode utilizar para outros usos cando non estea integramente adscrito a UNED. Pero estamos falando de moitísimos gastos para un servicio que se pode prestar e pode acceder a él calquer ciudadano de Lalín ou do outro lado, con moi pouco esforzo máis, e, desde logo, todo ese diñeiro que gasta, pois, ao mellor, podía ser invertido en pagar becas de transporte e de estancia, tamén de residencia, a moitos universitarios do Concello de Lalín, que, ao mellor, algúns deles teñen verdadeiras dificultades económicas para poder seguir estudiando. E, desde logo, iría moito mellor invertido. Nada máis. Moitas gracias, Teresa Varela, ten a palabra. Se é posible. Ten a palabra. Está, moitas gracias. Nos imos absternos pola cuestión de que estamos a favor do tema dos ordenadores, que son 11.000 euros aí para dotar e, polo tanto, en esa partida estamos de acordo, non que non estamos de acordo na partida da UNED. Señora concelleira, quen lle prepara as mocións ten a habitual xeito de funcionar de intentar facer de oposición da oposición. É un pouco cansino, non? Mire, a mí, que intenten vostedes recuperar a UNED, a mí pareceme lexítimo e normal porque iba no programa electoral do Partido Popular. Eso, punto 1. Xa falaron bastante o resto de compañeros da oposición de por que o anterior goberno tomou unha decisión que eu entendo que é absolutamente a caída. Pero, mire, non me intente vender a UNED como se fose a Academia de Atenas ou o Liceo Aristotélico. Non me intente vender como se fosen os cursos de verán do Escorial que eu coñecín ou como se fosen os do Palacio da Madalena en Santander. Estamos vendo como aquí o único que pretenderon durante tempo foi que fosen, por así decirlo, a sala de dormir estilo Luís XVI de un interfecto en termos políticos e educativos que se dedicou aquí durante anos a insultar ao anterior goberno de Lalín. E despois, mire, vostede non estaba no Concello, pero ten compañeros e compañeras aquí que estaban, hai un informe técnico por parte dos servicios desta casa de como estaban os edificios municipais cando entramos no ano 15, que, por certo, subían, perdón pola expresión, subían polas paredes vostede non, os seus compañeiros, cando foi exposto aquí en pleno, e que decían que os edificios municipais tiñan deficiencias absolutamente por todos os lados e que non foran correxidas. Eu non lle admito a vostede, neonata en cuestións de plenos e de política en este mandato, lóxicamente, como era eu, neonato non é ningún insulto. Vaya vostede ao dicionario que é concelleira de Cultura. Neonata. Silencio, respetemos as personas. É pouco inteligente. Esa é unha falta de respeto, señor Cuíña. Digo, vostede é do cure como del cure, pero como queira. Se vostede é normal, a usted. Estou falta de que me insulte, señor Cuíña. A mí e aos meus compañeros. Señora Begoña, guarde silencio, por favor. Bueno, vou cambiar o de neonata por inútil funcional, vale? Porque neonato que eu saiba non é absolutamente ningún insulto. Non insulte a xente, decir señor neonato Cuíña. É que acabas de nacer en política. Señor Cuíña, non insulte a xente. E se a señora concelleira non naceu en política en este mandato, a min que mo expliquen. Entón, se vostedes son unha panda de indocumentados que non saben o que significa neonato, non é culpa miña. Se vostedes queren vender unha UNED como necesaria para Lalín, porque o único que querían era ter a soldo a unha persona políticamente impresentable, é a súa cuestión. Por favor, fale que a mascarilla que falamos todos con ela. Fale que a mascarilla que falamos todos con ela. Os larinenses non se son. É o que están facendo vostedes, porque algúns,
vamos a gestionar ben os cartos dos clarinenses e ustedes os tiran. Moitas gracias, señor Cuña. Moitas gracias, señor Cuña. Aquí, cando menos somos tan... Aquí, cando menos... Mire, cando un acaba de entrar en política, señor Cuña, permítame que cando un acaba de entrar en política non é neonato, é nato. É nato, que cando neonato é cando naces antes de tempo, a ver se nos enteramos, super documentado, a ver se nos enteramos. Neonato é cando naces antes de tempo. Os 7 mesinos son... Bueno, mire, por favor, eu o que lles pido é que non insulten a ningún compañeiro, vale? Chamarlle neonato é un insulto, sí. E chamarlle... Chamarlle a xente chulo, chamarlle a xente non sei que, eso non. Bueno, venga. O que hai que oír, o que hai que oír. Señores da oposición, se alguén ten... Silencio, por favor. Se alguén ten memoria do que pasou aquí nestes últimos anos, un deles son eu, non o que máis, pero un deles son eu, non teño ninguna dúbida. Tamén o mellor o señor Fernández Vázquez. Por lo tanto, eu creo modestamente que vostedes, cando chegaron ao goberno, viñan cunha emenda á totalidade e quixeron arramplar con todo entrelo o que cheiraba, o que podía cheirar a Partido Popular e cargaron a UNED. Eso foi o que pasou realmente. Por favor, quéreme deixar falar? Se non suspendo o pleno. Bueno, eu dígolle que eu se quere... Aquí non chegamos ninguén, nin provocamos olores ninguén. Ben, eu creo que vostedes quixeron fazer unha emenda á totalidade e ala vostedes. Son responsables do... O que pasa é que lles escoceu moito porque a UNED fixolles daño. Porque a UNED, o problema non é xustificar como xustifican vostedes, Teresa, que cerraron a UNED, logo cerraron a UNED porque tiñan as pingueiras. Arreglaran as pingueiras. Porque o que ven a decir máis ou menos é que como o edificio tiñan as pingueiras, cerramos a UNED. Ben, isto non é unha moción, señor Cuña, isto é un punto no orden do día. E non lle prepara a Begoña, non fai falta que lle prepare ninguén nada, que prepare ela moi ben, e suficientemente. Por lo tanto, isto non é ningunha moción do Partido Popular. Este é un punto do orden do día no que vostedes quixeron entrar a fondo. Señor Fernández Vázquez, denunciouse o convenio cando dice vostedes que o denunciou o convenio porque moitos concellos, hai outros concellos máis pequenos que a nos que teñen UNED. E vostede viveuno comigo, porque vostede estaba de delegado de educación, e vostede viveuno comigo en primeira persoa. Eu sei que a vostede non lle faría moita ilusión, pero a mí sí me faría ilusión. Claro que a UNED pudo dar máis, pero entre o que dou e o que non pudo dar, hombre, pois mire, eu creo que hai algún membro do anterior executivo que estudiou na UNED. Estudiou na UNED, despois pechouse. E aquí o problema foi que vostedes chegaron aquí como o cabalo da tila, e sin estudialo, porque se estudiaran a UNED durante un ano e depois a pecharan, ainda tiñan pase. Pero chegaron aquí e sin ter puñetera idea do tema, pecharona, sin estudiar nada. Se vostedes a mantuveran un ano e despois a pecharan, ainda tiñan pase. Pero non foi así. Por lo tanto, señores da oposición, eu creo que están errados cando Fernández Vázquez dice é que isto dalle servicio a outros fora de la lei. Claro, e o CIS van vir aquí os de Silleda, os de Cruces, os de Rodeiro, claro, e son de fora do noso concello.
e van vir ao CIS e ao Conservatorio, 70 alumnos dos 170 que temos son de fora de Lalín, de Monterroso, Antasdulla, Agolada, Rodeiro, Dozón, etc. Entón, por iso que quere decir, hombre, nós tenemos que actuar como cabeceira comarcal, que conste que eu sou un partidario como vostede de corresponsabilizar ese déficit, por suposto, pero, mire, a UNED, cos defeutos que ten, eu creo que é positiva para Lalín. Mire, foi un grande erro do cuatripartito, foi un erro estrepitoso do cuatripartito pechala. Creo que a UNED ten moitas posibilidades, agora que as novas tecnoloxías ten moitas posibilidades no futuro e o tempo demostrará. Eu quero agradecer que o director da UNED, que agora se vai a poñer a funcionar, señor Vilariño, o ano pasado foi pandemia e non se pudo poñer a funcionar antes e máis non demos. Pero ainda así, a miña gratitude ao director actual da UNED, ao director actual, a miña gratitud á presidenta da Diputación que me chamou a anterior directora para que me recibira, que tardaba moito en recibirme, xa me entenden, que non vou facer deso batalla, pero que me chamou ela persoalmente a que me recibeu. Non me arreglou nada, pero recibeume. Así que moitas gracias á presidenta da Diputación, moitas gracias ao director, e mire, ao final xa se verá. Vamos a votalo, nós estamos de acordo coa UNED, e vámola a potenciar. Votamos. Votos a favor, os membros todos do Partido Popular, abstención, os membros todos da oposición. Aquí non me pongo punto. Esto es el quinto. Sí, pero ¿por qué aquí no se ve? Porque reseteamos el panel cuando... al principio. Bueno. Continuamos co pleno. Punto 5. E pídolles, por favor, que nos calmemos un pouquiño os ánimos, que estamos empezando o pleno. E iso é malo para a tensión e para a saúde. Así que pidos a UNED, sabedes cal é a vosa idea, cal é a nosa. Bueno, cada un ten o seu modelo, ahora estamos gobernando vos. Bueno, ampliación, eu pido vos tranquilidade, que non vos cabredes, cuña, por favor, que non vos cabredes. Non vai contra ninguén, non vai contra ninguén. Este é un tema que levamos no noso programa electoral, Concho. Bueno, vale. Bueno, a ver, Rafa, por favor. Eu podo chamar a vostede guapo, e dependendo da forma que yo diga, pode ser un insulto ou non. Entende? A ver se me entende. Eu sei cando a mí me di unha cousa con mala leche, cando non. E que ao mellor me chamas por furabolos, non me parece mal. Por exemplo, se me chamas nun contexto determinado, pero se me chamas noutro contexto, pareceme mal. Ou considero un insulto. A ver, o único que pide é respeto para todos. Ao fin e ao cabo estamos aquí temporalmente. E mañá andamos por aí todos, Concho, por favor. E ás veces dá unha situación que crispamos aquí a situación ao nivel que realmente é irreal, Concho, é irreal. E vos sabédelo. Porque despois non nos levamos tan mal, digo eu. Vémonos na calle e non nos pagamos un café, Concho, pero non traidades aquí semejante tensión. Digo yo a todos, non o digo por vostedes solos. Imos co punto 5. Ampliación do límite máximo destinado a gratificacións no orzamento municipal. Ten a palabra o concelleiro delegado de Emprego, Abelino Souto. Bueno, moi bons días a todos. Como sabedes, pois este xa é un expediente coñecedor que xa ten vindo aquí máis veces. O que traemos é unha proposta para ampliar a partida de gratificacións e horas extras, que pasará dun importe de 66.646,86 a 82.146 euros, o que se fai é un suplemento de 15.500 euros, e como saben, pois, son para pagar aquelas horas extraordinarias que é necesario que a veces realizan os traballadores do Concello para prestar os servicios públicos e para atender as necesidades que ten o Concello. Este expediente non ten máis que facer esa ampliación de 15.000 euros para logo facer os abonos aos traballadores por eses traballos extras. Así que nesta intervención nada máis, e isto é o que traemos hoxe aquí. Moitas gracias, Abelino. Turno para
Perdona. Ah, non. Vale, pero non me iba. Oiga, sigue sin ir, Ben, que non... Si doi a palabra non me colle, non vai. Non. Quen vai falar do PSOE? Naide. Do compromiso. Rafa. Non, por favor. Simplemente, se me pode aclarar o Concello, isto ten algo que ver con complementos para a Policía Municipal, a local, unha cousa? Entendo que sí, non? Para todo, é global. A ver, temos unha partida de horas extras determinada, pero o tope é máis amplio. Todo o que facemos é ampliar. Entre outras cousas era polo da Policía Municipal. Que no presuposto non se puxo o máximo para cadrar o presuposto, ben sabedes, pero o presuposto hai que cadrarlo, depois podes suplementar. E quero aproveitar, se me permites, en 10 segundos para simplemente decir que non confundamos o persoal co político, que eu no persoal teño respeto por todos os membros do goberno, que quede ben claro, aunque a veces a contenda política leve a palabras ao mellor fora de tono, de acordo? Que quede ben claro, vale? Gracias. Abelino. Nada que decir, como recollen a proposta, si, evidentemente a Policía Local e o resto de traballadores van todos ao mismo cupo. A ver, eu quero dicirlles unha cousa que é importante co SEBA. O ano pasado, en gratificacións, gastouse o que había previsto. En horas extra gastouse o que había previsto. En produtividade non, porque non temos regulamento, que estamos facendo. Entón, en produtividade non se gastou nada no presuposto do ano pasado. Este ano a ver se o damos gastado para habilitalo. Pero que ocurre? Queremos levar as horas extras ao máximo, que ainda así non chegan, estado de gratificacións, pero de produtividade a ver se damos ao longo do ano feito, acordadevos que vos empezastes facendo un regulamento que o interventor non aceptou, que dicía que quería o de Ferrol. Bueno, entón, nós estamos mirando de facer un regulamento para poder pagar a produtividade, ou iso é o que me dice a intervención, que o cal habería gratificación, produtividade e horas extras. Como aquí hai bastante pouco persoal, fai falta eso, senón non se dá coberto os servicios. A Policía Local, mentre non se den metido todas as vacantes que hai, pois hai que pagar horas extras e ainda así non damos coberto. Pero é o que hai. Votamos entón, votación. Apróbase o punto 5 por unanimidade. Non se pagou o ano pasado ninguna. Non, queremos facer o regulamento para poder pagala, senón non se paga nada. Non se pagou nada, nin este ano pasado, nin outro máis, e supoño que vos tampouco a pagastes. Non, que hai que ter un reglamento que non o temos. O único que cambiou é que hai que ter un reglamento, entón non cambiou nada. Non se pagou porque non temos reglamento. E o problema é que a intervención di que sin reglamento está aquí a interventora que non podemos pagala. Entón, ou facemos o reglamento ou non a podemos pagar. A produtividade é porque non se é legal. Porque non temos reglamento. Ah, non, linealmente non. A produtividade non pode ser lineal, claro. Non. Bueno, eu non son sospeitoso de querer pasar por riba de nada do Tribunal de Contas, ni moito menos. Ahora ben, o Tribunal de Contas ou a persona que o dixo non ten razón. A produtividade que me corrixa o secretario ou a interventora, se hai un reglamento, sí se pode pagar. Se non hai reglamento, non. Pero se hai reglamento, como non se vai poder pagar? Sí. Sí, claro. Pois é raro. Outra cousa é que o Concello non tiña reglamento. Interventora, con reglamento non se pode pagar, pero se non se pode pagar a produtividade, por que existe a produtividade nos presupostos de todos os concellos? A ver, a produtividade que non se pode decir, vamos dar a un funcionario 100 euros ao mes, continuados, eso non se pode. Ahora, a produtividade elabora o seu presuposto. E traballan, por exemplo, os de intervención por mañá e tarde 15 días. Entón, pagarlles a produtividade ese mes, imagínate, pois, X euros, pois pagarllo ese mes. Eso sí se pode facer. Home, eu con José Antonio Redondo, ao que vostede coñece e eu coñezo, falarei con el e
aí ten que haber unha mala interpretación, é imposible. Porque, entón, pero logo porque existe a palabra productividade e nos presupostos se recolle unha cantidade, no caso de la LIN, de 100 e pico mil euros. Non tiría lógica. Entón, tiría que estar suprimida do apartado, xa non podría ir no presuposto. Secretario, a productividade non se pode pagar. Hai que ter moito cuidado, e regularlo especificamente. Hai que regularla e que non sea periódica. Eu que teño entendido é que o que non pode ser é periódica. Iso... Bueno, a nós bastante traballo nos dá sacar todo eso para diante, porque para poder sacarla temos que aprobar un reglamento que saben vostedes o problema que ten aprobar un regulamento. Imos co punto 6, o punto 7, moción, perdón, o punto 6. Aquí está posto, está anotado mal, E o punto 6 era modificación parcial de RPT. Abelino ten a palabra. Bueno, moi bons días a todos de novo. Hoxe, aquí o que traemos tamén é unha proposta donde a praza actual, que hai un urbanismo, unha das prazas que está vacante, un urbanismo de arquitecto, o que traemos aquí é a reconversión desa praza para arquitecto técnico. Dentro das nosas capacidades organizativas do Concello, consideramos que na actualidade o que precisa o Servicio de Urbanismo é ese arquitecto técnico. Como saben, na actualidade hai unha única praza de arquitecto técnico que, ademais, neste momento, por motivos persoais, non se encontra de forma activa no servicio. Neste Concello chegou a haber 3 prazas de arquitectos técnicos e, por diferentes decisións das persoas que tuveron a responsabilidade de gobernar, foron suprimíndoas, e nós agora volvemos a traer a proposta de a creación de arquitecto técnico. Consideramos que é o que máis fai falta, porque realmente o arquitecto técnico é o que supervisa as licencias das casas, o que supervisa os que dá as comunicacións previas, e consideramos que nós que xa temos un arquitecto único do Concello que realmente se encarga da parte de planeamiento e demais, que é suficiente, e creemos que para o servicio, para a organización, é máis importante ter ese posto de arquitecto técnico, que pasaríamos a ter 2 arquitectos técnicos para darlle axilidade aos trámites do urbanismo. Como digo, non ten máis enjundia este tema, que o que facemos é a reconversión da plaza de arquitecto en arquitecto técnico para logo proceder a ocupala cunha persoa que ocupe esa praza. Nesa primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten todo... A ver, este punto si ten é todo o contrario do que acabas de dicir. Isto ten toda a un día do mundo e a intervención que acabas de ter é a máis falseada do mundo. Quero dicir, todos sabemos porque ven este punto aquí con nomes e apelidos. Vale, eu creo que non se pode vir a un pleno a xogar coas cartas marcadas ou a non dicirlle á sociedade de que se está falando. Isto é o máximo órgano de representación e me parece que hai que ser bastante máis serios ao respecto, non? Isto é como vostedes, como manexan a información, non? Cando lles interesa dan a prensa os temas, cando non. É como o seu asesor Pepe Iglesias, que está cesado desde o día 1 deste mes e non o din. Non o dicimos? Non o din, non o din. Claro que non o din, o dixeron, non? E resulta que trouxeron aquí fai meses un acordo para varialo, para contratar outra persoa, e polos motivos que vostedes saberán, pois eso tampouco sai adiante de momento, pero non por defender interés xeral, senón por intereses partidistas. Entón é como vostedes... Esa é unha decisión do goberno, Paco. Sí, pero bueno, e unha decisión da oposición será dicirle a xente de Lalín que Pepe Iglesias está cesado a efectos do día 1 deste mes. Non, digo eu, porque ademais é un decreto que se axunta na documentación deste pleno. E, polo tanto, claro, vostedes manexan a información pois como lles interesa a vostedes, non? E evidentemente non lle imos entrar. E neste tema é evidente que aquí hai un problema moito máis de fondo que unha persoa que pide a súa incorporación.
Non, digo eu, porque es que senón eu fago aquí unha aposta a toda esta corporación de que esta persoa diga un nome e apelido e ve se non vai ser. Vale? E se alguén de vostedes me acepta esta aposta, pois facémola aquí pública. Bueno, entón, ese é o debate que hai real neste punto, vale? É moi curioso ver como vostedes argumentan que se amplía a xornada a un arquitecto dunha praza indefinido, non? Sen praza, porque facía señor Bugallo, non? Que ademais fixeron dunha forma que ante un recurso que eu e tiveron que anular ese acordo, e o que argumentaban con el agora, claro, argumentan exactamente o contrario respecto ás necesidades da mesma, non? É de auténtica coña. O que empregaron con Bugallo agora din que o que facía falta para contratar a Bugallo agora resulta que esa praza que non fai falta. Cuidado como vostedes justifican a necesidade de persoal nesta casa, como para non falar de nomes e apelidos. Vostedes non falan en abstracto de necesidades, desde logo, dun servizo. Falan de facerlle o traxe a medida alguén con nomes e apelidos. E insisto, que ademais pode ter o dereito todo a reincorporarse á praza. Cuidado, vale? Pero se seamos claros. Eu creo que iso é o básico, é o básico. A min hai cousas dos informes, bueno, eu os informes desta casa, pois a veces os entendo, a veces non, a veces me gustan e a veces non. Cada vez penso que comprendo menos, pero un problema meu. Hai algo que me preocupa especialmente no informe do secretario, que é, se non falamos de ninguén, porque se di aquí textualmente, o que non se prevé expresamente, en ningún caso, pola normativa anteriormente citada, a creación dun posto de traballo para levar a efecto o reingreso ao servizo activo dun funcionario procedente dunha excedencia por interese particular. Pero se non falamos de ninguén, porque cita ese caso aquí. E se non se prevé expresamente, como se prevé? Que é o contrario expresamente? Claro, é que no propio informe se está falando do que todos sabemos que se está falando. E nin no informe de secretario, nin desde logo de interventora, nin do de persoal, se di, se procede ou non, se fai mención, desde logo hai un cambio de lei, se é procedente ou non esa incorporación. Home, eu creo que hai que ser bastante máis serios e transparentes neste tema. Eu insisto, se lle corresponde, non hai debate, pero desde logo vostedes falen claro dos temas, no tema de persoal, cando lles interesa convocan, cando non convocan, cando queren informen e cando non, e polo tanto, home, eu creo que aquí todos sabemos do que estamos falando, como para intentar vir pola porta de atrás con un tema como este, e onde máis un tema, porque non decilo, tan sensible, por eso vostedes non o queren citar, non? Por lo tanto, eu creo que na súa segunda intervención, pois como isto tema non máis disunde, podríamos... Gracias, Paco. Turno para o PSOE, Cristóbal. Ten a palabra. Ben, o 9 de novembro do ano pasado, 2020, a Xunta do Goberno Local adxudicou un contrato de servicios destinado a elaborar unha nova RPT e un plan de ordenación dos recursos humanos a unha empresa por importe de 46.614 euros, o sea que levan máis de 7 meses traballando e faltanlle menos de 5 para rematar todo ese traballo. Por lo tanto, xa de entrada, non parece moi lóxico proceder a unha modificación da RPT cando se está elaborando unha nova e, ademais, sin tan sequera que aparezca no expediente algún tipo de informe da empresa que está traballando nesto para dicir, home, pois, ides por bo camiño ou entra dentro do tal, en fin, algo relativo á idoneidade deste cambio. Entón, xa de entrada non é, en fin, a cousa xa non pinta moi ben, non? Podría ter un pouco máis de sentido se realmente se houvese unha urxencia ou unha necesidade. Entón, vostedes collen dúas vías. Unha, falar da suposta necesidade do servizo de urbanismo, e aí, tal como decía, con toda a razón, o voceiro do BNG choca frontalmente co que vostedes expuxeron non hai tanto tempo, no pleno ordinario de outubro, cando propoñían aumentar o horario do arquitecto Bugallo pola gran cantidad de traballo que había pendente. Ademais, citaban ali, todo o inmenso traballo que tiña un arquitecto e tal.
ese aumento do horario non se materializou, por lo tanto parece que o máis lógico, se esas necesidades eran tan acuciantes e tan variadas, sería haber sacado a praza que hai de arquitecto, sacala a concurso, e non agora eliminala e reconvertila noutra distinta. Ou antes ou agora están contando mentiras. Entón, non parece que teña moita credibilidade un goberno que fai ese tipo de actuacións. E logo, hai outra xustificación tamén que aparece por aí. A verdade que non sei que intentaron facer, porque, dende logo, o concelleiro responsable da área non citou para nada este tema, pero este tema está aí presente, está presente, ademais, en moitos documentos, como vamos a decir agora. E o suposto imperativo legal. É un imperativo legal que nos obriga a habilitar esa plaza para que poida volver a reingresar ao servicio activo determinado funcionario. Evidentemente, se houbera un imperativo legal, automáticamente xa non había nada que discutir. Pero iso é máis que discutible e discútese, ademais, nalgúns tamén dos informes. Citas esta cuestión do reingreso activo na acta da reunión da mesa de negociación sindical do Concello, na que, por suposto, algún dos seus membros di que non está de acordo con esa, que non sería legal ese reingreso. Hai un informe específico do xefe de servicio de persoal para este tema, un informe específico que consta aí, e ademais é favorable, como non podía ser menos, neste funcionario. Hai un informe, no informe de Secretaría tamén se dice, xa se citou aquí, o que non se prevé expresamente en ningún caso pola normativa é a creación dun posto de traballo para levar a efecto o reingreso activo dun funcionario procedente dunha excedencia por interese particular, co cual vai xa todo totalmente en contra do informe do xefe de personal. E, finalmente, na propia proposta da alcaldía, empézase, primeiro punto, falando con data de registro de entrada, presentouse neste Concello solicitude de reincorporación ao servicio activo no posto de arquitecto técnico do señor Hervé Fernández Estévez. Non hai por que, ainda que podría ser bastante innombrable, os que coñecemos a trayectoria e o que pasou hai uns cuantos anos, pero non hai ningún problema en nomealo. Por lo tanto, estáse citando en varios documentos a necesidade de reintegrar a este funcionario ao servicio activo, pero non aparece ningunha documentación en todo o expediente da excedencia. Consideramos que é absolutamente necesario que esa documentación relativa á excedencia deste funcionario debería estar aí na documentación. E, polo tanto, dado que non está, pedimos expresamente que se retire da orde do día por faltar a documentación para poder adoptar o acordo preciso e, ademais, que se vote, señor secretario, que se vote a petición de retirada da orde do día tal como prevé o artigo 92 do ROF. De acordo? Que se vote. Cando se pide, hai que votar. Gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra. Bueno, eu, aparte de apoiar o que están dicindo os meus compañeiros, non sei por que dá, non vou decir medo, señor Vilariño e señor Fernández, decir claramente que a praza, quen vai volver é o señor Hervé, que ten legítimo dereito a pedir a súa reincorporación. É certo. Ainda que é certo... Perdón? Non, digo que é certo. Sí, digo porque parece que hai medo de decir o nome aquí do técnico, cando ten dereito, ademais, non? E sí que é certo que se lle está facendo un traxe a medida para poder volver. Xa non vou entrar en cuestións de relacións persoais do técnico, non quero meterme en ese tipo de cuestións, non? E non sei se está empadronado en la LIN ou non. É unha cousa que si me chama a atención se pode saber ese dato ou non, ou son datos persoais. Digo porque hai xente que se empadrona, desempadrona en función de cando hai eleccións. Non sei, supoño que non, vamos. Non, digo que en función de cando hai eleccións, non digo o señor Hervé, digo que hai xente, digo como un comentario etéreo, que se empadrona e desempadrona en función de cando hai eleccións. E esas... Bueno, non, pero digo que
Estou seguro que o señor non é o caso do señor Herbé, nin da súa familia. E despois decir, bueno, que a min o que me consta é que hai comunicación, bueno, que o Departamento de Urbanismo efectivamente hai un cuello de botella importante e que hai comunicacións previas que se están empezando a mirar de hai un ano. Isto é o que eu sei, e cantos máis técnicos veñan, por certo, se son solventes, mellor, para poder desatascar esa situación, eu creo que será bo para o consento da veciñanza de Lalín, non? Moitas gracias. Avelino ten a palabra. Ben, por a nosa parte, en primeiro lugar, decir que non temos nada que ocultar. Realmente o acordo que se trae hoxe aquí é a modificación desa praza de arquitecto a arquitecto técnico e, a par de eso, pois hai a solicitude de reincorporación dun funcionario que ten praza neste Concello e que estaba en excedencia. Logo, por parte do que decía o señor Cristóbal, xa lle adianto que non vamos a retirar este punto, vamos a seguir con el para adiante. Eso terá o que dicir o secretario. O secretario. Entonces, nós vamos a seguir para adiante con este punto e logo dicirlles que unha cousa non se rexe da outra. Vostedes din que ou mentimos antes ou mentimos agora. Nin mentimos antes, nin mentimos agora. O que se trata é das necesidades do servicio de urbanismo, que evidentemente son múltiples, tanto por o lado do arquitecto, tanto por o lado de arquitectos técnicos. E mostra deso é que este goberno xa fixo unha contrata temporal dun arquitecto técnico, como saben que é limitado no tempo, pero xa prevendo esas necesidades e que está facendo un traballo magnífico, tamén hai que dicilo, pero xa temos tamén contratada unha persoa de forma temporal como arquitecta técnica, co cal non simplemente se fai polo motivo que vostedes expoñen, senón pola necesidade real de sacar licencias e comunicacións previas que necesitan os nosos veciños e que, por sorte, que cada vez hai máis volumen. Desde logo, tamén referir, sin querer polarizar, supoño que o atasco será a cousa dos últimos meses, nunca viña de antes. Pasa como cas pistas que se estropean todas nos últimos meses. Logo, decir tamén que o señor Cristóbal pregunta sobre a documentación e sei un pouco por onde vai, entón tamén lle quero facer a aclaración do tema de que, como saben, a persoa o funcionario que nos referimos solicitou a súa excedencia, concedeuselle por un tempo determinado, logo, antes de que pasara ese tempo determinado, solicitou unha ampliación de 4 anos. Feita esa ampliación, desde este Concello solicitouse un informe ao CEPAM donde se lle facían varias preguntas, pero a principal era que con carácter xeral cal é o prazo máximo de duración polo que se pode conceder unha excedencia voluntaria por interés particular do funcionario, e o cal contestou nun longo informe, pero o que viña a decir é que nada impide que poida prorrogarse a excedencia no tempo ao non existir norma legal que o regule, especialmente e sempre que o interesado solicite antes de rematar o prazo do tempo concedido. Logo, referente ao prazo máximo, como dixemos, non existe prazo máximo de duración, polo cal este funcionario en excedencia solicitou posteriormente que se lle ampliara o período de excedencia. Gracias. Acabouse o período. De forma indefinida. Acabouse. Gracias, Avelino. Pablo. Temos que ver os nosos concelleiros, temos todo de... Sí, pero... Veña. Vale, Paco, te esa palabra. Sí, un segundo. Eu, antes de que simplemente aclarar unha cousa. Aquí había 3 plazas de aparejador. 3. E ninguna de arquitecto, porque o de arquitecto suplíamolo mal, pero co bugallo. Era como funcionaba. No seu momento, cando se foi a Hervé, a interventora empeñouse, Marta, máis digo que empeñouse, en suprimir unha plaza de aparejador. Vale, bueno, pues suprimímoslo, non hai problema. 2 parecía que chegaban ben. Había acabado un urbanístico, estábamos como estábamos, entón parecía que chegaban ben 2. E quedou Prego e máis Antonio Bernárdez. Prego xubilouse. Entón, ao xubilarse, quedaba unha vacante. Esa vacante reconvirteuse no arquitecto en Martín, a plaza que ganou posteriormente Martín, reconvirteuse no arquitecto. E quedou só unha de aparellador. E nós realmente temos un problema de urbanismo porque había un aparejador que está de baixa, mas está con unha doenza grave. Co cal,
A ver, bueno, grave non o debo dicir eu, pero bueno, é unha doenza. Está de baixa, para que me entendades, está de baixa. Eso. Entón, que ocurre? Que, sabedes como estamos levando o Departamento de Urbanismo? Cunha aparejadora desas que nos dá a Diputación. Entón, Hervé solicita a súa reincorporación. Se algo ten a experiencia. Que Hervé ten defeutos e virtudes, todo o mundo sabe. Pero unha das cousas que ten é aprendido o oficio. É dicir, eu basicamente, sabedes por que porque vexo ben que veña Hervé? Non para estar informando nada, sino para sacar o de trámite dos expedientes que están atascados. Porque sempre se lle dá moitas voltas e hai que llar dar porque agora as comunicacións previas son como son e, por lo tanto, eso ou agilizamos algo ou, senón, eu que non quero tardar en dar unha licencia o tempo que estamos tardando. Pero parece ser que está pasando en moitos concellos e o noso non é unha excepción, pero a mí non me parece normal que se pida unha licencia e se o Concello lle pode axilizar os trámites axilizarlo. Porque hoxe todas as licencias teñen informes sectoriales a mazo. Augas de Galicia tardan 6 meses en informar. E vos debíadelo saber polas granxas, por exemplo, 9 meses en informar. Patrimonio, 3/4 do mismo. Entón, dicen, é que agora só van tardar 3 meses. Mentira. 3 meses son as cousas que vas poñer unha empresa. Eso sí que ten un tope de 3 meses, e así non é silencio administrativo positivo. Pero unha cousa ordinaria, para que teñades un dato, as pistas que pasan por un chisme de patrimonio, mandámoslos para ali, en 6 meses están sin informar. É unha realidade que temos que vivir, é que todos os alcaldes, onte tuvemos a executiva de FEGAN, estamos todos, porque agora a Diputación pídeche os permisos sectoriais antes de concederche todo, co cal tens que ter o proxecto e os permisos sectoriais. E se ti como das un permiso sectorial que che tarda 9 meses en dalo? Avenida Cuiña, vai o proxecto que deixaste vos encima da mesa. Cando chegamos aquí nun minuto, pedimos licencia a Augas de Galicia porque o colector de pluviales vai directamente ao río. Bueno, creo que está sin informar, Pepe. Chegou o uso de Augas de Galicia. A Avenida Cuiña, vamos a xoicar ese proxecto, pois eso está sin informar aínda por Augas de Galicia. E é un colector que é o de pluviales que vai directamente ao río. Ben, entón, por iso quero dicir que de que se trata? Aquí non se trata de engañar a ninguén, ni moito menos. Trátase que hai unha persona co oficio aprendido e que quere volver para aquí e que ten dereito, e, polo tanto, se ten dereito, pois nos queremos ayudar. A forma de facelo así foi o que nos aconsellaron os técnicos. Primeiro dixéronos dunha maneira, e vamos que a idea de fazer outra maneira, despois dixéronos outra, e nos queremos aquilatarnos ao que nos din os técnicos, para non ter problemas con ninguén. Por tanto, Cristóbal, non é absolutamente falta de transparencia ninguna. É para que Hervé, que pideu o reenganche, que fai falta como agua de maio no departamento, pois poder que este na plaza, punto. Non é para ningún secreto, nin que quixéramos encadrar a alguén, nin meter a ninguén da calle, nin moito menos. En absoluto. Ben, tiñas a palabra, iba a dar a palabra a Paco. Non, iba a dar a palabra, Paco, podo lle dar xa a Xoe? Cristóbal, tes a palabra. Perdón. A ver, evidentemente o funcionario ten todo o dereito a solicitalo. Lóxicamente o Concello terá que darllo se é legal e se non, non. Pero hai unha cuestión moi clara. Se esta plaza non se modifica, se aquí non hai plaza, automáticamente non ten dereito a ingresar se non hai plaza. Entón, eso é algo moi importante. Sí, claro. É algo moi importante. Entonces, se cambiamos a plaza é porque se vos sabedes que por imperativo legal ten dereito e automáticamente non pode exercer ese dereito se non hai plaza e vos de cambiar esa plaza, aí, lóxicamente, estades actuando, digamos, para que el poida ver. Non me parece ben ni mal, pero o que non pode ser é que cheguemos a este pleno cun expediente concreto no que falta mitad da documentación e logo esa documentación non la pasa aquí pola cara o señor concelleiro. Esa documentación toda relativa á excedencia que se citou aquí tiña que estar no expediente. Tiña que estar no expediente. De acordo? Esa documentación ten que estar no expediente. Vale, vale. Ten que estar no expediente. E se non, non se utiliza. Por lo tanto, señor secretario, sigo exixindo, pedín a retirada do orden do día deste punto, para que podamos ter toda a documentación e logo decidir no seu día, e, polo tanto, hai que votalo. Ben, señor secretario, doy a palabra.
Ben, vamos a ver, en referencia ás palabras al verbo do señor Cristóbal, cabe decir que este expediente é un expediente que o Concello tramita no exercicio de la potestad que ten de organizarse. Entonces, trátase de modificar unha praza da RPT, unha praza de arquitecto superior para unha de arquitecto técnico. En principio, e para terminar, esta praza non é un expediente que se inicia a instancia de unha persona determinada. Esa persona determinada que ha pedido o reingreso terá unha resolución, esa resolución terá os recursos, as audiencias, etc. etc. Pero aquí o que ven é un expediente administrativo organizativo, que non se dá audiencia a nadie, ni se va a dar traslado do mesmo a ninguén, ni con recursos ni sen recursos. E afirmo no mesmo, é un expediente no exercicio da competencia de organización que ten o Concello. A resolución dunha petición de ingreso dun funcionario, que en principio eu entendo que non ten dereito a que o Concello modifique la RPT ni cree ninguna plaza, o sea, non ten ningún dereito ou se. Si se modifica esa praza, pois tendrá un dereito, ou non tendrá un dereito, pero se resolverá no seu día. E vostede, como grupo ou como concelleiro, pode solicitar e obter toda a documentación antes de que se resolva. Non hai ningún problema, pero hoxe o expediente que ven non é un expediente dun acto declarativo de dereitos, é un acto administrativo de organización interna do Concello. E, polo tanto, está ben o expediente e a documentación. Se quere obter copia desa petición de excedencia voluntaria, de resolución, dos informes, etc., pode obterla, porque ainda todavía non se va a resolver. Hasta que este acordo esté exposto ao público durante 15 días, etc., ten tempo de sobra. Perdón. A ver, brevemente, por favor. A ver, espera, Cristóbal. César, terminou? Sí, Cristóbal. Brevemente, vamos a ver, señor secretario. Se no expediente, hasta en 5 documentos, se fala desa petición e desa reintegración ao servicio, e hai informes incluso, un informe exclusivo sobre eso, e iso, ademais, é determinante precisamente na decisión do grupo de goberno, como está dicindo aquí. Esa documentación, nós temos que saber se hai un imperativo legal. A ver, se hai un imperativo legal... Porque xa o digo eu, que non hai ninguna obligación do Concello de crear esa plaza. Non hai ninguna obligación. La pode manter, crear, suprimir, etc. Pero non hai ninguna obligación. Pero o grupo de goberno está justificando a transformación desta plaza para que poida ingresar de xeito inmediato un funcionario para cubrir esa plaza. De acordo? Entonces, temos que nos ter a documentación relacionada con esa excedencia para saber se efectivamente esa persona se vai a reintegrar ou non. Xa sei que son expedientes distintos, pero entonces, isto que se houbera feito sin ninguna referencia a ese reingreso. Que eso, entón entendería, pero non pode ser que se este xogando con cartas marcadas aquí, vale? E que agora chega o concelleiro e nos diga que non, ten todo o dereito do mundo porque a excedencia foi inicialmente por 2 anos. Nós non sabemos que pasou despois. O señor concelleiro xa sabe. Pois esa información debería estar a disposición dos concelleiros para poder aceptar o voto. Eu sigo insistindo que pido a retirada do orde do día que se vote, nada máis. Compromiso. Teresa, ten a palabra. A ver, é que vostede non pode dicir que esta modificación é dentro da capacidade de autoorganización do Concello, porque entonces usted non leu nada do expediente, que era o que lle decía moi ben o señor Cristóbal, porque na proposta da alcaldía pon o nome e o DNI da persoa que é a data de rexistro de entrada. Temos unha explicación, pero o contido esencial do expediente é unha modificación da RPT e non un acto declarativo de dereito. Non se va a notificar a nadie ni se pide audiencia a nadie. Agora non, cando se resolva, sí que se darán os recursos correspondentes. Pero ahora, en principio, eso pode ser a modo explicativo, pero a razón de ser é unha modificación interna do Concello, do seu plantel de traballadores e de funcionarios, nada máis. por unha modificación da RPT e ben como tal. O problema é que o expediente, como a todo, é un caos. É usted que é o asesor xurídico do Concello e é o máximo representante, deixa vir un expediente como ben. Porque aquí sería unha modificación... Eu mando a Secretaría, eu dirijo a Secretaría. Pero por eso mismo que vos... Eu non podo dicir a unha conselleira ao Departamento de Pessoal como ten que facer as cousas. Eu fixe o informe, e creo que está bastante correcto o informe. Pero vostede, por eso mismo, que é o secretario, ten que velar porque o expediente veña en debida forma.
Se isto fora unha modificación da RPT, estaría moi ben a primeira intervención de Avelino cando nos dixo que non tiña ningún tipo de enjundia. O problema é cando nese expediente ven unha documentación incompleta e dentro do expediente fálase con nome e apelido e DNI e data de rexistro, porque claro que non lle genera ningún dereito, porque hasta que se modifica a RPT e haxe esa plaza é cando solicitará a inscripción e cando se resolverá por parte do Concello. Xurídicamente claro que é a forma de proceder, pero que o problema é que tedes un expediente nefasto. E despois, se vos aportades documentación ou aportades toda ou non aportedes nada. O que non pode un concelleiro vir aquí é facer referencia a un rexistro de entrada, lérnolo, non pode despois decirnos outra cousa, nin os informes parciales. É dicir, ou aquí o expediente ten que vir completo, e vostede é o que ten que velar porque ese expediente veña completo. Eu respondo dos meus informes. É un expediente que non corresponde tramitar a Secretaría. A Secretaría fixo bastante co informe. Con este tema levamos moito tempo, hemos pasado bastante mal, e eu estou ratifícome en todo o que fixen agora e antes. Eu creo que está bastante claro, Teresa. Sí. É dicir, vamos a ver, nós non temos nada que ocultar. Non, en ningún momento dixemos nada. Nós temos un problema e dixemos, queremos lle dar unha solución. Cristóbal, non lle quere buscar tres patas ao gato. Nós si propoñemos unha modificación de RPT por a autoorganización do Concello é precisamente para darlle solución a un problema. Non é por outra cousa. E mira unha cousa, no seu momento, cando se anulou a plaza, foi bastante... cando menos era mellor haber creado unha nova que haber anulado outra. O Concello de Lalín necesita 2 aparejadores como mínimo, porque é o que realmente nos fai falta. O de traballo diario fan aparejadores, que é informar, porque agora as cousas que antes se facían, agora cada paso hai que fazer menos. Os técnicos municipales teñen que estar para informar o que pide a xente privada e na máis. Esa historia de encargarlle nós que nos faga un proxecto, todo o que encargamos á xente da casa saleu mal, tanto a vos como a nós. Non saben de informar un chisme, pero redactar un proxecto ás veces, porque como temos problemas con intervención ou con tesorería ou con secretaría para sacar un tema para diante, pois dámoslle para diante, oye, que o faga un técnico da casa. Fai un técnico da casa, sale mal, non están para eso. E, sin embargo, si están para informar. Entón, eso cambia a tocata ahora mesmo. E nós o que queremos é que funcione o Concello o mellor posible. E a gato encerrado, Cristóbal, non hai ningún. Non lle vexas 4 patas ao gato ou 3 patas ao gato que non as ten. Non hai dúda ninguna que o que queremos é que ocupe esa praza Hervé, non hai dúda ninguna, querémolo. Pero querémolo, pero é a forma que nos dicen que hai que facelo. Nós facemos como nos din que é a forma que é mellor. Oye, creamos eso sin que sexa... Esta plaza creámola que pode ser para un ou para outro. Que ocorre? Unha persona pedir a incorporación ten direito a darse, non ten direito, non se lle dá. Cristóbal, cando queira vostede falamos deso. Cando queira vostede falamos deso. E non teño ningún inconvinte. Ningún inconvinte. Outra que pasa é que hai tamén quen demonizou algunhas cousas que eu non teño un inconvinte en falalas con vostede e con calquera da corporación, Bueno, pero... Sí, eso... Eu tamén, sin problema ningún. Eu que lles podo decir é que o importante é que os expedientes anden para diante. O que non é normal é que este un expediente atascado e que un veciño de Lalín este esperando por unha licencia ou que non ten que esperar. Entre outras cousas porque as licencias agora todas van acompañadas de informes sectoriales. E xa bastante desgracia temos con esperar polos informes de patrimonio, de medio ambiente e máis de... Agora ainda hai unha mochila máis, que é a lei do paisaxe, que todavía outra mochila máis para o Concello. E ao final, pois, bueno, nós o que queremos é que ande para diante. Eu non sei, secretario, si procede votar a retirada. O sea, se un membro da corporación pide retiralo, votas a retirada. Pero vamos a ver, pero... Pero vamos a ver, pero se vota a retirada, logo, por exemplo, vostede presenta unha moción e eu pido que hai que votar a retirada e poderse votar a retirada. Co cal votas a retirada e retiras a moción. Co cal non se vota a moción. Cristóbal, que estades buscando pau polo lombo, Pero escoita, eso tamén pode facer ti ou emitir a moción. A ver, ti non faz orden do día. Está na misma. A ver, Cristóbal, pero temos un entente cordial. Pero iso é a lei, é normal. Bueno, vale. Entón, cando haxa unha moción que nos faga pupa e non queiramos votar, o que facemos é... Eu
eu pido a retirada desa moción. Votamos a retirada, temos maioría absoluta, votas a retirada, queda retirado e queda a moción. Home. Cristóbal, o que é bo po fiel é chamalo po fígado, ti verás. Bueno, vale, sí, coño, pero... Sí, home, sí, pero non o facemos nunca, prácticamente, nin o facíades vos, nin o facemos nós. Eu nunca lle vin a Cuña retirar do orden do día unha moción nosa, nin eu a retirei a deles. Bueno, vale, veña, Cristóbal, facemos como... Entonces, facemos unha primeira votación... Para retirar. Vale. Despois, se non se acorda da retirada... Entón, Cristóbal propón que se vote a retirada do orden do día. Pide a retirada do orden do día e que pasa. Entón, facemos dúas votacións. Por favor, espera un momento. Tenemos primeira votación. Sí, primeira votación. Vale. Entón, vamos votar en primeira votación, votamos a proposta de Cristóbal de retiralo do orden do día. O Grupo Popular nos vamos votar en contra. Entón, votamos a proposta de Cristóbal. Nos votamos en contra. Votos a favor os 4 do PSOE, votos en contra os 11 do Partido Popular e abstencións, Compromiso e Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, queda rexeitada. Doulle aquí de tener votación e agora facemos a segunda votación. Agora imos que a segunda votación e votamos o asunto. Nos aí votamos a favor. Le dou aquí xa a segunda votación. Segunda votación. Votamos. Agora votamos o fondo do asunto. Nos a favor. Votos a favor Partido Popular, abstención toda a oposición. Detemos a votación, perdón. E vamos co seguinte punto do orden do día. Sí. Sí, sí, é certo. Bueno, é certo. Por suposto. É que sepa ben. Quepa ben, seguro. Fan falta lalinenses. Vamos a... Agora toca o punto 7. Ben. Ben, imos co punto 7. Imos co punto 7, por favor. Imos co punto 7. O punto 7 é a moción do Grupo de Goberno en relación á limpeza e conservación das beirarrúas e rotondas nas estradas titularidade estatal, autonómica e provincial. Ten a palabra para defender a mesma José Cuñarro. Isto xa entramos na parte de mocións. José Cuñarro, tes a palabra. Espera, non pises. Sí, agora. Bos días. Esta moción é para presentar á Xunta de Deputación e ao Estado a limpeza e conservación de beirarrúas e rotondas que pasan polo noso Concello. A Xunta ten 5 estradas, a Diputación outras 5 e 2 o Estado, nas cales teñen beirarrúas e rotondas. O que tratamos desto é da Xunta pedirlle a PO 206, que é a que vai de la Lín a Cruces, a PO 902, que é a que vai de Vilatuxe a Cruz da Grade, a PO 203, que é a que vai Perdón, a 902 é a que vai de la Lín a Cruz da Grade de Don Ramiro, a PO 203 é a que vai desde Vilatuxe a Cruz da Grade, a 534 é a de la Lín Folgosa que pasa por Botos e Soutolón e Vilatuxe, e a PO 533 que é a de la Lín ao Alto do Faro. Na Diputación temos a EP 6004, que vai a Prado Vilatuxe, EP 6005 Prado Bodaño, EP 6001 Don Ramiro Gresanda que pasa por nos sanatorios, EP 6007 Goleta Santa Baia e a EP 6009 que é a de la Lín o Roda, carretera de Brántiga. E pois temos dúas nacionais que é a 640 e a 525. O tema que se pide aquí é que hai aceras que están sempre diante de zonas habilitadas como parroquias que os veciños solicitan que a limpie o Concello, como se facía que se viña facendo desde sempre, que desde o Concello pois o que se facía tratábase de limpalas
e de que estuveran en perfecto estado de vista por veciños. Que pasa? Que agora o Concello ten moitísimos estradas xa nosas para limpar e para telas adecentadas, que creo que nos chega ben, e o que se trata nesta moción é de pedirse a cada órgano que trate de ter o máximo cuidado e visibles as estradas deles, tanto a Xunta como a Diputación como as que son do Estado. Hai as rotondas, como por exemplo poden ser as rotondas do polígono, que sempre as facemos cando se fai o polígono, que teóricamente tiñan que facer eles. Como por exemplo son as da autopista, as de Botos, algunha cousa máis, como por exemplo son as aceras de Soutolongo, Vilatuxe, a Soutolongo, Vilatuxe, Don Ramiro, na Xesta, despois tamén as hai ali na Goleta ou na Casa Pablo, por ali, que tamén están bastante mal. A parte deso, unha vez que as limpan, hai algunhas baldosas que están levantadas, que realmente sempre o Concello trata de arranxalas, pero aunque nós o facemos, iso non é competencia nosa. Entón, eu creo que aquí cada pau ten que aguantar a súa vela, e o que pedimos na máis é que estes órganos que traten de telas no mellor estado posible para que sea cómodo para os veciños de Lalín. En esta primeira intervención, nada máis. Gracias, Cuñarro. Paco dixo que non interviña neste punto por parte do PSOE. Alba, ten a palabra Alba Forno. Bo día a todos e a todas. Nada, eu vou intentar ser moi breve. No tema estamos de acordo no fondo, vale? Pero primeiro quería decir que creo que se lembran de Santa Bárbara cando chove, pois traer aquí esta moción no tempo no que estamos a finais de xuño, pois pareceme que está un pouco fora de tempo. E sobre todo digo isto porque, aínda que cada administración acepte sen máis o tema de facer as limpezas e o mantemento, pois entre papel vai e papel ven, van nos dar as uvas. E todo isto por non dicer que saben que poden xestionar e facer estes trámites sen necesidade de traer unha moción a pleno. Nós non podemos facerlo, pois porque somos oposición, pero vostedes son goberno. E logo tamén habería que ver en que termos se fixeron as beirarrúas en cada un dos casos, pois ao mellor asumíronse compromisos de mantemento por parte do Concello, que vostedes sabrá mellor que a min se os hai ou non. Estes datos teñen máis fácil acceso vostedes. E remato dicindo que nós imos votar a favor, pero que, por favor, xa que isto chega tarde, que fagan as limpezas canto antes, porque sabe perfectamente como a min que non podemos esperar hasta que isto se leve a cabo, e, ademais da estética da que falou e da salubridade, implica un gran perigo, pois moitas beirarrúas a día de hoxe son totalmente intransitables. Nada máis nesta intervención. Gracias, Alba. Turno para compromiso Medela. Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días. Bueno, pois eu prácticamente veño a dicir o que dixo Alba tamén. Eu creo que esta moción traese tarde e arrastro, porque ao final se usted lle pide agora, vai pedir no mes de xullo para que limpien as pistas máis as beirarrúas, ou as pistas, as vías máis as beirarrúas, dese conta que algunhas, tanto da Diputación como as estatales, pois xa están desbrozadas. A Nacional 525, pois prácticamente xa está toda desbrozada. Despois hai algunhas da Diputación que tamén xa están desbrozadas, o sea que cando se lle vai a pedir, xa é bastante tarde. Isto habría que pedir fai un mes ou 2 meses, polo menos. A máis. Sempre traen mocións destas que non vale a pena traelas. Con que manden un escrito a cada administración, xa bastaba. Porque, mire, por exemplo, recordo que en diciembre se trouxo o das escombreras. Non sei se o Adif xa lles contestou, se non, a ver se mo pudera decir. O sea que, eu xa lle digo, que isto ven tarde e arrastro. O sea, se estamos esperando agora que fan as limpiezas por pedirlo nós, pois mal vamos. Nada máis nesta intervención. Gracias, Miguel Medela. Ten a palabra José Cuñarro. 3 minutos. Bueno, vou ser breve. Mire, a Alba máis a Medela, o que lle quero dicir é o seguinte. Vamos a ver. Nós temos unha maneira de traballar
que ustedes ao mellor tiñan outra. Nós primeiro falamos directamente cas administracións, comentamos o problema que temos, se eles nos din que traigamos ao pleno ou fagamos un papel escrito, decidimos o que é conveniente mellor entre nós e eles, e aquí sempre se fala cas administracións antes de meterlle un golpe. Vos ustedes ao mellor prefieren meterlle un golpe primeiro por falar con eles. Nós traballamos de outra maneira. Entón, o que facemos é primeiro falamos con eles. Dinos que mellor é que traigamos unha moción ao pleno, que lle demos por escrito para facer máis forza, para que a limpien antes e tempo en forma, porque a levan feito todos os anos. Pero hai veces, señor Medela, usted sabe ben, que chegan as festas de Vilatuxe e non estaban feitas as da Xunta. É dicir, se non hai ningún papel escrito, aunque hai colaboración, é que dicilo tanto pola Diputación, que tanto pola Xunta como polos estatales, cos capataces e persoal cualificado que ten tanto a Diputación como a Xunta sempre un entendimento máximo. Creo que no seu momento tamén era e agora tamén ven sendo. Que pasa? Nós temos unha maneira de traballar e na nosa maneira de traballar pois é esta, nós falamos con eles, dinos que a mellor maneira é leválo así, que para que o ano xa empecen antes e podendo ser que empecen por Lalín e trouxémolo ao pleno. Non é que nós empecemos ahora a ver o problema, Alba, nós vémolo xa de antemao, pero xa temos falado con eles. A carretera non van pensar ustedes que a Nacional 525 empezou a limpiar por Lalín porque realmente tocou a chorra Lalín, ou a que vai por diante do Pazo de Liñares, é dicir, xa se falou con eles para que empezaran a traballar, pero se nos din desde ali que mellor é levar un acordo plenario para facer máis forza para iso, ou facer un escrito desde o Concello. Nós decidimos ter un acordo plenario e unha decisión do grupo de goberno. Nada máis. Paco, ti queres intervir? Non. Alba, tes a palabra. Tes a palabra, Alba. Un segundo solo. Bueno, no de que traen a moción a pleno porque lle piden un acordo plenario, pois tampouco vou entrar aí. O que sí que lle digo é que en tempo e forma xa non chegan. Non sei para o ano. Este ano xa non chegan. Esperemos que para o ano, pois, se o que piden é un acordo plenario, pois pola nosa parte, polo menos, van a ter o voto a favor. E nada máis. Gracias. Medela, tes a palabra. Ahora, sí, mire, eu que lle piden un acordo plenario, de verdad, non o acabo de entender, de verdad que non o acabo de entender. O primeiro é quen lle... Non, usted dixo que lle pediran. Pepe. Claro. Eu totalmente de acordo, eu eso non o entendo. Eso, ademais, falou dos capataces que fan a limpieza das carreteras que nada teñen que ver co tema dos desbroces. Eso, home, non. Home, claro que non. Eso quero decir, é como a do Concello, pero... Hostia, é que, bueno, eu eso xa, por exemplo, como que nós aquí nas pistas que hai que desbrozar do Concello, sea o encargado de obras o que manda facer, o que fai o anigrama de todo. Pois mandará o concelleiro, será o concelleiro o que manda primeiro, non? Entendo eu. Bueno, pois a administración tanto estatal, e vou dicir unha cosa, a Nacional 525 é totalmente mentira o que vostede di, porque a Nacional 525 sempre é das primeiras que desbrozan, sempre. E se non, podese remitir ao... Bueno, sempre foi a primeira que desbrozaron. Mire, a última que se desbroza no Concello de Lalín é a 203, que é a de Vilatuxe a Cruz da Grade. É a última que desbrozan no Concello de Lalín, que é da Xunta. As estatales logo as desbrozan, como a Diputación teñen tardado algunhas bastante, e as da Xunta, mire, a que ven de Vilatuxe a Lalín tamén tardan bastante, tamén tardan bastante. E a que máis tarde, que teñen a desbrozado a finales de agosto, é a 203. O sea, que non me diga pedirlo agora, home, si para 203 se yo piden agora, pois si que igual o fan un pouco antes, pero senón, eu, desde logo que non estou de acordo con esta moción, non ten sentido ningún. E iso non é pedirlles que desbrocen a tempo a nosas estradas, non é algo pedirlle por favor, é algo que teñen que facer, o sea que non, nada máis. Moitas gracias. Ben, abondando no que dixo Pepe Primo, isto é para o seguinte, para que cada un faga o seu traballo. Vale? O Ministerio desbroza as súas, pero a rotonda do polígono non a desbroza. E tiña que desbrozalas. A Xunta desbroza as súas, pero, por exemplo, tanto vostedes como nós,
da taberna de Suso para diante, por exemplo, unha das cruces, que termina ali o casco urbano, aquilo é da Xunta. Leva o limpado o Concello máis dunha vez, nós e vos. E teno que fazer a Xunta. Porque son aceras e aquilo están suelo rústico. Por lo tanto, son de competencia deles. Entonces, pasa igual con Vilatuxe, pasa igual con Soutolongo, pasa igual que as rotondas que hai na autopista de Botos, baixando os Olmos, pasa igual. Entón, que ocorre? Nós estamos facendo cousas que non nos competen. Entón, nós o que queremos con esta moción é dicirlle: Ministerio, Xunta, Diputación, facede o vosso traballo, nós non temos por que facelo. E se non, se eles non queren facer, que cheguen a un convenio con nós. Por exemplo, eu as rotondas ofrecinlle ao xefe de demarcación de carretera do Estado as dúas rotondas que hai no polígono, antes do polígono, ofrecinlle que nos las cederan a nós, se queren, e facemos o noso mantemento. Pero eles non as queren ceder, porque nos ali, como hai o escudo ali da Lalín e tal, non nos importaba telo aquilo, e a entrada da Lalín e telo en boas condicións, dá unha boa imaxe. Entón, eles non queren manter máis do que manteñen. Entón, dixo, pasádanos as zonas e mantémolas nós. 3/4 do mesmo lle dixen á Xunta, pero que ocorre? Que dicen que é un expediente moi complicado pasarnos a nosa propiedade esas rotondas. Claro, se non somos propietarios, podemos chegar a un acordo de mantenimento. Bueno, sí, un pouco é o motivo polo que ven esta moción, para dicirlle a cada un que limpe as súas, porque nós sempre estamos facendo máis do que nos toca. Hai dúbidas, por exemplo, sobre a das queimadas. Sí, está un pouco na fronteira, aí hai dúbidas, pero esa xa estamos mantendo nós. Entón, un pouco é que nos liberen a nós de facer o mantemento que en moitos casos facíamolo. Tamén é certo que no seu momento fixeron as aceras porque desde o Concello de Lalín se lle pideu. Entón, tamén que nos digan hasta certo punto mantedes vos, tiña certa lógica. Pero, bueno, imaginavos a carretera de Goiás ten 2 kilómetros de aceras ou 3. Podían dicirnos, oiga, é que nós fixemos esas aceras a petición de vostedes, mantéñanas agora limpias. E se non lo din, ao mellor temos que achantar. Pero vamos a intentar, eu chameinos, para que non lle parezca mal, chamei aos 3 organismos para dicirlle, oye, porque Pepe Primo dixo, oye, eso vámoslo desbrozarnos ou non? Dixo, vamos a intentar que o fagan eles. Se non o fan eles, facémoslo nós. Pero vamos a intentar que o fagan eles. Eu chamei ao xefe de carreteras da Xunta, chamei ao demarcación de carreteras do Estado, e falei co de Vías e Obras da Diputación. E dixe, non, eso facémoslo nós en canto que poidamos e tal. Entón, é un pouco no que quedamos. Entón, é ter un acordo plenario pedíndolle que, bueno, que a partir da hora que cada pavo aguante a súa vela. Vamos a votalo. Votamos, por favor. Abstención de Compromiso e Bloque. E a favor o PSOE e malo o Partido Popular, apróbase por maioría. Imos co punto seguinte, o punto 8, moción do Grupo de Goberno en relación á conectividade no termo municipal. Ten a palabra para defender isto Cesario Reboredo. Hola, bo día. Xa saben todos que o despegue da fibra óptica é un factor fundamental hoxe na actualidade. Nos xa levamos aquí ahora con 2 plans de despegue de fibra e a verdade é que todos os días a veciñanza reclámanos o acceso a ela e a conectividade. Entón, nos propoñemos esta moción para instar ao Ministerio que axilice os investimentos suficientes para que o Concello de Lalín dispoña desa conectividade total o máis axiña posible. Hai uns plans que dicen que para 2025 teñen que estar cobertas todas as poboacións. Nós temos un pouco de temor nese aspecto porque non sabemos se van a facer o investimento total ou non. Entón, o inicio do despegue da fibra costaba por vivenda uns 60 a 100 euros. O segundo plan xa iba aos 300 euros e este último plan xa costa 1.000 euros por casa. Temos aquí no Concello de Lalín un 70% xa de poboación con fibra, pero queda un 30% que, lóxicamente, que vai a costar moito máis e por iso instamos ao Ministerio a que axilice e priorice neste tema. Tamén mandamos esta moción a todos os concellos da comarca para facer máis forza neste aspecto e que, para axudar nese tipo de conectividade.
Nesta primeira intervención non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, César. Paco, intervés. Ten a palabra. A ver, nós imos votar a favor porque, efectivamente, a realidade é moi distinta da que aquí se nos pintou, non? A ver, vostede pasa de, en poucos meses, de anunciar que todos os veciños e veciñas de Lalín iban ter fibra, que iba a ser, vamos, eso unha auténtica maravilla, que vostede tiña contacto directo coas empresas, que as empresas alabounas o máximo posible dicindo que estaban cumplindo o 100%, e que, vamos, e que era gracias á xestión de vostedes. En moi pouco tempo, resulta que agora pois non é a maravilla que vostedes dicían, que hai moita xente que efectivamente ten carencia desta cobertura, co importante que é, por iso nos imos votar a favor para... Perdón, continúa. Eu, de verdade, para que isto se axilice, pero, eu creo que se colle a moción que vostede presentou aquí e a acta do que vostede dixo aquí, Begoña, e se non lle saco na segunda intervención os recortes de prensa do que vostede dixo e do que di hoxe, home, son cousas moi distintas, non? Moi distintas. Entón, cambiou moito a situación para peor, seguramente o que cambiou é que vostede se situou na realidade e todo aquilo que vostedes quixeron vender, porque ademais vostedes, a ver, vostedes en publicidade, bueno, pois son un gobernillo, non? Entón, pois intentan vender o invendible, non? Como que até o tema da fibra era unha cuestión que xestionaran vostedes, non? Que era algo bastante patético ver aquelo, non? A nós como que nos preocupa que isto sexa unha realidade, pois estamos noutro debate, non? Pero mire, claro, os males... Mire, neste pleno vai haber depois outros puntos, non? Sabe o problema? Cando aquí se mira distinto en función da administración do que depende, non? E é un problema para os veciños de Lalín que neste pleno vai ser máis veces hoxe, pero eu creo que hai que ser máis serios e vostede coñecedor, bueno, infinitamente máis que a min, porque seguramente a vostedes lle trasladan como responsable do Concello as queixas, que hai moitos veciños e veciñas de Lalín que non teñen este servicio, nin desde logo agardan telo nos meses que vostedes e nos prazos que vostedes venderon aquí públicamente, que está recollido nos medios. Por lo tanto, iso é o que en realidade está acontecendo. Gracias, Paco. Por parte do PSOE, Mariluz, ten a palabra. Hola, bo día. En principio, na moción que está despedindo modernización e digitalización para todos, o primeiro comentario que me gustaría facer é que o aplicase o Concello e que empezaran, pois, por exemplo, a vir as respostas e as preguntas firmadas de modo digital, que empezaran a aparecer as xuntas de goberno digitais en vez de ter que ter ese trócolo de folios, que cando se pide unha documentación, esa documentación se mandase por correo en vez de ter que vir presencial, topar os papeles en secretaría e fotocopialos, como xa pedimos varias veces. Porque, home, o Concello non é unha zona blanca, pero a veces parecio. E outro detalle que quero comentar da moción, que queremos comentar, é que se vos dicides que se foron o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia os que puxeron en marcha nos últimos anos diversos plans, cremos que habería que pedirlle entonces os dous, non só a un. Por iso, fixemos unhas modificacións nas premisas da moción que vos pasei aos grupos a todos os grupos e gustaríame saber se aceptades a emenda e se acepta a emenda non habería problema. Creo que o único que non o ten é César, creo que estaba intentando decir. Pero si non o vimos, pero isto cando non lo destes? Ahora pola mañá. É simplemente engadir a Xunta de Galicia. Sí, bueno, pero eso nós non o estudiamos, nós non o vimos, É dicir, eu estou no vendo agora por primeira vez. Sí. Poñer puxeno na mesa a primeira hora, en canto cheguei. O Ministerio de Asuntos Económicos, a transformación É o digital... mesmo texto, simplemente cambia o amarelo. A Xunta de Galicia para que poñan de acordo no territorio galego no marco das súas competencias, prioricen o desplegamento da banda larga nas zonas brancas, entidades de población menos poboadas, así como as zonas...
Isto é parte da Xenda 2030. Instar ao Ministerio de Asuntos Económicos de Transformación Digital e a Xunta de Galicia para que no marco das súas competencias procedan a maior brevidade posible o desplegamento da demanda ampla. Non vos estou colando nada. Isto está no facendo, é que isto está facendo. Pero vos non poñedes a Xunta de Galicia e eu si a puxen. Solo poñedes o Ministerio. O sea, o que poñedes é o Ministerio e a Xunta. Claro. A ver, isto estáse facendo con fondos europeos. Quen ten os fondos europeos é Madrid. E Madrid non lle pasa a Xunta fondos europeos para este fin. A Xunta está poñendo algo, pouco, dos seus fondos propios. Pero non lle pasa de fondos europeos. Ahora, ten Antega. Estou dicindo que está poñendo algo, pero, por exemplo, ahora mesmo, do despliegue de fibra óptica de la LIN, do plan da Xunta, meteron a línea troncal de Cercio, porque eles o Estado non fai, solo mete por onde hai líneas vellas, e a Xunta fixe unha línea nova de Palmou a Cercio. Eso pagou na Xunta, porque o Ministerio solo puñía por onde había líneas vellas, nada máis. Entón, a Xunta xa meteu algúns plans especiales para que algúns que non caían, neste caso, aquí en Lalín tocounos a línea que está facendo, que se fixo, o que está facendo de Palmou a Cercio, esa paga a Xunta de Galicia, porque aí non intervenía Telefónica, non lle pagaba o Estado. Entón, a Xunta está sendo complementaria do que non axudica o Estado. Pero iso está facendo, pero está facendo complementaria. Eu, se queredes, poñerlle unha engádega de que a Xunta complemente o que lle toca o que non fai o Estado, eu estou de acordo. A Xunta que complemente o que non fai o Estado. Porque, a ver, vamos a ver, dos fondos Next Generation hai unha apartada de 70.000 millóns de euros que vai para a conectividade. Que ocurre? Está sin dicir como se vai repartir. Está sin dicir se que pasan as comunidades autónomas ou non. Eses fondos, en teoría, son 22, 23, 24 e 25. En teoría, no ano 25 non pode haber cobre nas líneas telefónicas. Ten que estar libre de cobre as líneas telefónicas todas. Entón, a ver, que non ten que facer? O Estado. O Estado está sacando concursos cada pouco, que os gana todo o Movistar, por unha razón obvia, porque a dona das anteriores das líneas vellas está o ganando porque implementa máis o que saca o concurso, porque, por exemplo, o concurso do Estado era 100 megas por usuario, e Telefónica, Movistar, ofertou ata 600 megas por usuario, e por iso ganou o concurso. Tamén non hai moito quen compita con Movistar nas líneas do rural. E que ocurre? A ventaxa que ten é que aí despois pode consultar, pode meter calquera. É dicir, nunha aldea que haxa fibra óptica, pode ser Movimento ou Prado, ti podes contratar a calquera das compañías. Entón, eu aquí, se queredes instar ao Ministerio, eso non o cambiamos. Agora, podemos poñer un punto máis que diga que a Xunta complemente, dentro das súas competencias, complemente aquelas áreas que, pola razón que sexa, o Estado non quere metela, é que son aquelas onde non hai líneas vellas. Onde hai líneas vellas... No, bueno, onde non poida, onde non actúe. Correcto. No, claro, pero as empresas presentan proxectos basicamente vendo a viabilidade onde máis xente hai, pero se hai dous veciños... Correcto. En teoría, cos fondos Next Generation debería quedar conectado toda a población española. Ese é o obxectivo que teñen. E vai quedar. Que ocurre? Que hai algunhas aldeas onde non chega o cable vello, non había teléfono deses de antigua. Entón, claro, por iso digo, pero aquí o que pode ser é instar que a Xunta complemente os planes estatais. Pero eso xa, vamos a ver, os acordos dos que estamos falando en ningún momento fala de que teña que ser en Next Generation ou non, está dicindo que se eliminen as zonas blancas, sexa o Ministerio ou sexa a Xunta. Obviamente a Xunta complementará o outro, pero podeslle pedir que axude. Entón, a petición que estou dicindo, podemos engadir moción... Eu diría, nós temos a moción como temos, podemos poñer un punto que diga que a Xunta, en vez de cambiar os puntos como poñedes vos aquí, primeiro, segundo, terceiro, poñerle en todos estes puntos, poñerle que a Xunta complemente o plan estatal de fibra óptica. E con iso xa abranga todo. Parece por ben? Parece por ben? Metémoslle o César. Poñémoslle un punto novo que a Xunta complemente os plans estatales de despliegue de fibra óptica. Que realmente
É a idea, ademais. O conselleiro do rural xa fai millóns aquí das todas as veces, está. Parece ben, César? Bueno, fai a última intervención e votamos, entón. E aceptamos esa emenda do PSOE. PSOE. O compromiso non opina. Perdón. Quen fala? Ten a palabra Ana Belén. Hola, bons días a todos e a todas. Ben, decirle ao compañeiro do Goberno que nós, por suposto que estamos de acordo en cubrir as necesidades de veciños e veciñas en canto á conectividade e a estas zonas que son as máis apartadas que teñen estas carencias, pero que volvemos a ver nesta moción que se volve outra vez por parte do Goberno actual a tratar de cubrir expedientes nos plenos, porque esta moción, como ben comentaba o compañeiro do BNG, pois veu fai meses, se vendeu a bombo e a platillo pois que a conectividade iba a chegar a todas as zonas, tanto do casco urbano como do rural, e meses despois seguimos con este tema. Vale, entón, nós, por suposto, que estamos de acordo e somos os primeiros que queremos que os nosos veciños e veciñas teñan cobertas todas as necesidades, pero que tamén é verdad que cando se trae e se presenta pois unha acción como se presentou naquel momento, pois meses despois que todavía está sin facer, o que pon de manifesto todo isto é que aquí traemos expedientes por sacar titulares en prensa ou por cubrir a xornada. E tamén recordarles que isto, o da conectividade, é moi importante, claro que sí, pero tamén lles digo que hai zonas todavía no noso Concello de Lalín nos cales os veciños e veciñas teñen dificultades para poder conectar todos os días o seu televisor. E, por suposto, que eu creo que cando un chega á súa casa, pois, o primeiro que fai, e máis zonas do rural, é querer encender o seu televisor e ver que non teñen a señal suficiente para poder conectalo. Entón, pois, bueno, polo de ahora nada máis nesta miña primeira intervención. Grazas. Gracias, Ana Belén. Ten a palabra Cesario Reboredo. Bueno, vamos a ver, ustedes nos dicen que traemos aquí por segunda vez esta moción. A verdade é que é unha moción, lógicamente, que se ustedes entenden o que se plantexou na primeira moción, as cousas, claro, lógicamente son complicadas, porque segregar fibra é moi caro, é carísimo, non? Entón, ese é un plantexamento que antes non estaba feito. Non saben ustedes que é unha segregación de fibra. Hai instalacións que se fixeron, que chegan, pois, que pasa por diante da súa casa, non? E non lle conectan a fibra, porque poñer unha CTO, pois, resulta moi caro. Entón, este plantexamento novo que se fai, que é a través dos fondos europeos, estudos que van a vir ora, dos Next Generation, que sí van a vir para instalar fibra, pois, nós, con esta moción, queremos, como se dice, recalcar e insistir en que poñan fibra en todos os aspectos que se poida poñer. E, con respecto á televisión, aquí se ve unha moción para que se arregle ese tema. A orografía que temos é moi complexa, estánse arreglando repetidores. Lóxicamente, eu, como profesional das antenas, pois cada paso quedan menos puntos onde non se poida ver, porque sempre hai unha solución. Hai unha solución para todo. Con respecto a isto, pois non teño nada máis que dicir. É dicir, nós estamos traballando, queremos a máxima conectividade para todo o pobo, para todo o Concello, porque é indispensable, imprescindible hoxe en día. Eu se digo, hai xente que me chama, que lógicamente hai uns seus problemas, queren teletraballar, non se pode, bueno, pois vamos seguir loitando neste aspecto e facer todo o posible, a pesar de que ustedes digan que duplicamos a moción. É dicir, se teño que traer 3 veces, a traerei 3 veces, pero todo polo ben da veciñanza. Non teño máis nada que dicir. Gracias, César. Praco, intervés. Quedo tranquilo, en todo caso, trainas menos veces e fai algo máis de traballo, vale? Como? E usted que lle importa? Claro. Pero é gracias a vostede ou é gracias aos plans? No, pregunto. Eso sí. Acabaches, Paco, acabaches. Mariluz, ten a palabra. Nada, se se acepta a emenda, nada. Aceptamos a emenda. Ana Belén, ten a palabra.
Eu dicirle ao señor concelleiro que estou totalmente de acordo con ele e que levar unha fibra óptica aos diferentes postos ou puntos do noso concello e tendo en conta tamén o territorio cas irregularidades, eu iso entendo perfectamente, pero tamén que cando se trae aquí unha medida que se vai a levar a cabo, evidentemente temos que traerla estudiada e cando presentamos saber os custes que pode ter e se a podemos levar a cabo ou non. Eu non podo vender algo que logo despois analizo cal vai ser a súa repercusión a posteriori o que custes vai a ter. Terei que analizalo antes e saber se podo acometelo ou non podo acometelo e non pois primeiro decir que podo facer algo e logo despois resulta que fago un estudio e o estudio me di que non é viable facelo. Entonces, eu simplemente decirlle eso, nada máis. Gracias. Gracias. Ben, vamos a votar. Queres intervir, César? Moi brevemente, por favor. Con todo o que di, pero... Pode intervir ele ou eu. É igual, como queirades. É que normalmente, cando é o ponente da moción, sabedes que lle deixo terminar fora de protocolo o grupo que a presenta. Pero, bueno, César, o que hai que ciñirse as dúas intervencións. Lógicamente, sabemos o coste, valoramos o coste, por eso solicitamos ao Ministerio para que nos fagan ese traballo, porque nós posiblemente non poderíamos facelo. Gracias, Cesario. Solamente dicirlles que nós queremos colaborar con Telefónica. Desde o minuto 1 estamos colaborando. E non temos máis méritos que ninguén, pero menos tampouco. Eu reuníme en bar dunha ocasión, e César igual, con Patricia Rodiño, que é a que leva o despliegue de fibra óptica. E fomos o único concello do momento, que lle ofrecemos un convenio específico do concello. Se podía ela, como Telefónica, aceptalo. Ofrecimoslle un convenio para aquelas aldeas que quedan fora. Porque, efectivamente, como dice Tobi, o Estado saca unha orden e as empresas presentanse. E as empresas collen o que lle interesa a elas. Entón, por exemplo, aquí no caso de la LIN, mete unha línea que, por exemplo, vai a Alvarello, está a Lemparte. A Lemparte, pois, por qué? Porque esa línea vai para Rodeiro e conveñes a eles, porque con esa línea dan outros servicios. Entón, non nos meten outras zonas que terminan en tapón. E nós queremos que nos las meta, aínda que sobra non la meteron. Entón, que fixemos nós? Ofrecémoslle un convenio, aparte do que lle xudica a Xunta de Galicia e aparte do que lle xudica o Estado, ofrecémoslle nós un convenio para que nos la metan o antes posible. E incluso pedimos precio dos postes, canto nos costa cada poste. Por exemplo, pasa por Alvarellos, en Alvarellos queren a conectar todos. Poñolles un exemplo dunha parroquia, que é pequeniña, que Alvarellos son poucos veciños. Pasa por Alvarellos, pero non entra no núcleo rural. Está ali ao lado, cerca da taberna de Tais. Por resulta que o núcleo rural, como hai unha lei da Xunta que moi cuestionable, que di que nos núcleos rurales hai que soterrar todo, que é unha aberración, porque hai que soterrar as líneas eléctricas, en teoría o alumbrado público, e que me perdone a Xunta, pero que a súa manteca, pois ao mellor por aí anda de idea con respecto ao noso rural. É certo que quedan moi malos cables polo aire, pero se unha aldea ten todos os cables polo aire, que ti a última casa a meter soterrada, e que iso significa que vale un pastón e, polo tanto, non xa meten, porque agora nós, por exemplo, temos o problema. Alvarellos queren todo fibra óptica. Podía ter fibra óptica. Pero a que a empresa obligan a soterralo. Entón, a empresa, como ten que soterralo, lle costa unha pasta, non o fai. E os veciños de Alvarellos están sin fibra óptica. Que lle ofrecemos nós para pontear a situación? Ali fan falta, por exemplo, 3 postes. Poñémoslle nós os postes desde o Concello. E contratamos os postes e é unha inversión. Van ter a fibra óptica moito antes, porque se hai que baixar desde, chamase CTO, ou como se chama eso, César. Se desde o CTO hai que baixar a tubería, elevala soterrada por toda a aldea, que é maravilloso. Eso nas aldeas de Galicia non se vai facer. Por lo tanto, o que queremos é que se faga, é que teña xente fibra óptica. E xa virá un plan donde soterremos todo. Fibra óptica, alumbrado público e alumbrado de Fenosa. Vale, de acordo. Pero mentre non haxa ese plan, ahora mesmo, que, por exemplo, se este enterrando a cometida dunha casa, e que se este enterrando o teléfono, e que, neste caso, a fibra óptica, e que se este enterrando o alumbrado público, é unha barbaridade. Por qué? Porque non teríamos cartos. Se ahora mesmo tens que soterrar todo en 300 aldeas. Entón, o exemplo máis claro que temos é Alvarellos. E dixémoslle,
Poñemos nosos postes. E vos limitados a poñer a fibra polos nosos postes. E a olvidadevos do tema. E a xente ten fibra óptica. E xa se soterrará que andaxa con que. Ese é o que queremos. Por iso nós lle ofrecemos a Patricia Rodiño ese tema. Sí. Vamos a votalo. Que a enmenda, César, hace falta votar a enmenda? Ou simplemente votámoslo que a enmenda incluída para votar unha votación sola, parecevos? Parecevos, Mariluz? Bueno, pois que a enmenda do PSOE, con ese punto a maiores na moción, facemos a votación. Votamos. Apróbase por unanimidade dos presentes. Imos ao punto seguinte, punto 9, comparecencia da primeira tenente de alcalde para dar conta do estado de avance da estrategia DUSI acordada na sesión plenaria celebrada o 28/5 do 2021. As comparecencias, como sabedes, funcionan de seguinte maneira. O comparecente dá a súa versión e logo os distintos grupos políticos facederlle as preguntas que estimedes oportunos e respóndolas. Sí. Que? A comparecente comparece e pois cada grupo político fai as preguntas que estima oportunas. Sí, claro. O sea, o normal é que lle contesta cada grupo. O sea, cada grupo fai as preguntas que estima oportunas, ela toma nota e despois... Sí, claro. Pero o que querías, que o fizemos de outra maneira? Eu non entendo. No, pero estamos falando dunha comparecencia normalizada, é dicir, nós non quereríamos comparecer ou algo, eu non sei de que te refieres. A ver. Sí. Dúas cousas. Primeiro, era isto de que era preguntas-respostas, isto é evidente. Despois, entendo que o grupo propoñente é o primeiro en preguntar, porque a moción é a pedida de petición de comparecencia por parte de Compromiso. Por mí non hai problema. E segundo, lembrar, porque non o vexo no texto aquí, que a petición de comparecencia era dos fondos EDUSI e dos fondos FEDER, que é o que preparamos tamén. E entón, como se votou a favor desa comparecencia, entendo é do que se pediu no pasado pleno, que era fondos EDUSI e FEDER, que é o que preparei, por certo. Non sei que é o que se pediu no próximo pleno. Efectivamente, na petición no seu momento que presentárades consta así. Claro. Sin embargo, na convocatoria de pleno aparece como fondos. Pero a ver, Paz, sí. Pero a comparecencia está centrada nos fondos DUSI. No, perdón, a comparecencia está centrada no que propuxo o Compromiso e foi aprobado que era fondos FEDER e DUSI, os dous. Vamos a ter unha liorta por iso. Non estou tendo unha liorta. Se hai algunha pregunta que non queda suficientemente aclarada, tranquilo, estaredes a respostas. Vale, pero non é ninguna liorta, simplemente decir que eu preparei o que Compromiso pediu a comparecencia e eran os fondos FEDER e fondos EDUSI. Compartido con vos que non hai ninguna discrepancia, que si era como estaba na exposición. Ben, é certo que deixándonos levar polo que figuraba na convocatoria do pleno, a comparecencia está centrada no que son os fondos DUSI. Vou facer a pregunta máis directa. O que se aprobou no pasado pleno para que o Goberno comparezca, que foi exactamente? Sí. A comparecencia en pleno do actual Poder Municipal do José Crespo Iglesias e da Tenente de Alcalde na Paz Pérez para dar conta ao pleno e ao povo de la LIN do estado de avance da estrategia de DUSI e informar sobre os fondos FEDER. Xa está, é que é o que estou dicindo, nada máis. Nada máis que eso, non? Non está posto todo. No título da convocatoria non está posto todo. Non, claro, por eso digo, fago esa aclaración, pero bueno. As preguntas que llevan sobre os fondos FEDER as poden contestar perfectamente sin preguntas. E a segunda contesto lle, os fondos FEDER, os 3 millóns e pico, vanse convertir en 6,5. Que non é mala noticia. Eu sou que teño a palabra da conselleira. De momento non hai nada firmado, Vamos alá. Porque, quero dicir que vamos a invertir nesta legislatura, ademais, en teoría, nun proxecto que se licita este ano e que non está nos presupostos da Xunta de Galicia. E non teño inconveniente en darlle, o que ocurre que non temos firmado.
pero xe digo eu. Vamos ca comparecencia, depois preguntádelle, aquí a comparecencia, o que pon é a comparecencia do señor alcalde e da primeira tenente de alcalde, cando aproveuse a comparecencia da tenente alcalde, non é, César? Vamos a ver. Non teño inconveniente en tamén comparecer, pero... Cando a parte propoñente realiza solicitud de comparecencia, presidente ou outro membro... Pero habíamos acordado con parecía a tenente alcalde, non? Sí, no, Vale. o planteamento diferencia. Vale, veña, de acordo. Sí. Pois fondos DUSI e os fondos FEDER, xa lle digo, son os 3.300.000 que había. 3,6. 3 meteronse no estudio, no primeiro estudio, xa están gastados, ten a palabra unha cousa, que pon o reglamento con respecto ás ponencias dos tempos? O interpelante disporá dun máximo de 10 minutos para presentar a súa exposición de motivos e as preguntas correspondentes e a parte interpelada terá unha quenda de resposta limitada ao máximo de 15 minutos. A ver como dibullamos eso, vamos procurar. Mira, se vos parece, facemos o seguinte, comparece Paz, con un paso máximo de 10 minutos. Pregúntalle Paco, pregunta a Rafa, respóndelle a Rafa. Pregunta que orden queredes despois, Soe. Pregunta Soe, respóndelle ela, e pregunta Paco e respóndelle ela. Parece vos así? Ou preferides que facer as preguntas todas e respóndelas todas despois? Eso estaría ben se eu fose como vosotros, pero non é o caso. Quero dizer, se non fose especialmente alguén do... Maripaz, ten a palabra 10 minutos. A ver. Está, sí. Sí, tes a falar. Veña, bos días. Vamos alá. Eu, en primeiro lugar, voulles a facer unha introdución resaltando os datos que a día de hoxe figuran na estrategia, un pouco para situálos no momento en que nos atopamos. Esta introducción vou na facer xenérica, tocando casi todos os puntos, pero despois xa no turno de preguntas que me plantexen, pois intentarei dar resposta con todo o detalle. Esta é unha foto fixa, a de hoxe, que ao longo deste mes, e como ven sendo habitual, vai cambiando. Nese balance tamén vai a ser moi diferente dos datos que hoxe, que son os que lle vou a facilitar, son os datos a día de hoxe, pero que a finais de mes e xa no mes de xullo vai a ser bastante diferente. Cos datos sobre a mesa a día de hoxe, a estrategia Lalín Suma 21 ten xa contratado e adxudicado o 57% do todo o seu orzamento, que, como vostedes saben, este orzamento é de 6,2 millóns de euros. Dese montante total son 3.482.577 euros xa están comprometidos e contratados. Os restantes, que son 2.636.336 euros, están totalmente executados. É dicirlle que neste intre hai varias obras xa que están en marcha ou pendentes de rematar. Exemplo que lle podo poñer de remate xa, que será a comenzos da vindeira semana, as actuacións que se están a facer en Lalín de Arriba. Nos vindeiros meses e nos vindeiros días xa o máis inminente é que xa quedará rematado tamén un dos contratos de certa relevancia, e despois verán porque fago esta aclaración de importancia, e que me refiero ao contrato de comunicación. Este é un contrato por un importe de 103.589 euros e que quedará adxudicado, como digo, nos vindeiros meses, pois está no último eslabón na mesa de contratación, que consiste solamente pendiente de requerimento de documentación. Este contrato ten unha importancia que quero mencionar, porque somos dos poucos ayuntamientos a nivel de España, que estamos dentro das EDUSIS, que ten autorizado por o organismo intermedio esta liña de actuación, que é a comunicación, que en moitos dos ayuntamientos está sendo paralizada a estrategia á espera da súa aprobación. O Concello de Lalín ten aprobado esta liña de comunicación desde marzo do ano 20. A súa adxudicación, e por iso de aí ven a importancia de ter esta comunicación aprobada, supón que non ten que estar paralizada a estrategia.
Isto quere dicir que antes de que acabe xa este mes teremos contratados da EDUSI un 57,3%, con un tempo que ainda temos por diante bastante prudente, non para darnos lentitude, que non a estamos marcando, pero que sí, ainda queda un ano e medio por diante e onde xa a maior parte dos proxectos xa están en marcha. Sen ánimo de facer ningunha comparación, pero sí por centrar a situación actual da estrategia e enmarcala temporalmente, decirlles que hai 2 anos, cando accedemos ao goberno, a porcentaxe de contratación situábase no 3%, co que en 2 anos conseguimos contratar o 54% da estrategia. As cifras colócannos a día de hoxe nun nivel de contratación do 57% total da estrategia. Isto supón, en económico, 3,5 millóns de euros da totalidade dos fondos europeos. Podería explicarlle liña por liña a situación de todas, pero se quere despois entramos con máis detalle, con todo o pormenorizado que estimen oportuno nas preguntas que ustedes falen, porque serán incluso máis ilustrativas, serán máis aclaratorias, pero en todo caso, adiántolle uns datos para centrarnos, porque, bueno, a verdad que isto é un compendio bastante engorroso e un pouco para que todo No, é que acoplabas un micrófono dela co meu, entón apaguei o meu, porque aí pon tempo asinado 10 minutos e van 5. Entón, espera, vou a pausar. A ver. Asignamos 10 minutos e a los 5 se cortó. Allí pone tiempo asignado 10 minutos. A los 5 se le apagó el micrófono. ¿Se ha apagado automáticamente? Sí. Mira, no se escucha. ¿Le damos a activar? Sí. Yo, le doy. No, dou xeo, espera. Ahora se está, veña, continúa. 5 minutos. Ben, estábamos... ¿Le damos a reanudar? Correcto. Ahora. Indicaba que das 15 liñas... Ahora sí. Indicaba que das 15 liñas que temos, 10 xa están admitidas polo órgano de xestión e nesas 10 temos que incluir tamén o que estaba antes referíndome, a liña de comunicación e a liña de xestión, que tamén xa están. 3 teñen o borrador moi avanzado, aínda que suporían apenas un 10% da cuantía total da estrategia, e quedaría por definir o plan talento, que xa está moi avanzado, e, bueno, vostedes verán nas actas da Xunta de Goberno que hai 2 semanas, pois xa adiantamos un primeiro programa que xa vai a sair á luz, pois xa a finais de setembro, octubre, que xa está bastante encamiñado. A única eventualidade que temos neste momento pois é un atranco real que estamos tendo co Plan Concilia, que despois de varias xestións e reiteradas consultas que estamos a facer co Ministerio, non acaban de confirmarnos este programa. Un programa, que, bueno, como vostedes coñecen, é un programa que se rematou, ora mesmo está asumidos con fondos municipais, porque hai unha necesidade real que hai que seguir levando ese programa, pero que neste momento o Ministerio nos está requirindo aclaracións e as estamos facilitando e estamos en contacto, podes decir que casi semanal co Ministerio. Pero ben é certo que, sin saber por qué, porque non introducimos ningún cambio no que estaba diseñado, nos estamos encontrando cun atranco que para nós é importante. Pero, bueno, intentaremos que todo teña unha resposta favorable. Tamén me gustaría que souperan que prácticamente todo o contratado está executado ou en vías de execución. É un dato moi importante, sobre todo para as arcas municipais deste Concello, decirlle que tamén máis do 50% do executado a día de hoxe xa está incluído nas solicitudes das SPBs, que son as solicitudes de pago a beneficiarios.
Esas témolas aprobadas a día de hoxe xa polo Ministerio e isto económicamente supón un importe de 1.512.666,82 euros. Estos son os datos reais que lles podo dar a finais de xullo, pero que temos que resaltar que en 2 anos fomos capaces de contratar o 57% da estrategia e que traballamos para que ese 43% que nos falta o podamos contratar neste ano e medio que nos queda. Contratalo e rematalo e presentalo no Ministerio, que esos son os compromisos adquiridos e a responsabilidade que temos de facelo así. Quero que tamén teñan 3 datos para centrar perfectamente como está a estrategia a día de hoxe. Está adxudicado, como menciono, o 57%. Creo que me volvín a quedar outra vez sin... No. Perdón. O 33% xa ten un destino previsto e, por tanto, xa ten un fin comprometido e só un 10% está disponible, pero irase fixando o seu destino ao final nestes vindeiros meses. O que sí lle podo dicir é que pese a que íbamos moi por detrás, e hai que admitir que íbamos moi por detrás de outras estrategias, neste momento, incluso facendo comparación daquel momento co concello máis próximo, que é o Concello da Estrada, tiñamos unha comparativa en meses atrás de que Lalín estaba nun 3%, cando a Estrada estaba nun 30%, e a día de hoxe, pois, quero resaltar tamén que xa estamos moi parellos ca Estrada. Nós estamos nun 57%, Lalín está nun 57% e a Estrada está nun 60% a día de hoxe. A Estrada, contrastado cos compañeros e responsables de EDUSI no Concello da Estrada, nos dicen, ademais, bueno, é un dato que tamén recollía a prensa hai escasamente uns días, pero, bueno, acabou a relación que temos ca Estrada e con outras EDUSIs, como a Ribeira, pois estamos en contacto moi cordial e con moita frecuencia, pois eles mesmos nos dicen que unha trampa importante que están tendo, pois é... Ahora sí, que acabouse o tempo. Eu dixenvos que mirarades o tempo. Eu tuve perda de minutos, pero, No, bueno... non tuveches perda de minutos porque adverteuches. Ahora nas preguntas xa te esplayas e xa lle podes dar cumplida resposta, porque as preguntas pois poden preguntar o que queiran e ti podes responder o que queiran. Por lo tanto, o que che quedou de decir, subrallo aí e agora dirxo. Estabas falando da comparativa da Estrada. Por lo tanto, que o sepas e cando tal contestaslle. Vamos agora entonces co turno de palabra. Facedes aquí só pode estar un micrófono activo. Entón, falas preguntas todas e contestache ou faz unha a unha e contestache? A mí non igual. Unha a unha. O problema é que hai posibilidade de tener 2 micrófonos activos simultáneo, a parte do meu. Pero está configurado para que solamente haya... Bueno, non hai problema, veña, vou dando a palabra. O que si non lle poñemos tempo, vale? El tempo para usar, como lle poño o tempo para que el tempo non cuente? ¿Para que el tiempo no cuente? O sea, claro, ahora estas preguntas son sin tiempo, entonces... La vamos a pausar y... ¿A pausar? O sea, bueno, si hacemos una asignación de tiempo... No, non se va a hacer asignación de tiempo. Simplemente le damos paso y... Y dejamos que eso siga. Vale, veña. Sí, no, pero non hai tempo porque... Venga, vai preguntando, venga. Moi ben. Bueno, primeiro, señora Tenente de Alcalde, agradecerlle a información. Sabe que eu lle trasladei que esta comparecencia non pretendía ser agresiva contra o Goberno, sen unha petición de información para poñer en valor o traballo do actual Goberno relacionado cos fondos EDUSI, e que moitas veces temos a sensación de que se pretende ocultar por parte do actual Executivo, a excepción de aqueles proxectos como algunha senda verde que foi criticada por unha parte da población que de repente pasaba a ser responsabilidade do goberno anterior. Entón, isto é o que nos molestaba. Eu quero lle recoñecer o seu traballo e a súa disposición cara a miña persona a informar sempre que se lle pregunta sobre esta cuestión. E sabe que eu apoio, ademais, e que estou con vostede a veces en momentos complicados que pode haber
no que é a xestión do goberno. Non? E a primeira pregunta que lle quero facer é que proxectos EDUSI foron diseñados polo actual goberno? De todos os proxectos que consta a estrategia EDUSI... Facemos da maneira, cando acabe esa pregunta, dínos e dou a palabra. Digo, dos actuales proxectos da estrategia EDUSI, cantos foron diseñados polo actual goberno? Esa é a pregunta. Paz, ten a palabra. Ben, en primeiro lugar, quero contestarlle ao motivo da petición da comparecencia. Comparecer nunca é agradable, pero neste momento o grupo de goberno, e eu como responsable e directora da EDUSI, non dubideu por varios motivos. Primeiro, pola relevancia que ten esta estrategia. Os fondos europeos ten unha relevancia máxima. Segundo lugar, pola capacidade económica que isto significa. E segundo, terceiro, porque ustedes diseñaron esta estrategia, ainda que tamén teño que mencionarlles e recordar que gozaron tamén dunha herdanza importante. Nós, cando deixamos as responsabilidades do goberno no ANEC 15, aquí quedou xa un documento que no seu momento nos habíamos encargado. Un contrato, perdón. Bueno, me refería a ese documento que lles dou pé a este goberno. Un contrato con PricewaterhouseCoopers. Efectivamente. Entonces, pues bueno, deso que quedou aí, dese contrato, pues vostedes poderon tirar e poderon chegar a tempo para presentar a estrategia. Entonces, é un traballo que esta comparecencia non revisteu o grupo de goberno ningunha dúbida para admitila. Dos proxectos que quedaron e que diseñamos, pois, mire vostede, os proxectos quedaron diseñados por vostedes, pero eses proxectos, non sei se é o calificativo correcto, pero sí o que foi na práctica foi que supuxo un rediseño de todos os proxectos que quedaron. Ese rediseño foi porque vostedes sabían que tiñan unha asignación, eses proxectos, que superaban con moitísimo, a asignación económica que viñan dos fondos europeos. Iso significaba de que fondos propios con aportación municipal iba a ter que afrontarse eses proxectos diseñados. Polo tanto, os proxectos quedaron todos definidos, diseñados, e houve que redeseñalos todos. Entón, non lle cuantificaría un, tendría que poñerlle as 15 liñas de actuación encima da mesa. Moitas gracias. Señor Cuña, ten a palabra. Sí, entendo entón que admite que os proxectos deseñados que vostedes rediseñaron foron todos escollidos e traballados polo goberno anterior. Perfecto. Cal é a situación actual do Departamento de Contratación? Cantas baixas estes 2 anos? Digo porque pode ser unha das cuestións para ter dificultades para poder avanzar na contratación dos fondos EDUSI, precisamente, dos proxectos. Están, a día de hoxe, ou durante estes 2 anos, estiveron a 100% do departamento ou non? Entendo que estas son cuestións que lle pode pasar a calquera, nos pasounos, de feito, pero quero simplemente que o saiba a veciñanza tamén, non? Gracias. Espera, Paz, por favor. Ten a palabra. E insisto, nos collemos un EDUSI con un 3%, ahora mesmo témola no 57%, con rediseño de todas as liñas de actuación e con actuacións que se están diseñando e que están por primeira vez non rediseñándose, diseñándose. O Departamento de Contratación, ao igual que outros departamentos, como son departamentos claves deste Concello, como é Secretaría, Contratación, Servicios Xurídicos, Urbanismo, sí que teñen un atasco, e é a palabra correcta que teño que empregar para definir como están. Están porque a EDUSI, según está diseñada e según se plantexou no seu momento, con 15 liñas de actuación, cando a Estrada ten 7 liñas de actuación, eso significa unha carga de traballo brutal. E aquí quero facer unha mención especial a 2 persoas, que son os motores da EDUSI, que é Sara e Maruxa, tanto técnica como administrativa da EDUSI. Pero non son solamente esas 2 persoas que, como digo, son os motores, da EDUSI. E tanto son os motores que para min me dá a capacidade de delegar moitas das actuacións directamente en esas 2 persoas. Pero hai outras traballadores do Concello que están absorbidos pola carga que supón a EDUSI, e espero non esquecerme de ninguén, pero teño que mencionar a Alberto Orbiz, teño que mencionar a Paco Guerra,
Teño que mencionar a Antonio Bernárdez, a Javier Bugallo, a Martín, que neste momento, como vostedes saben, está nun destino laboral noutro concello, pero que mentres estivo tivo unha implicación tremenda na EDUSI. Teño que mencionar a Susi Pallo, a Luisa Presas neste momento, que é unha contratada temporal para a Oficina de Urbanismo e que está asumindo esa carga, a Cristina Cuñarro, a Eva Prieto, a María Pérez, que son responsables de cada unha das liñas de actuación, que están compaxinando o seu traballo, a súa responsabilidade asignada ao seu posto de traballo e a maiores a EDUSI. É certo que a contratación neste momento é unha evidencia que a temos xa cando chegamos, vostedes tamén habían tido unha persona de baixa, nós tamén a tivemos, xa tivemos reincorporación, ahora mismo non o temos nos mellores momentos, e somos conscientes, e nos está generando unha lentitud nos proxectos que nos gustaría que fosen de outra forma. Mira, vamos facer unha cousa, se vos parece. 1 minuto por pregunta, 1 minuto por resposta. O que non podes é soltarnos un rollo, tanto ti como ti na pregunta. As preguntas teñen que ser pregunta e resposta, punto. Un minuto, parece vos ben, 1 minuto. Por eso, é dicir, paz, resume, porque... Pois pídolle disculpas se algunha me quedou, non foi con mala intención. Sí, Rafa, ten a palabra. Si non, digolle a Paz que pregunto, que procuro responder máis breve. Que comparto o que ven a decir precisamente a Tenente de Alcalde, que o Departamento de Contratación non estivo no seu mellor momento durante estes 2 anos. A seguinte pregunta era que porcentaxe da estrategia está executada en estes momentos. Vostede dedica o 57% e o 60% na estrada. A información que teño eu que na estrada xa é bastante superior, pero a miña pregunta sería que en que porcentaxe estaba cando foi formulada esta petición por parte do Grupo de Compromiso hai un mes, non? Que non quixeron respostar ese dato no pleno. Canto estaba aí un mes? Espera, tedes que me esperar un segundo. Ten palabra. 30 segundos, por favor. Mire vostede, os datos da porcentaxe non diferían. Ben ve que eu agora estou dando nun 57%, ca previsión de que a finais de mes, que para a semana que ven, teñamos adxudicado o contrato de comunicación e se incrementa a un 57,3%. Entón, estamos ante un mes, podolle decir que poderíamos estar nun 55%. Teñen vostedes que lles entreguei un dossier cos datos actualizados a día de onte, donde poden ver as cifras exactitas. Espera. Sí. Rafa, ten a palabra. Sí, digo porque eu estive vendo, revisando a plataforma de contratación, a mí non me sae máis do 40%. Dito iso, digo porque, bueno, vostedes dan estes datos agora, eu non vou discutir este dato, creolle, ademais, pero estou convencido que hai un mes esta cifra non era aproximada. En todo caso, sería posible que esta estrategia urbana no seu momento fose aplicada ao rural de Lalín fora do cinto do casco urbano, señora concelleira? Digo porque durante o pasado mandato dedicáronse a decir que eses fondos europeos se podían ter metido no rural e non quixemos facelo. E ao ser unha estrategia urbana, pois sabe vostede que non era posible. Simplemente porque para que os veciños teñan en conta que o que algúns dicían, non só vostedes, senón outro elemento que había aquí, en termos políticos e tamén persoais, porque non, de que se podía ter investido no rural todos eses cartos, si é certo... Todos non, Rafa, nunca dixemos todos. Vale. Demos parte. No, pero digo, sabe vostede que podese facer no cinto, precisamente, en Xaxán, en Goiás, en Don Ramiro, en Lalín da Riba, pero non se pode facer en Zobra, por exemplo. Pero os núcleos, aí pudieras haber calzado os núcleos rurais. Sí, bueno, os núcleos rurais, porque os núcleos rurais son urbanos, Imagínate, o do Corpiño, Prado, mira, Prado, Vilatuxo, Soutolongo, e poderán saber cargado aí. Eu creo, no, bueno, digo, eu falo dos que son núcleos urbanos rurales. Fixemos Xaxán, como sabe, fixemos Lalín da Riba, fixemos Don Ramiro, e fixemos tamén Goiás, non? Digo porque algún de cousa a decir que isto se podía meter no rural e que só metimos no casco urbano, cando saben vostedes que é absolutamente incerto. Todo non, pero unha parte sí. Paso a seguinte pregunta. Vostedes critican que se enviaran varios proxectos, todas as liñas de actuación ata 15 que dixo vostede no seu momento, e afirman que os concentrarían.
cales dos deseñados polo actual goberno non farían? Vostedes dixeron, en palabras do señor Crespo, que farían 3. A miña pregunta é doble. Cales non farían? Por exemplo, non farían o de la Linda Arriba, non farían o de Don Ramiro, non farían o das rúas céntricas, cales non farían e cales serían os 3 que si farían? Se farían, por exemplo, con esos fondos europeos, estilo como fixo a estrada a Gran Plaza. Pero eso terás que vou preguntar a mí, non a Paz. Porque que non dixen fun eu. Non vai para responder por min. Bueno, pero digo que entendo, a pesar do que se comenta, que son un goberno mínimamente coordinado. E se falan de 3, saberían que 3. Sí, pero se eu fago unha declaración, como comprenderá, se fago unha declaración, fago eu, non a fai Paz. Bueno, pois eu pregúntalle á responsable da estrategia do UXI, como foi o señor González Casares no pasado mandato, e agora vostede, que proxectos vostede quitaría porque considera que non son necesarios con fondos europeos. Paz, ten a palabra. En primeiro lugar, os obxectivos da EDUSI son claros. Urbana, sostible, medioambiental e social. Entonces, ante eso nada que decir. Outra cousa diferente son as aportacións municipais que vostedes lles tiñan asignados que iban a ir en detrimento de outras actuacións, en nas cales poderían ser as actuacións no rural. Eso por un lado. Polo que usted me refire, do que estaba diseñado, nos rediseñamos para aminorar as aportacións municipais. Pero é que non descartamos ningunha actuación. Incluso a actuación do albergue non está descartada. Está en espera para o mellor momento que o tendrá. Das actuacións, nós sí que agruparíamos e, de feito, estamos valorando esa previsión no que temos máis verde, por así decirlo, no que está pendiente de sair, e lle podo mencionar que estamos nos planteando co desarrollo e implantación das ferramentas TIC que poñelo nun único pliego xunto co de posta en marcha digital. Eso sí que é algo que estamos intentando nos reunificar e cando salga a licitación que sea un único prego. Señor Cuña, como esa pregunta, máis que para ela, era para min, digo eu, sí, eu faría 3 cousas. Entón, cando queira, digolles, non hai problema. 3 cousas. É máis, como imos pedir fondos europeos, vai ver onde nos centramos. Se nos lo dan, home, claro, home, se nos lo dan. Se non nos lo dan, non. Ten a palabra. Eu decir que estamos absolutamente orgullosos do anterior goberno, non sei se podo falar por todos, espero que sí, de apostar por cambiar os núcleos históricamente, ademais, quero decirlo así, de la Linda Arriba, o que vai ser tamén de Don Ramiro, e apostar tamén parroquias como Xasán e como Goiás. Pero dito iso, señora Tenente de Alcalde, en que grado de execución está a liña, eu xa o vim, pero bueno, é para que o diga, está a liña de medidas de apoio para a comercialización e innovación do comercio local e novas iniciativas de produción agroindustrial, e se foi retocada esta liña nas súas cuantías? Esa pregunta. Ten a palabra. En primeiro lugar, non foi retocada. É unha das liñas que está nunha porcentaxe das máis baixas de execución. Pero isto ten unha fundamentación. Estamos nos atopando tamén que desde o Ministerio as comunicacións que nos están trasladando desde Galatea, que é a xestión do Ministerio, están tardando en torno a 6 meses. Por lo tanto, nós, en tanto non temos unha liña autorizada, non estamos levando a cabo outra actuación. Esa vai dentro da liña de talento, comercio. Entón, é unha das liñas que estamos redefinindo, que estamos diseñando e que estamos cunha actuación parcial. Me refiro, parcial no sentido de que iso vai a ser unha liña que vai a ter continuación no edificio que se vai a levar a cabo no edificio do Manuel Rivero. Por lo tanto, para nós non é unha liña neste momento que sea das prioritarias, porque vai a ter que ter esa ubicación nese edificio. Vostedes dirán que o momento que era ahora, o momento de aproveitar e volcarnos co comercio e co sector económico, pois sí, podémoslo compartir, pero hai que ter en conta que a definición de EDUSI non permite axudas directas a beneficiarios, co cual as actuacións que levemos a cabo nos parece máis prudente, incluso de máis axuda ao sector no momento en que isto empece a repuntar. Gracias. É evidente que temos dous conceptos absolutamente diferentes de gobernar, entendo que os dous lexítimos. Para min,
esa sería unha liña absolutamente prioritaria durante a pandemia, pero non precisamente para o que di vostede, que non se pode dar axudas durante a pandemia, sino para estar preparados con esa liña para o día seguinte tela en marcha de saída da pandemia. É unha cuestión de prioridades. É dicir, o anterior executivo, sen dúbida, apostaría por apoiar o comercio en esta cuestión, con estas liñas que eu creo que son básicas para o seu desenvolvemento no futuro, e máis en un contexto de crise, vostedes decidiron outra cousa. Isto tamén deben sabelo os cidadáns. Vale, en que momento está o proxecto deseñado polo goberno anterior, insisto no do goberno anterior, sobre todo diríxome con absoluto respeto e afecto tamén ás bancadas da prensa, porque parece que en ocasións, pois, esquéceselles, igual que ao goberno, de que estes proxectos foron deseñados precisamente polo goberno que presidía quen lles fala. En que momento está o proxecto deseñado polo goberno anterior de rehabilitación da área urbana de interés cultural de la Linda Arriba? Hai modificacións e quero decirlle que temos en canto ás acepcións... Por que non vou limitar? A ver, Rafa, levar falando 5 minutos... Como 5 minutos? É dicir, fai a pregunta que responda, porque é que, vamos a comparecencia, pregunta, resposta. Fai a pregunta, non fagas unha introducción de cada pregunta, senón é un rollo. Fai pregunta e responde. É que estáseme pegando algo de ti. Como? Estáseme pegando algo de ti, digo. Vale. Digo que eu teño unha acepción diferente ao que redefinir, que máis ben diluir ou rebaixar as calidades, por exemplo, en determinados proxectos, pero, bueno, eso xa se verá finalmente, por desgracia, para os veciños da LIN. A pregunta está, o de la Linda Arriba, como está en ese momento este proxecto deseñado polo goberno anterior? Pois miren, neste momento, como dixen na miña introdución, este proxecto está a piques de rematar. Na semana vindeira contamos xa ter a recepción de obra e a certificación final de obra. Concretamente, nesa actuación houve un retraso imprevisto, apareceron uns hallazgos, incluso unhas pezas que houve que remitir. Tivemos que facer a compra de unha parcela onde está ahora mesma a plaza, uns propietarios que estaban fora, estaban concretamente en Francia, foi difícil poñernos en contacto cos propietarios, eso tamén tuvo un retraso na obra, e ademais sufrimos un soterramento da liña, do cal estivemos pendientes de permisos, pois hasta nada, retomaron a actuación pois precisamente a finais da semana pasada, pero esa actuación está a pique, está rematada, poderíamos decir prácticamente. Más preguntas, Rafa? Inciden os datos, sí. A urbanización do Manuel Rivero, deseñada polo goberno anterior, cales son as modificacións e cal vai ser o destino do edificio que anteriormente ia ser albergue para peregrinos e locais de asociacións? Nos teñamos... Como vostedes saben, que fose para albergue de peregrinos, xa que pasan dos camiños de Santiago e queda reformada toda aquela zona, e tamén para locais de asociacións, que algunhas xa non la pediran, e o señor alcalde, en unha comparecencia de prensa, non sei se moi ben medida, dixo que iban a deseñar ali o Palacio da Música ou o Museo da Música, algo semellante. E claro, queremos saber a día de hoxe, xa me contestou un pouco antes, se vai ser o que estaba previsto, que se enviou a Europa para ser aprobado, ou vamos ter aquí o Palacio da Música, ou como lle queiran vostedes chamar, non? Antes, esa actuación esa parcela con ese uso vai a ser único e exclusivamente para a actuación que estaba inicialmente diseñado. En ningún momento dixemos que ese albergue, esa actuación, se iba a olvidar, senón que esa actuación queda prevista para nun momento que poida xurdir. Ese proxecto está aí para sair. Vostedes deberían de saber que moitas convocatorias chegan cun tempo escasísimo para poder elaborar calquer proxecto, entonces convén sempre ter proxectos preparados para estar en punto de salida e chegar en plazo ás convocatorias, e ese será o fin que lle demos a ese proxecto que vostedes diseñaron. Ben, é certo que con fondos propios se asume o coste dese proxecto, porque ao non entrar dentro de EDUSI non procede, e a finalidade que vai a ter
esa liña de actuación, como xa dixemos en algún momento, pois vai a ser revitalizar e regenerar esa zona, que era o objetivo desa liña, cousa que co albergue pois probablemente non se regenerase moito a parcela, pero tendrían enfrente un edificio casi en estado ruinoso. Vamos a ver, o que non podemos é convertir cada pregunta nunha comparecencia. Aquí hai unha pregunta moi concreta e unha resposta moi concreta. E aquí, que só tedes un rollo, tanto na pregunta como na resposta, é unha desproporción. Se non imos ao reglamento, fai o grupo 15 minutos e respondes ti outros 15 minutos, porque senón votamos aquí todo o día. Facedes preguntas concretas e ti contestalle a pregunta e resposta. Temos moita información, entonces. Xa, pero creo que, a ver, o tema é para ordenar un pouco. Estamos aquí hasta as 3. Venga, sí. Neste momento, albergue en paréntesis, a espera dun mellor tempo, Palacio de Música, pois pode estar nun futuro. Mellor tempo, xa estamos no verán, pero bueno, en canto mellor tempo. Vale. Señora Tenente de Alcalde, xa falou antes da cuestión do Plan Concilia, gustaríame que abondase un poquinho máis, porque realmente sí que me ten preocupado esta liña de actuación. Non sei se pode ser máis concreta. Podo fazer unha surxencia, Cuña? Faz preguntas todas e que che responda todas xuntas, porque así acabamos antes. Pode ser? É que eu creo que non. Ahora que quedan dúas. Eu comprométome a non utilizar máis de 15 segundos por pregunta. Veña, de acordo. A ver, responda. 15 segundos por resposta. 15 segundos dixeches. Acepto a palabra. Estou dicindo 15, veña. 15 segundos e corto. Semella que Lalín non é Madrid, entonces consideran que o Concilia que tendría que ser para un barrio desfavorable económicamente e social. Entonces estamos nesa loita. É o que lle podo decir. Gracias. Que estamos bastante verdes na cuestión do Concilia. Ben, canto hai executado da partida de publicidade do EDUSI e cal é a previsión ata a final da estrategia? Hasta a final da estrategia, ao final da estrategia ao 100%, a día de hoxe unha porcentaxe pequena, neste momento en vías de rematar a licitación do contrato de comunicación que leva vinculado todos os gastos añadidos. Gracias. Rafael. A eso iba que non había contrato de comunicación. Vale. En que momento está o proxecto deseñado polo anterior goberno en Don Ramiro? Paz. O contrato, o diseño de Don Ramiro está moi avanzado e en breve pois o coñecerán. Rafa. Bueno, moitas gracias. Cal é a previsión de execución do proxecto de Don Ramiro? Paz. Pois o que nos marque hasta o final a liña, o que nos marque hasta o final a estrategia. Temos ano e medio por diante. Señor Crespo, que se facemos así paz, non sei que tal, parece que lle quitamos importancia ao que estamos facendo, vale? Eu estou cumplindo co que dixen, de acordo? En que fase está o proxecto de execución das plataformas de Principal e Xoaquín Loriga, deseñada polo goberno anterior? Hai rebaixa de calidades no proxecto, data prevista de inicio e finalización? Non hai ningún tipo de rebaixa nas calidades, se aminorou o tramo de actuación con calidades nas mesmas condicións que tiñan vostedes e está a iniciarse, está definitivamente adxudicada a empresa. Gracias, Paz. Eu creo que sí que hai rebaixa de calidades. Non lle sorprende que falen vostedes precisamente das aportacións que tiña que facer o Concello de Lalín cando hai 6 millóns de euros en remanentes que podían dispoñer deles e que non foron executados según a última liquidación? Gracias. Paz. Nin a mínima preocupación. Eses 6 millóns de euros de remanentes teñen todos destino e destinos todos necesarios e demandados pola nosa veciñanza. Gracias. Sí, pero a miña pregunta era outra, que decir que poñan en cuestión que se pudiesen facer este tipo de actuacións pola parte que pon o goberno, cando evidentemente vostedes deixaron de executar 6 millóns de euros que podían facelo perfectamente. En que momento está a obra prevista da avenida Xosé Cuíña? Xa o vi na plataforma de contratación. Cales foron as modificacións do proxecto? Existen alteracións na súa calidade e se están pechadas as negociacións cos propietarios? Gracias. Conta con todos os permisos sectoriais, temos todas as reunións xa celebradas cos propietarios, vaise a facer a ocupación directa ca maioría, uns poucos propietarios quixeron venta e de forma xa o antes posible xa irá tamén a licitación desa obra. Gracias. As verdes peonís de Xaxán e Goiás, cal é o momento na súa execución?
Neste momento estánse executando esas dúas sendas, excepto en hai un problema por unha alegación que presentou unha persoa vinculada á zona e estemos neste momento parada esa actuación. Esa licitación foron 2 lotes, Goiás e Saxán, o outro non ten ningún problema. Vale, a Smart City, se me pode comentar en que momento está toda a liña dedicada a Smart City, se considera que está executada ao 100%, liña, por certo, deseñada no 90% polo ex-concelleiro de Compromiso Tomás Vilariño, co que puiden falar deste tema no día de onte. Vinculada ca actuación da principal, como lle digo, de forma inminente xa vai a iniciarse esa obra. Estamos tamén xa para rematar esa liña de actuación con outras contempladas, como pode ser varias que ao longo da semana tamén lle daremos detalle. Bueno, está vendo que non estou sendo agresivo con vostede como me comprometín, porque creo que non o merece, ademais, non? Simplemente buscamos información. En canto aos fondos FEDER, só lle vou fazer un par de preguntas. A que foi debido a que a Xunta de Galicia trasladase ao goberno anterior que para esta cuestión había 4,6 millóns de euros e finalmente atopámonos con que hai 3,6 á espera de que veña ese maná anunciado polo actual alcalde en este momento? Digo porque estes proxectos estaban definidos, feitos, a falta da firma do presidente de Aguas de Galicia e de repente desaparece 1 millón aí que non sabemos a onde foi. Non, responde ti, estáche preguntando a ti. Responde que non sabes e listo. Xa lles contestarei eu. É que senón non acabamos máis. Vale, pois venga. No, vamos a ver. Eu expliqueiche que os 3,5 millóns de euros que había en fondos europeos vanse a convertir en 6 e pico. Por que? Porque houve outros concellos que non executaron a súa parte. Entón, eso vais a fazer un tanque de tormentas que con eso arregla. Primeiro fixos un estudio de viabilidade de como estaba o noso alcantarillado en xeral, os defeutos das depuradoras, etc. Ese estudo, que costou, axudicou a Xunta de Galicia, Augas de Galicia, en 200 e pico mil euros ou 300.000, non me lembro agora exactamente. Entón, ese estudo é o que determina o que hai que facer en la LIN. O que hai que facer en la LIN está en torno a 30 millóns de euros. En torno a 30 millóns de euros para deixar todo o que é o saneamento dun pobo que creceu como crecemos nós e como teñen casi todos os problemas todos os concellos, para poder sanealo axeitadamente. Co tanque de tormentas, según un informe, eso arregla un porcentaxe moi alto da depuración deste pueblo. Motivo polo que estamos traballando no tanque de tormentas. Asegurolle que desde hai un ano e pico. Asegurolle que hai un ano e pico. Ese tanque de tormentas vai a valer 6 millóns e pico de euros. Bueno, pois, os 3.600.000 euros que tiñamos, menos 300.000 son 3.300.000. Bueno, pois eso vais a convertir en 6 millóns e pico gracias á nosa xestión. Gracias. Sí, vexo que non me quere contestar. É dicir, había 4,6 e pasaron a 3,6 menos 3. Non, eu non teño esa información, lo siento. Sí. Non, eu non teño esa información. Perdón, é que o falamos en pleno. Ademais, eu digo que non teño esa información. A miña pregunta é se caeron deses proxectos precisamente as depuradoras de Prado e Vilatuxe, como dixo vostede. A ver, deixeme preguntar, por favor, despois xa me conteste. As depuradoras de Prado e Vilatuxe en pésimo estado as dúas, non é de agora, evidentemente, pero que dixo vostede aquí en pleno que se caeron deses proxectos e que había que asumilas con fondos propios. Cando estaban aprobadas no proxecto, falado cos técnicos da Xunta, cuantificadas e a espera simplemente da firma do presidente de Aguas de Galicia. Entón non entendo por que ten que pagar agora. Deixeme 10 segundos. Non entendo por que ten que pagar as depuradoras de Vilatuxe e de Prado agora o Concello de Lalín cando había fondos asignados precisamente europeos, fondos FEDER a esta cuestión. Ben, é mentira o que vostede dice. Nunca houbo aprobado nada da depuradora de Prado e Vilatuxe. Nunca houbo aprobado nada. Nunca. Bueno, pues demóstremo, pida documentación. Perdón, haberá algún expediente aquí na casa, non? Perdón, non. Eu estou dicindo, haberá algún expediente na casa. Eu non teño coñecemento de que con cargo a eses fondos estuvera aprobado Prado e Vilatuxe porque é mentira. Non estaba aprobada a depuradora de Prado e Vilatuxe, non estuvo nunca. Perdóname. Aquí non hai ningún... A ver... Señor Cuíña, eu nunca tuve esa información na miña vida.
Nin a teño ahora. Nin a teño ahora. E aquí, pero escoite, pero vamos a ver. Eu quero pensar que se iso é como vostede dice, aquí habría un expediente creado ou algo. A ver, eu que dixen é que a depuradora de Prado e Vilatuxe hai que facelas. E temos que asumilas con fondos propios, porque dentro dese plan non se poden meter. Eu que me dixeron a min en Augas de Galicia. Non, perdóname. Non. Asegúrolle que eso non é así. A ver, estamos nunha comparecencia. Usted pregunta o que queira, eu respondo tamén o que queira. A ver, pero iso é un rogo. Fágame un rogo ao final do pleno. A ver, estamos nunha comparecencia. Rogos, agora faga a pregunta. Eu digo a pregunta. Non hai proxecto da depuradora de Prado e Vilatuxe en Augas de Galicia. Non o hai. E se o hai, eu non o vin, nin mo dixeron, nin o vin. Outra cousa é que eu, en vez de meter, cando había que repartir 3 millóns de euros, sin dúbida, se se puderan meter, eu claro que as metía, pero é que nunca soubo, e aquí non hai ningún expediente elaborado, porque, a ver, eu quero pensar que se vostedes foron falar con alguén de Augas de Galicia, habrá unha documentación mínima en algún sitio. En esta casa terá que haber algunha documentación. Varias veces no pleno, que o técnico chamou aquí, primeiro falando con Celia Alonso, pedíndolle primeiro discreción porque tiña medo que caeran se superan por non ser un concello do Partido Popular. Digo yo claramente que foi así. Despois, que había 4,6 e o que non sabemos é porque quedan 3,6 menos 300.000. E eu insisto, estou convencido que vostede preferiría que pagasen isto os fondos FEDER, como é máis lógico, que ter que tirar do peto do Concello de Lalín. Estou convencido. Ademais, pero non me diga que minto, porque o que lle estou contando é absolutamente certo. Cuestión, perdón, que non hai ningún expediente nesta casa con ese convenio. Cuestión que pode certificar todos os membros do anterior goberno aquí presentes, porque falamos ata en pleno. E vostede dixo que caeron deses fondos en pleno tamén a depuradora de Prado e Vilatuxe. E eu o que lle pido é que loite polos veciños de Prado e Vilatuxe en unha cuestión neurálxica que necesitan. E que se nós, perdón, e que se non, e que se nós, no, xa remato. Isto é unha Prométolle que xa remato. Señor Crespo, prométolle. Pero vostede quéreme soltar aquí un meeting sobre o que vostede quere dos fondos FEDER, que non fixeron nada en 4 anos, por favor. Quéreme soltar un meeting. Pregúnteme o que queira, eu vou responder o que queira. Faga unha pregunta concreta, por favor. Non me diga que quere cos veciños de Vilatuxe. Usted faga unha pregunta concreta. Por que vostede ocultou o anterior goberno cando estaban aprobados en 2014 eses fondos FEDER por valor de 4,6 millóns de euros e non dixo absolutamente nada o goberno anterior ata que nos chamou un técnico da Xunta e así nos enteramos. É totalmente mentira e demostra a incapacidade manifesta dun goberno totalmente desbordado e que non tiña nin puñetera idea por onde andaba. Outra pregunta. Respondinha. Está ben, hai un disco de Love of Lesbian que se chama Maniobras de Escapismo, é algo que acaba de facer vostede. Nada máis, fin da miña parte da comparecencia. Moitas gracias. Pero, por favor, señor Ucuña, que se alguén activou os fondos FEDER foi un servidor. Eso é totalmente mentira. Eso é totalmente mentira, pero vostede quere que é verdad, ala vostede. Eu asegurolle que é mentira. Mire, no ano 14 ou así, eu pedinlle, non sei se 14 ou 13, era conselleiro Agustín, e pedinlle que había que ter fondos FEDER para a depuración do interior e non só da costa, que só iba para a costa. E Agustín Hernández, a petición miña, meteu nos planes de Europa, meteu o de Lalín. Pero logo non me preocupei. Pero, por favor, porque eses fondos non os sabía, porque estaban pedidos pero non foron autorizados, nin moitos menos. Eu non teña comunicación ninguna. Pero mira unha cousa, se realmente vostede cree que se realmente eu soupera que nos habían dado 4 millóns de euros ou 3.600.000 euros, vostede cree que non iba a dicir ao medio de comunicación? Está de broma, Inda que quedaran sin executar, está de broma. Porque iba a vender eu como a consecución miña. Bueno, venga. Perfecto. Mire, eu creo
eu creo que realmente sabedes pouco como funcionan os fondos europeos e moito menos como funciona a Xunta de Galicia. Porque se vostedes souperan como funciona a Xunta de Galicia, se souperan como funciona, comprobarían, mire, nós agora, por exemplo, imos coller o doble do que nos toca porque hai outros concellos incapaces de poñer os terreos a disposición. E por iso imos coller o doble do que nos toca, senón daríamos os 3.300.000 euros, punto. E se nos dan 6 millóns de euros, é por algo. E creo que iso é por xestión, con todos os respetos e con toda a modestia. Moi ben. Por parte do PSOE, quen pregunta? Alba, ten a palabra, Alba. Bueno, hoxe tocalle comparecer aquí a Paz Pérez para explicarnos como vai a execución do DUSI. Realmente é a primeira comparecencia real, porque a outra, bueno, foi máis ben un amago de meeting, co cal quero darlle os parabéns a Paz por ter un pouquiño máis de valentía que o resto dos compañeiros. Ao longo destes 2 anos que levamos aquí, fixemos varias peticións de comparecencia e algún dos que somos novos e pensamos que nunca íbamos ver algunha. Vou tratar de facer as preguntas o máis rápido posible. Creo que as respostas tamén poden ser moi breves. Algúnhas saltareime porque xa ya respostou máis ou menos a Rafa, entonces irei nas facendo como poida. Primeiro, en canto á concepción da estrategia, vostedes falaron, bueno, falan unha e outra vez de que ten moitas liñas de actuación e de que non as houberan feito, bueno, de que non a houberan plantexado así. Isto, máis ou menos, xa lle respostou a Rafa, pero depois tamén quería preguntarlle... Alba, se non queredes eternizar isto, fai as preguntas que estimes oportunamente. Xa, pero se lle respostou a Rafa, non a preguntes, por favor. Non me entenderá algo que me ten que respostar. Non, pero ti fai a pregunta, e ela que responda o mellor que sepa. Din que son moitas liñas de actuación, como falamos antes, pero sabe que a Edusi de Lalín non ten máis liñas que outras cidades, como, por exemplo, Pontevedra, Redondela, Ponteareas, etc. Gracias. Paz. Sí, nos conocemos outras DUSIs e son bastante diferentes a de Lalín. Aquí rediseñaron as liñas que están, que son 15, que son moitísimas, que as dificultades que generan, como xa mencionei antes. Gracias. Espera, Alba, espera, que teño que cambiar. Isto leva 3 segundos de retraso. Perdón. Sí, tes a palabra. Constalle algunha notificación por incumprimento de prazos de execución dende o Ministerio ou dende o FEDER por o período do goberno anterior? Gracias. Ninguna, nin do anterior, nin do actual. Alba. Perfecto, preguntaba isto porque atopei varias notas de prensa onde Crespo estimaba ou vaticinaba que non se iban cumprir os prazos. En canto a cal é o grado de licitación, adxudicación e execución, xa non lle vou a preguntar as porcentaxes porque entendo que van no dossier que nos pasou agora. Sí que quero decir que antes falábase do 3% que tiña cando entraron no goberno. O obxectivo naquele momento marcado polo Ministerio era ter adxudicado o 10% da estrategia ao 31 de 12 e o Goberno cumpriu sobradamente chegando ata o 15%. Cando marchou o anterior Goberno ou cando entraron vostedes, funcionaba correctamente a aplicación de datos do Ministerio? Estaba funcionando, pero tiña as súas eivas, Para levar a cabo de proxectos houve cuestións previas como contratar asesoría técnica, personal específico, cofinanciamento, etc. Estaban todos estes contratos executándose ou en selección de persoal cando vostedes chegaron? Sí. Cal dos varios elementos imprescindibles dos elementos imprescindibles para poñer en marcha a estrategia xa estaban funcionando. Prescindiron de algún destes elementos de xestión? A excepción de que a asistencia que vostedes tiñan, pois, como coñecerán, tiña unha data límite e esa data xa rematou. Mudaron o organigrama máis aló do cambio de nomes lóxicos? A que organigrama se refire? Refírome ao organigrama, a estrategia ou ao de persoal. Iba con cargos políticos, vale. Tivemos que actualizar os datos dos responsables de cada área, os cambios lóxicos por os cambios políticos, obvio. Pero eso xa ven marcado por implícito. Un novo cambio de goberno. Cambiaron significativamente algo no Comité Antifraude ou na equipa de dirección salvo os nomes lóxicos polos cambios políticos? Non se cambiou nada, vais actualizando a medida que vai avanzando a Edusi. Celebrándose as reunións, a última celebrouse no mes de marzo.
Estas preguntas simplemente eran para, polo que se ve, pois seguen máis ou menos co mesmo esquema organizativo co goberno anterior. En canto ao obxectivo tecnolóxico e digital, aquí sí que quero dicir, e isto non é unha pregunta, que non están colgadas as actas do 2019 nunha web que costou miles de euros. Da web de la LIN Suma 21 non aparecen os documentos cos cambios levados a cabo na estrategia, contravindo as normas de información e publicidade. E o que si atopamos son os contratos publicados, que supoño que serán todos. Destes contratos podemos ver que 31 dos 45 totais foron feitos polo anterior goberno. Aquí nos preocupa a pouca capacidade executora, xa que salvo o Smart City ou o programa de pagos online, pouco se fixo. Que acción van poñer en marcha para completar este eixo máis aló do sistema dos plenos que xa estamos a utilizar ou das webs? Debemos escoitar antes que estamos a rematar a licitación do contrato de comunicación, polo tanto, nese momento tendrá sobrada información e detalle de todo o que conleva. O Smart City está activo? Parte dos Smart City, sí, outro está vinculado a outras líneas de actuación, como pode ser a actuación da principal, é Joaquín Loriga. Si está activo, porque hai sistemas que non funcionan como o sistema de aparcamento? Pois como calquera actuación poderá ter erros. A Smart City non era solamente aparcamento, hai outras actuacións que están contempladas dentro desa línea. Estame a decir que pagamos e certificamos algo que non está funcionando. Non certificamos nada que non este funcionando, certificamos parte do que está funcionando, que é diferente. E a outra parte? A outra parte está por executar. En canto a reducir a pegada de CO2, que o objetivo é avanzar no modelo de vida... A ver, non nos expliques... A ver, por favor. Eu agradezco que non nos expliques os obxectivos. Fainos a pregunta, fai a pregunta. A ver, temos que acabar a reunión dunha vez. Entón... A ver, vamos a ver, pero eu que vos pide que vos centredes. Preguntade o que queirades, pero non fagades unha introducción da pregunta, porque aquí o que máis o que menos sabemos de que vai. Paz sabe de que vai, e ti tamén se te explicou Nico, saberás do que vai. Supoño que as preguntas xa faría el, digo eu, porque senón desto, senón algunhas non as farías. Por eso che digo, entón, ti fai a pregunta que queiras, que Paz conoce o tema do dossier á perfección. Entón, fai a pregunta que che respondemos xa ao direito. Pregunta, por exemplo, en que vai consistir a obra, que orzamento ten e cando teñen previsto licitar e executar, se non explico de que obra é, como é contestar? No, pero a iso que acabas de dicir, porlle, a obra de tal, xa está. Vale. A eliminación do cortizo está lista e queda envolvente de arena. En que vai consistir a obra, que orzamento ten e cando teñen previsto licitar e executar? Gracias. A que te refires concretamente? É que o detalle telo todo no que che entreguei xa, Alba. Está aí todo. Pero se me entregaste xa a mañá, como podes comprender, eu ou pregunto ou leo, pero as dúas cousas non as dou. A actuación do Lali Marena está prácticamente para rematarse. Falta o último avance, que está un pouco supeditado, porque desa actuación era responsable Antonio Bernal, como sabedes está de baixa, entonces non nos genera... Perdón, escoitadesme, ainda que non quede grabado. A situación de retraso é esa. Cambio de tercio. Isto non é posible. Alba, fai as preguntas todas, por favor, Paz, toma nota e respóndellas todas xuntas. Ten a palabra Alba Forno. Pero que non se pode cambiar as regras do xogo por medio do camiño. Bueno, pero a ver, eu non quero cambiar as regras do xogo, pero que senón, vamos a ver. A ver, eu que teño, a ver, a mí molesta, non se dá feito a mí hai algo que me molesta moito, que é preparar algo, o sea, eu paso o meu tempo preparando unha cousa que, como vostede dixo, eu obviamente non teño información toda. Nin fun redactora do DUSI, nin o son ahora, nin estou traballando con ele. Entonces, non pode ser que cheguemos aquí e que as cousas cambien cada 35 segundos. Porque como eran as comparecencias cando estaban vostedes de oposición? Vamos a acabar isto dunha vez. Faga a pregunta, por favor. Xa fixe, pero estou intentando facelo, pero que non me deixan. A ver, como que non a deixamos? Faga a pregunta. Cinto verde, a ver, xa está, cinto verde. E ti non contestes, non te dei a palabra, vale? Porque é que vamos a ver, é que este sistema funciona como funciona, vale? Entón, eu necesito ter un tempo, porque senón non hai forma humana de controlarlo, nada. Entón, por favor, faga a pregunta que estime oportuna, e cando termine, dime, terminei. Vale. Vale. Cinto verde, esta é unha curiosidade. Por que sacaron o nome de cinto verde da sinalización? Vale. Paz.
Pois nada, en concreto, por poñer a definición que se corresponde ca actuación. Gracias. Nada máis. Alba. A que van a dedicar o sobrante do cinto verde? Sabemos que pouco é, pero queremos saber se teñen algo. Pero por favor. Pero por favor, é a prisa. pero por favor. Pois a prisa, acabo de dicirche que, por favor, que esperes que poida activar o micro. Se non nos escoita, non queda grabado. Ese é o problema. Non é o problema de que non escoitemos nós, é que non queda grabado. Sí. Se lles dá igual a Paz e a ti, se vos cambiade o sitio, o teu micro está activo. Non, porque este é o micro que controla a presidencia do Tinglao. Pero se só teñen que falar eles dous. A ver. Veña. A ver, Escoitade, que non podíamos ir acabando. Veña, que a mí pouco me queda. Alba, fai a pregunta. A que van a dedicar o Non vos sobrante do preocupedes, cinto que verde? relajámonos todos e facemos isto como queirades, ao vosso gusto. Se queredes. Veña, Alba, con tranquilidade, fai a pregunta e cando acabes dimo. Espérate, se ve que fago. A que van a dedicar o sobrante do cinto verde? Terminei. Vale. Ten a palabra, Paz. Os sobrantes son en torno a 82.000 euros. Dentro do diseño que habíades deixado estaban xa unhas sendas definidas. Para iso non chega. Entonces, a previsión é incorporala dentro da actuación que se vai a facer en Don Ramiro, porque entonces quedaría toda esa zona pois completa. Gracias, Paz. Alba. Vale, da principal a Lóriga non lle vou preguntar porque xa lle resposto a Rafa a maioría das preguntas que tiña. O que sí que lle quería preguntar é, non creen que é necesario apostar por un modelo de cidade ou vila máis sostible coa peonalización? Gracias. Paz. Dentro da actuación que vamos a facer, cumplimos ao 100% o obxectivo da peatonalización. Gracias. Alba. Non cree que facer espazos para os coches vai en contra da propia estrategia? Gracias. Pois nin o creo nin me pon en dúbida cando a autorización está validada polo propio Ministerio. Alba. Vale, en canto a Xosé Cuíña, a maioría xa lles respostou tamén a Rafa, eu tiño unha dúbida que era o do firme, porque no seu momento votaron en contra de asfaltalo. Como vai compatibilizalo ora ca nova obra? Gracias. A nova obra ten un tramo definido, non interfire no que é o novo firme. Non sei vostede a que se está referindo con esa pregunta. Gracias. Alba. Refiro-me se o van facer ao mesmo tempo, se van a poñer o firme ben ou se non, ou se van facer dúas obras en tempos distintos. Por favor. Gracias, Alba. Paz. Dentro da actuación con fondos FEDER está incluído o firme, evidentemente. Gracias. Alba. Don Ramiro, sabemos que é moi necesaria, fixo o estudo topográfico, marcáronse vivendas, o resto xa lle contou a Rafa. Creen que van chegar a tempo? Gracias. A ver, levanto pleno, Relaxémonos. Xa está ben. Gracias, Alba. Paz. Por suposto. Gracias. Alba. Vale, do albergue entendo que despois de todas as preguntas que fixo Rafa, entendo que a proposta sigue encima da mesa esperando un tempo mellor. Gracias. Paz. Así é. Gracias. Alba. Non cree que debería medirse algo máis en canto aos modificados encubertos que houve nas reformas da vivenda do Ribero? Gracias. Alba. Paz. Non é unha decisión nosa, é unha decisión que nos plantexan os directores de obra. Gracias. Alba. En canto ao apoio ao comercio e produtores locais, antes dixo que non podía ser dedicado para axudas directas, pero eso está claro, eso xa estaba claro, vamos. Creo que temos moitos xeitos de incentivar o comercio local, como con cursos ou con outras moitas formas. Non teñen nada pensado nese eido, a curto plazo. Gracias. Paz. A curto plazo, xa de forma inminente, xa presentada e xa levado á Xunta de Goberno, xa está previsto dentro do Plan Talento 4 bloques de actuación: emprendemento, juvenil, novas TICs, agricultura e gandería. Gracias. Alba, ten a palabra.
Remato. Iba a facer unhas preguntas do Concilia, pero realmente quedei un pouco preocupada co da non admisión do programa. Entón, que quedara preocupada fagas, que lle responde sin problema ningún. Nada, estáse priorizando a admisión do Concilio por criterios sociais? Perfecto, gracias. Alba, Paz. Evidentemente, hai un respaldo que demanda ese servicio e, polo tanto, por iso se está mantendo neste momento con fondos municipais. Moi ben, gracias, Paz. Alba, ten a palabra. Rematei. Gracias. Paco, ten a palabra. Sí, nada, un pouquiña cousa. Bueno, eu son dos que pensa que, digo para que se entendan estas poucas preguntas, que o Duxi é un caramelo envenenado, foi para nós seguramente e para vos tamén, por toda a burocracia que Neso supón. coincidimos. Que? Neso coincidimos plenamente. Bueno. Digo, entón tamén parto diso a hora de facer as preguntas, vale, desa premisa. E tamén parto do seguinte, que hai proxectos que, como os descafeinachedes, para nós carecen do máis, o de moito sentido inicial ou do máis absoluto sentido final. Que quero dicir con isto? Como é posible que se poda dicir que cumple os obxectivos de patronalización as actuacións que ides facer? Gracias, Paco. Paz, ten a palabra. Espera ver a obra, se non veo o proxecto e despois falamos. Van pasar coches por encima deles? Nalgún momento, sí. A cales te refieres, Paco? Non, pero a principal. Sí, van pasar coches. Entón, onde está aí o sentido pionero? Un semi-obxectivo. Non, estou falando dos obxectivos que se aseguraron nesta comparecencia que se cumplían. Eu digo, é imposible que se cumpra un obxectivo. Perdona. Espera, volve a fazer a pregunta, Paco, para que quede registrada. No, digo, a pregunta era se se estaba cumplindo, como era posible que aquí se dixera que se estaba cumplindo co obxectivo de patronalización en certas actuacións do EDUSI. E a contestación que me dá vostede é que sí. E eu digo que, e a segunda pregunta é, como é posible que iso sexa así se os vehículos van seguir transitando por encima desas actuacións? Señor Paco Vilariño, estamos cumplindo os obxectivos que están definidos na actuación da EDUSI. Vostede cree que... Perdón. Dalle. Vostede que pensa que é compatible peatonalizar e que os coches pasen por riba das zonas que se peatonalizan? Gracias, Paco. Paz. Si está validada esa medida, teño que pensar que sí. Gracias. Non é contradictorio facer un investimento importantísimo público en facer unha rúa peonil para que pasen os coches por riba desa actuación? Gracias, Paco. Paz. No momento que se impida que pasan os vehículos por encima desa plataforma, pois deixa de ser e vai a cumplilo. Gracias, Paz. Paco. No momento que pasan os coches por encima desa zona, deixa de ser peonil. Entón, correcto, entón non se incumple ningún obxectivo peonil. Paz. Dígolle que estamos a cumplir o obxectivo definido dentro de EDUSI. Pero como é posible cumplir un obxectivo cando vostedes van a facer un investimento millonario? Como é posible que se vaya a cumplir o obxectivo peonil, insisto, se sobre as zonas onde teñen que primar a mobilidade das persoas van circular vehículos? Para que sentido ten esa actuación? Home, ten o sentido que a filosofía é distinta, a nosa da vosa. Quen comparece? A ver, usted que sentido ten esa actuación? Paz, respóndelle. É que a resposta casi é que estamos tendo un diálogo de besugos. Estou dicindo que estamos cumplindo o obxectivo da EDUSI. Vale, gracias, Paz. Paco. Eu, de verdade, que sei que é unha forma de falar, pero besugo non me considero. Non, é unha broma. Non yo tomo por aí. Quero dicir,
de verdade, e como reflexión, a mí me parece unha auténtica barbaridade gastar cartos para facer unha rúa en plataforma para que despois pasen vehículos. Queda aí. Remato, 3, 4, só me queda. Está algún proxecto en perigo? Paz, ten a palabra. Espera, por favor. Ahora. Recoñezco que nos gustaríais máis rápidos, pero, bueno, somos conscientes do que temos. En perigo, pensamos que non. Asegura vostede que non se vai perder ningún fondo? Perdón, Paco. Asegura vostede que non se vai perder ningún fondo dos que hai adjudicados para Edusi, ligado obviamente a algún dos proxectos? Paz. Como dixen na miña introdución, estamos traballando intensamente para que no prazo que nos queda ano e medio poder ter definido e rematado ese porcentaxe do 37% que temos pendiente. Espera, Paco, espera. Ahora. Asegura vostede aquí, en sesión plenaria, que ese 37% se vai cumplir na súa totalidade? Pero, a ver, Paco, estás preguntando o mismo reiteradamente. Estás dicindo que ela cree que sí, pero mira, imagínate, mañá hai un cataclismo e o secretario desaparece, por exemplo, e o interventor é máis o tesorero e quedámonos sin corpos nacionales, vai se cumplir o objetivo do sí. Non, pero se non ocorre un cataclismo, sí, Paco. Bueno, un cataclismo ou algo parecido. Entón que me conteste, se non é un cataclismo, pero... Vale. A ver, eu creo que dos fondos europeos, e vos sabédelo como nós, os concellos que están executando planes europeos, todos deixan flecos, todos, porque de repente unha cousa que fixeches non che aceptan. Punto. Entón ti fixeches así, aceptan xa non, danche os fondos non, e iso vai a ocurrir en todos os proxectos de todos os concellos. Sí. Está admitindo o goberno que se van perder cartos que se conseguiron polo anterior goberno? Home, eu aseguro que non, nós non queremos perder ningún can. Hostia, pero entón o que acaba de dicir agora é contradictorio. Bueno, eu xa. A ver. Vou rematando, de verdade. Non pensa que son moi optimistas, visto ese horizonte que vostede di de ano e medio, cando teñen bastantes que hai que contratar, facelo, licitar e realizar o proxecto? Paz, ten a palabra. Somos conscientes de que hai actuacións que necesitan permisos sectoriales e que poden aparecer imprevistos ao longo do desenrolo da obra, pero con ese coñecemento estamos a traballar, polo tanto... Nos aí o que sabemos é que nós o que queremos é ter contratado e feito todo, e asegurolle que con todo o que pasou en todo este proceso, asegurolle que algunha prórroga darán, nos digo eu. Se está contratado todo, ainda que estéis en executar, eu creo que vamos librar, creo. Vale, vostedes siguen pensando, dixo nesta comparecencia a contestación de unha pregunta do compañero, que lle parecían moitos proxectos, non? Paz, ten a palabra. Sí, claro que sí. Mencionei que son 15 líneas de actuación con todo o que supón. Que vostedes non farían esos proxectos, tantos. Sí, pero... Paz. Claro que faríamos. Outros millores, supoño, cada un faría os seus. Os proxectos poderían estar unificados. Co cual, pois, bueno, xa empezando polas licitacións, pois serían moito máis áxiles. Evitaría unha carga de traballo. Gracias. Para, Paco, para, espera, por favor. Ahora, ten a palabra. Por rematar. Si esa premisa da que vostedes parten, que pode ter certa lógica, e logo porque incluso hoxe nesta comparecencia siguen pedindo distintos proxectos que farían máis proxectos e que precisamente lle botan en cara ao anterior goberno que non se contemplaran outros proxectos noutras zonas do noso concello. Gracias, Javier. Francisco, Paco. Penso que o plantexamento non é ese, señor Paco Vilariño. Dentro do que estaba definido, ten unhas líneas de actuación dentro dunhos obxectivos, dos 4 obxectivos que ten, e son inamovibles. Gracias. Paco. A ver,
A ver, vostedes acaban de dicir que nos fomos a moitos proxectos, co que iso ocasiona a hora de tramitar administrativamente. E ao mesmo tempo, cando eran oposición, e hoxe mesmo din que en varias zonas que non actuamos en distintas zonas do rural que vostedes farían, o sea, engadirían máis proxectos. Perdón, espera, acaba a pregunta. Paco, tes a palabra, acaba a pregunta, porque senón non queda grabado. E acabo. É que de verdade, o tema do albergue. Vostede di textualmente que está en espera ou textualmente nun momento que poida xurdir. Cal é a verdadeira razón pola que vostedes se cargaron o albergue? Gracias, Paco. Paz, ten a palabra. A nosa decisión está avalada por un estudio socioeconómico que se fixo, onde apareceron recollidas unha serie de demandas pola nosa veciñanza, e así se planteou, e como dixen antes, para nós, e planteado co Ministerio, porque sí que é unha actuación que xa está admitida, é que dentro dos obxectivos desa actuación era a regeneración urbana. Regeneración urbana, mantendo un edificio como é o que se pretende demoler e actuar e facer un edificio en condicións óptimas, non se cumplía ese obxectivo de habitabilidade dentro do noso criterio e contrastado co Ministerio, así non lo validaron. Vostedes iban a manter un edificio na esquina que neste momento casi está en estado de declararse en ruína, que é o edificio da esquina, onde estaba anteriormente a biblioteca, que é no que se pretende actuar. Gracias, Paz. Paco. Eu si quere falolle das miñas vacacións no ano 2002, pero non era o que lle preguntaba en absoluto. Por iso, a cuestión é, por que vostedes se cargaron o albergue? Introduzco. Que sentido ten a actuación que se fixo nesa zona sin o motor e o pilar fundamental desa actuación? Porque, ademais, é tan evidente que neste momento, cando incluso o centro de saúde, e isto a min dimo os veciños, digo que igual os veciños desa zona pois teñen algún problema co aire que lles ven, pero os veciños dali, cos seus negocios tamén están moi preocupados e entendían que o albergue era algo que desde logo iba a dinamizar o conxunto da vila, obviamente, pero esa zona en concreto moito, e están preocupados porque van sacar, obviamente, aí, se non cae antes, o centro de saúde, e, polo tanto, hombre, que actuación, que sentido ten ver esa actuación sin o albergue? Vostede faría esa actuación se non fixera o albergue? A que hai agora mesmo ali? Gracias, Paco. En términos de dinamización, que por onde vostede parece que é o obxectivo do albergue, espere a ver o proxecto dese edificio, despois dirá se iso vai a dinamizar igual ou tanto como podría dinamizar o albergue. Gracias, Paz. Paco. Por que non queren un albergue na LIN? Perdón. Paz. En ningún momento dixamos que non queríamos un albergue, dixamos que quedaba aplazado. Gracias, Paz. Gracias, Paz. Hai algún membro da súa lista que condicione precisamente que vostedes non vayan facer, e isto que conste, obviamente, que eu aseguro que vostedes non van facer o albergue? A ver, porque acabou a pregunta e fixo un parón, eu dei a voz a Paz e volveu retomar a pregunta. Eu, se queredes, facemos da seguinte maneira. Paco, fai a pregunta e cando acabes, por favor, dime, acabei. É que non sei onde quedei, perdón. Vale. No, o que estaba... Fai a pregunta e cando acabes, di, acabei. Vale, pois continuo co que hasta onde se escritou. Eu aseguro, e vostede, digo, para que me bote isto en cara, si me equivoco, que vostedes non van facer o albergue. Vale, nestes 2 anos. Como tamén lle aseguro que se temos a capacidade e a posibilidade de gobernar, nas seguintes eleccións, nos faremoslo realidade, porque vostedes saben de sobra que non o van facer, e non o van facer por intereses partidarios de membros que foron na súa lista. E iso é gravísimo. Por lo tanto, vostedes se cargaron. Eso non é unha pregunta, eso é unha acusación que vostede nos quere fazer a nós totalmente injusta, non ten nada que ver que a pregunta da comparecencia. Vostede pregunta o que estima oportuno, pero non faga unha pregunta dicindo que nós non imos fazer o albergue
porque hai unha persona da nosa lista. A ver, por favor, un pouco de respeto, se queren que o teñamos con vostedes. Faga a pregunta que estime oportuna. As súas afirmacións fagas que queira, pero non unha pregunta. Usted que quere que lle responda a Paz? Fágalle a pregunta a Paz e Paz responderalla. Eu non necesito... Pero que senón non sabe o que ten que responder. Home, eu aspiro que me responda a verdade. E estou preguntando, van facer o albergue? E están en espera. Pois dígame a verdade, non o van facer. Claro, é que non nos tomen os demais como parvos, claro. Vostedes non van facer o albergue. E volvo a insistilo en sesión plenaria. Non o van facer. E vostede ten que preguntar, non afirmar. Vostede pregunte o que estime oportuno. Vostede pregunte, van vostedes facer o albergue? E doulle a palabra a Paz. Home, claro, pero se lle pregunta a Paz, a súa máscara é azul e di Paz, bueno, depende do que lle dé a luz, non sei que. Pero é que a norma é así, ti preguntas o que queres e nos respondemos o que queremos. Ou queredes vos preguntar o que queres e nos respondamos o que vos queredes que respondamos. É que eu colmo. Remato. Non van facer o albergue e non o van facer por intereses partidarios de membros da súa lista. Moi ben. Mari Paz, ten a palabra. Mire, concluya. As decisións de xestión deste Concello son do Grupo de Goberno, única e exclusivamente, de ninguén máis. Que se vai a facer nestes 2 anos o albergue, pois non lle teño a varita mágica para decirlle se vai haber unha convocatoria que encaixe perfectamente esa solicitude. Se xurde, se solicitará. Se non xurde, pois o proxecto está preparado para sair. Moi ben. Terminou a comparecencia e remato eu dicindo que as comparecencias hai que regularlas de outra maneira. Este sistema non vale. Por lo tanto, sinto moito, pero este sistema non vale. Entón, o que vamos a facer é que, cando haxa unha comparecencia de calquera, o comparecente fai a comparecencia. Cada grupo pregunta o que estima oportuno, o comparecente recolle o que estima oportuno, ao acabar os 3 grupos preguntando, o comparecente responde, e xa está, claro. A ver, o regulamento que di que hai 15 minutos para preguntar, ou sea, que hai 10 minutos. A ver, déxame ver aquí o regulamento. Mira. Non o sei, era vostede o alcalde, se vostede non o sabe. Perdóname, sí, por suposto. Por suposto. Eu non teño ningún problema de Alzheimer de momento. Bueno, ao mellor sí. Mire, dice, se podrá pedir a palabra despois do... dice, cada grupo municipal... No, César, déxemo que non é. O das comparecencias. Comparecencias. Mira, non ten diferencia, non me preguntaste o que quixera, faltaría máis. Eu digo unha cousa, era un grupo só a preguntar, ahora sodes 3 grupos a preguntar. Hai que sumar as preguntas vosas, as de SOE e as do bloque. Non é. Non. Rafa, se non tes Alzheimer, como me diste a min, e supoño, espero que non o teñas, e tamén espero non te lo eu que estaba ali a pique e dixenlle, pique, recoñece isto que temos pruebas evidentes e acabouse a comparecencia. E negouse. E dixenllo, e vostede, quen estaba comigo? Estabas ti, estaba Eva, estaba Raquel. E se deixa o teléfono, poder ratificar. Dixenlle, pique, isto é unha evidencia, témola aquí. Reconoce isto, acabouse a comparecencia. Non quixo. Bueno, durante a intervención. Bueno, suizo sumarísimo, se suizo sumarísimo é o que fan vostedes, pero cada un fala da feira según lle vai nela. E vostedes van á feira, dan a súa versión, e nós imos á feira e damos a nosa versión. As dúas son legítimas, sí, ahora que cada un arrima as coas a súa sardiña tamén. Por lo tanto, mire, vostedes non nos van dar... Mira, nós estamos facendo... Non, nós estamos facendo... Advertinlo, Rafa, advertinlo. Teño a conciencia moi tranquila, advertinlo. Que non quería ir ali, advertinlo, dixen que reconozca aquí no pleno acabouse a historia, advertinlo, é máis, case yo pedín, non quixo, é seu problema, pero agora non vamos falar deso. Eu digo unha cousa, no tema do DUSI, se nós non deixamos contratado, non habría DUSI, según que o criticou Nico, non vos, que Nico criticou eses 30.000 euros que foron para PricewaterhouseCoopers, criticou no Nico. Despois vos fixeste a estrategia, nós faríamoslo de outra maneira, por suposto.
Non quere dicir que fora mellor que a vosa, nin peor, pero que iba a ser distinta, seguro. E, desde logo, eu teño claro que se pido fondos europeos, o que vou pedir é un programa que leve 2 ou 3 contratos, nada máis, porque dá o mismo fazer un contrato. Mire, pregúntelle vostede da contratación, supoño que non terá dúbida dos técnicos da casa nese sentido. Pregúntelle a Fátima, por exemplo, e diralle que o problema do DUSI é que o que ter tanto entramado burocrático é o que atascou todo. E, sin embargo, a Estrada fixo moito menos, e claro, mete un proxecto de 1,5 millón e de repente, imagínate que o DUSI levara un proxecto de 2 millóns con 3 contratos, houberas arreglado o DUSI. Claro, ao querer repartir moito, é dicir, café para todos, ten ese risco do café para todos, dá unha taza de café para todos. Eso é un problema. Queres atender a todo porque hai moitas necesidades e queres atender a todo e, pois, complicas a vida a ti mesmo. Eu podo te asegurar que Paz dedicalle moitas horas do seu traballo a sacar para diante o puñetero DUSI. Claro, pero tamén lle digo unha cousa, que todos os concellos, por desgracia, estamos tendo os mesmos problemas. As reunións que imos a Madrid, estamos todos máis ou menos no índice de execución parecido e cos mesmos problemas. E despois, que algunha cousa das que de repente vas facer, de repente que che digan que non che pagan, porque ao mellor houve un fallo burocrático tramitando calquera historia. E iso pode ocurrir. O que ocurre? Nós temos a sorte de que, máis ou menos, ímolo encarrilando. Nos vai dar traballo e chegaremos a tempo? Eso contamos, pero tamén lle digo unha cousa, que nós cando chegamos aquí, isto deixástelo moi verde, e ti, se eres objetivo, tens que recoñecelo. E as facturas, vos o que fixestes mal, é unha cousa. Mira, o que vos reprocha a vos do DUSI, basicamente, é que encargastes proxectos a empresas que, en vez de dicirlle un monto total, dicirlle, oiga, fágame a Avenida Xerocuña, ten usted 800.000 euros, porque o 20% é do Concello e o 80% é fondos europeos. Se fixerades eso, é agora primeiro que vos aplaudía. Pero, claro, por exemplo, tiñades 700.000 para a calle principal, e Abel fixe un proxecto de 1.200.000 euros. Entón, realmente, o Concello, se executa eso, non paga o 20%, paga o 60%. Sabes a gran mentira de todo isto por parte de comunicación do goberno? A gran mentira, o do 3%. Iso que moi ben nada. Estábamos cumplindo exactamente os objetivos marcados por Europa en porcentaxe. Ustedes andades por 3% como se nós non executáramos nada. Cumplimos literalmente por encima, mellor visto, do que exixía en Europa. O problema, por desgracia, se queremos seguir ganando a veciñanza, decir, non, que este solo se quita con 3%, como sabes ti, sei eu, absolutamente mentira. É absolutamente mentira. Ahora, que podemos decir como unha acción, unha bucle e tal, para que algunos non poden hacer, claro. nós agora temos un problema cos fondos europeos, e é que ven unha etapa de moitos fondos europeos que virán a través da Diputación, a través da Xunta e directamente aos concellos, e ou entramos polo aro con este sistema. Por lo tanto, case habría que montar para vencer o Concello, se tuvera capacidade e pudéramos, que non podemos, montaríamos un equipo para proxectos europeos. Tiña que haber un equipo aquí onde houbera un ingeniero, un arquitecto, un jurídico e un administrativo. E ese equipo tiña que estar funcionando solo para proxectos europeos. Cristóbal, tiña que ser algo concreto para eses fondos e que terminara cos fondos. O problema dos fondos europeos é que nós non temos dimensión estrutural en España para executar fondos europeos. Veredes que os 240.000 millóns de euros que teñen que estar a executar no 2025 non se vai a executar máis do 50%, ou 60%, como moito. Ou cambian as tornas ou non hai forma. E iso por qué? Porque imaginados o problema que temos nós, que problema ten con os fondos destes? Que concello da comarca podría executar fondos europeos? Ningún. Pois eso é injusto. Por qué? Porque, coño, a nos complicanos a vida, tendo máis ou menos con defeutos, pero tendo uns técnicos competentes e que ás veces nos dan bastante traballo de sacar as cousas para diante, pero máis ou menos saben por onde vai, se estudian os temas. E outros concellos que non teñen nin eso, que teñen tal, entón, claro, os fondos europeos están moi ben na teoría, pero nós, España, non nos preparamos para executar fondos europeos. E foi unha euba dos gobernos centrales de todos, de Aznar, de Felipe González, de Zapatero, de todos, porque non nos preparamos para eso. No. No, no. Si Pablo Casado, líder do PP, pretendeu, reuniéndose con 29 embaixadores, que non chegasen os fondos europeos. Eso é totalmente injusto. Eso é totalmente injusto. Totalmente. O que quería Pablo Casado é que non nos repartira como quen dixo outro a dedo Pedro Sánchez. É o que quería.
Ese é o que quería Pablo Casado. Que, por certo, que votoulle a favor vos, que manda carallo na Habana. Que lle votou a favor vos, que manda carallo na Habana. Ser un patriota é defender o que un cree que é mellor para a súa nación. Pero como? Que non, home, que non é así. O único que quería él... O único que quería él é única e exclusivamente que non nos repartira Sánchez a dedo, punto. Pero bueno, a ver se repartindo a dedo nos dá algo ao Concello de la Linga e xa lle agradecemos igual. Non se nos dá algo... César, aquí temos que votar algo ou non? Imos co punto 10, moción do PSDG-PSOE para declaración como actividades de especial interés municipal. A ver, o PSOE presentastes dúas mocións e logo tedes unha moción por urxencia, pero esta é para sustituir a unha, non? Sí, a ver, espera que... Entón, o punto 10, antes do punto 10, ou? A ver... Se sustituye la moción presentada por urgencia por... O sea, se sustituye la moción. Vale. Entón, como se fai eso administrativamente, César? Nada, quitamos e nada, repoñemos. Quitamos e repoñemos outros. A ver, pero... Deixamos un minuto, deixamos un minuto, non, nada, 10 segundos. Sí. A ver, simplemente que cando mandamos a moción estábamos traballando coa de hai varios meses que presentáramos e máis con outra, digamos, remodelada. Equivocámonos e mandamos a vella, entón démonos conta onte a noite e xa mandamos unha nova e dicindo, pois, eliminade ese punto e como aí non se pode, bueno, non se podería debatir porque non está vitaminada, ainda que basicamente é a mesma, pois eliminamos esa e vai a mesma, pero a actual, a que queríamos presentar por urxencia, simplemente eso. Vale, Abelino, ti tes a nova. Entón, o que facemos é que no punto 10, en vez de moción do PSDG-PSOE para a declaración como actividades de especial interés municipal, a gandería extensiva ou ecolóxica, varias actividades de interese social e as infraestructuras de recarga para unha mobilidade eléctrica, eso sustituyese por outra... Retírese do ordeno do día. Por outra que dice moción... Como vexa o secretario. Cámbiase pola nova, entón discutimos a nova. Ben, quen a defende? Non, pero non vai ao final por urxencia, ou vai agora, como que irades? Non, vai no sitio desta, porque realmente a ver, o que facemos é cambiar o punto 10 pola que metíades, o sea, o que facemos é unha reformulación do punto 10. Pero o punto 10 non son... Sería... A ver, como vexades? Bueno, non sei, como me digo o secretario. Pero está posto ao final como extraordinaria. Porque... No, pero vamos a ver, se facemos unha sustitución da moción antigua, por así dicirlo, do punto 10 pola moderna do punto 10 xa está. Xa, pero aquí había un dictamen e había non sei que, entonces é un pouco, a mellor é preferible eliminar ese punto. Votamos dúas veces esta que sustituye esta. Bueno, vale, pois xa está, veña, adiante logo. Vale, entón xa debatimos esta hora, César. Veña, quen defende esta? Román Santalla, ten a palabra, Román. Bueno, pues de forma moi breve, vou intentar por todos os medios, pois queríamos defender esta moción que ten en gran parte unha moción de carácter económico, de carácter social, por suposto, que pretende tamén a situar a Lalín pois na vanguarda da produción e utilización das enerxías limpas. Eu non quero estenderme moito nesta moción, porque a verdade é que xa presentamos nos inicios desta legislatura fai 2 anos, xa o vai facer 2 anos, e creemos que se daquelas era unha moción oportuna, hoxe incluso é máis oportuna, dado o cambio que está habendo, sobre todo, do que comentamos xa fai un anaco, na presencia que vai haber de forma importante de fondos europeos e, sobre todo, que van vir moi destinados e moi vinculados a un novo modelo de produción especial, de produción de enerxías limpas. E nos vinculámonos
ao carácter económico, porque pensamos que a LIN ten un potencial extraordinario, donde nós o vinculamos tamén, sobre todo, ao medio rural, sobre todo ás granxas con base territorial, ás granxas ecolóxicas, pero tampouco queremos deixar a parte urbana, todo o texido empresarial que temos, que ten a posibilidade, desde logo, de desenvolver e de producir enerxías limpias. E logo tampouco, no aspecto social, eu creo que temos que empuxar toda a posibilidade que ten para novos puntos de recarga, sobre todo, no apartado importante, que é raro que non o comentara o alcalde, pero no apartado importante que acaba de anunciar o Goberno, sobre todo para a rehabilitación de vivenda, creo recordar 7.000 millóns de euros, e dos quales non cabe a menos dúbida que a LIN vai ter aí unha oportunidade importante de inversora e, sobre todo, por de modernización para poñer o noso Concello adaptado a este novo modelo enerxético. Termino facendo un pouco alusión do que pedimos. En definitiva, o que estamos plantexando é unha reducción do ICIO, que pode chegar incluso hasta 90%, ata o 95%, e, por suposto, tamén unha reducción do IBI que creemos, según a legislación, que pode chegar preto do 50%. Insisto, é unha moción que pretende poñer a LIN na vanguarda, sobre todo, de un aporte no apartado económico, que creemos que é moi importante, no apartado social, porque tamén pensamos que é moi importante, e, sobre todo, na consecución dos fondos de Next Generation, que eu creo que van a estar aí, que vamos a ter moita disposición deles, pero temos que prepararnos para a súa consecución, senón, eu penso que imos chegar tarde. Gracias, Román. Imos con Francisco Vilariño. Ten a palabra. Non. Non. Compromiso, quen fala? Fernando Vilariño, ten a palabra. Bueno, pois nós estamos a favor desta moción do PSOE. Claro, queremos que se vayan implantando medidas neste Concello para as novas tecnoloxías que necesitamos para as instalacións gandeiras, que creo que se refiere a producir instalacións de produción de enerxía. Vémolo ben. Tamén vemos positivo de que se poidan bonificar o máximo posible as contribucións das instalacións. Tamén estamos de acordo tamén que o IBI se reduza ao máximo para as explotacións, porque sería beneficioso para todo eso. Pero despois das instalacións de enerxía para a automoción, tamén o vemos factible que se poñan canto antes, para que a xente o vaya utilizando, que se vaya servindo xa deses beneficios por aí, e nada máis. Gracias, Fernando. Ten a palabra Abelino Souto. Ben, bos días de novo. A verdade é que me costa un pouco, señor Santalla, por onde quer levar a moción, porque fíxome unha mestura de cousas co cal vou me ceñir o que redatan aquí na moción que presentaron. Adiantolles que non vamos a apoiar esta moción. Unha porque é unha moción que consideramos que mezcla bastantes cousas e dá a sensación ou creemos que é unha moción que ao fin traes aquí co obxectivo de intentar sacarlle os colores ao goberno cos impostos, que é un tema que sempre crea moita controversia, pero, cabe recalcar que neste Concello, comparado con outros concellos de Galicia, o nivel e a presión de impostos sobre os veciños está moi baixo, relevante con outros concellos. Cabe recordar tamén que na actualidade
existe xa unha bonificación do IBI aos inmobles de uso principal agrario, que está en marcha. Cabe recordar tamén que este goberno aprobou xa neste mandato unha bonificación que se chama Doing Business para que se poidan acoller aquelas explotacións que creen emprego e que, bueno, pois que evidentemente que xeren riqueza no noso concello, poden ter hasta 95% da bonificación do ICIO. Logo, pois tamén vostede fala das vivendas que construía a Administración e demais, dicirlle que eso xa está recollido tamén. E logo que tamén están recollidas todas as bonificacións para todo aquilo que se considere de carácter social, cultural, e todo aquilo, pois, por exemplo, como foi agora a construción do CIS e demais, que eso todo xa está recollido. A partir de aí, tamén hai que recoñecer que todas as actividades empresariais e todas aquelas empresas que se asentan e que ao final é con beneficio industrial, que teñen que pagar uns impostos mínimos, xa que son, pois, como digo, empresas que xeran unha riqueza e que están xerando uns beneficios e que evidentemente pois teñen que pagar uns tributos mínimos que son os que temos actualmente no Concello de Lalín. Pola miña parte, nesta primeira intervención nada máis, é dicirlle que xa que saca vostede tamén os fondos europeos que van a chegar, eses fondos son os que teñen que impulsar os proxectos empresariais e proxectos que sean viables e que xeren riqueza e que xeren beneficios e que sexan capaces de facer postos de emprego e de pagar os seus impostos correspondentes e que marca a legislación. Pola miña parte, nada máis. Gracias, Abelino. Román Santalla ten a palabra. Moitas gracias. É raro que vostede e máis eu e máis nós non coincidamos en esta, por menos no que son os principios. Logo despois eu podo entender que vostede ten unha disciplina política que é lóxico, pero no que son os principios desta moción é moi raro que non nos entendamos, porque ademais vostede, aparte de dicir o contrario do que pensa, pois resulta que se contradice na súa réplica, en este caso. Porque, primeiro, nós o que estamos facendo é facendo un novo planteamento. Xa conocemos os actuales, conocemos perfectamente, conocemos que hai unha bonificación do IBI nos establos que plantexou o anterior goberno, usted seguro que nos acorda, pero nós sí que nos acordamos que temos boa memoria, que pode chegar hasta o 95%. Recórdolle tamén que Lalín tiña os impostos máis altos de todos os concellos e sigue, bueno, posiblemente o siga tendo da súa categoría, pero o anterior goberno baixounos ao mínimo legal. É dicir, este tipo de cousas que non sei, eu non quero pensar, Abelino, que usas incluso a mala fe na contestación, pero é que eso está aí, é dicir, eso non é retórica, eso é a realidade da vida. Entón, o que plantexamos é un novo modelo que acompañe a nosa actividade agrogandeira, por unha parte, non cabe menos dúbida. É dicir, que temos unha actividade agrogandeira considerable e importante, temos unha industria, xa nos gustaría ter bastante máis, porque se nos foi un montón dela, pero temos 2 polígonos con unha capacidade industrial tamén considerable, e o que estamos facendo é que o novo modelo de produción enerxético que está aí e que se vai a desenvolver, sobre todo, desde o ano 21 hasta o ano 2030, que teña posibilidades en canto ás bonificacións legais que pode conceder o Concello, que en estes momentos, con respecto en exclusiva, as granxas xa teñen a bonificación no que é do pago do IBI, pero estamos falando de que hai que facer infraestructuras novas para poder producir enerxía limpia. Me refiero concretamente á enerxía fotovoltaica, que o que non queremos é que Lalín se quede fora de este novo sector económico, porque isto vai a ter un potencial extraordinario na produción para produción propia e incluso na produción para vender enerxía.
Mira, Avelino, para ben e para mal, nós, cando gobernamos un país, facemos cambios importantes. Por exemplo, Román, acabou o seu tempo. Nós temos que cambiar o imposto ao sol para que hoxe ti, ou eu, ou calquera dos que estamos aquí, podamos producir enerxía para nós e incluso para vender a rede. Ese é o que estamos falando. Gracias, Román. Paco, ti vas a intervir? Non. Fernando, tes... Vale. Vale, Paco, tampouco. Ben, eu creo que... Ai, Avelino, perdona. 3 minutos. Sí, nada, moi brevemente, señor Santalla, vostede lembrase, porque vostede xa estaba aquí na oposición, ou xa estaba aquí no goberno, e os demais non estábamos, porque eu creo que vostede non estaba e eu tampouco, vale? Pois entón, se vostede se lembra, tamén me pode lembrar eu igual que a vostede, porque creo que chegamos os dous aquí á vez, ainda que vostede leva moitos máis anos facendo política que a min, eso sin duda. Logo, decirlle que referente aos impostos que vostede fala, de que, bueno, o anterior goberno que baixou dos impostos, que non sei que, bueno, vostede contradícese, porque, mire, eu teño aquí un recorte do periódico onde o señor Nicolás poñía a hecatombe de porque se baixaron, porque se suprimiron as plusvalías a proposta do Partido Popular. Que hai que recordarlle que as tumbamos nós e o señor Nicolás casi parecía a hecatombe. E incluso a señora Varela asegura que a medida, bueno, iba a ser un desastre para o Concello. Co cal, señor... Termina. A ver, por favor, silencio, por favor. A ver, eu sei que a veces molesta cando quitamos a realidade, pero isto foi o que pasou, eu estou dicindo no tono máis calmado do mundo. Bueno, a ver, por favor, Vale. Por favor, deixa de intervir a Avelino. Dito isto, que as plusvalías se suprimiron grazas ao Partido Popular, señor Santalla, que vostede decía que sempre ese mantra que teñen de que o Concello de Lalín que tiña os impostos moi altos, que tiña os impostos non sei que, se comparamos o Concello de Lalín con concellos da súa mesma categoría, vemos como o Concello de Lalín levaba moitos anos e está entre os concellos máis baixos a nivel de impostos. E iso é unha realidade. O que non me pode comparar é un concello como Lalín con un concello con 1000 habitantes, porque evidentemente hai diferencias. Temos que comparar os concellos a formas iguales e, sobre todo, os impostos que se lle poñen, que pagan neste caso as empresas, por construcións e demais. Entón, sexamos obxectivos e comparemos os concellos de forma igual. E verá como Lalín, antes de que vostedes chegaran aquí, Lalín non tiña os impostos como vostedes queren vender unha e outra vez. Eu non vou entrar en máis debate, que podría entrar, non lle vou entrar a máis debate nesta moción, como dixen, pois vamos a votar en contra, sobre todo polo batiburrillo de cuestións que piden, e logo porque ademais creo que, por exemplo, referente ás renovables, creo que non lle toca ao Concello poñer a forza na implementación, senón creo que lle toca a outras administracións e non, como sempre, o Concello que sea quen teña que pagar e quen teña que apostar. Creo que cada un ten que asumir as competencias que lle corresponden. Terminou o plazo, Avelino, gracias. Román, se queres concluir un minuto... Só dame un minuto, que tampouco me fan falta moito máis. Mira, o Concello, Avelino, ten que facer o que lle corresponde. É só donde lle corresponde. Pero estamos falando de ICIO, estamos falando de bonificacións de IBI e, ademais, con temas moi concretos, como che dicía, incluso con un apartado de política social importante. Pero, bueno, é posible que ni siquiera te lera esa moción, co cual, pois, sigues falando do que te parece oportuno. En todo caso, este tema nós vamos a seguirlo traendo porque por aí vai ir o mundo, por aí vai ir unha parte da economía de Lalín, produciremos en Lalín incluso sistemas para producir enerxías limpias, señor Crespo, vou dicir así con toda claridade, e ao mellor Avelino non o sabe, non ten que sabelo, como se dedica moito ao Concello, pero os que non nos dedicamos tanto ao Concello, pois si o sabemos. Está habendo, afortunadamente, unha proliferación moi importante xa de produción, co cual terán que pedir as súas licencias, lóxicamente, aquí no Concello,
e esperamos que vostedes, na parte que lle corresponde, non lle vamos a pedir máis que a que non lle corresponde, pois teñan a ben apoiar, al menos no tempo tamén que corresponde, que eu non digo que sea para toda a vida, pero no tempo que corresponde, este novo modelo de produción enerxética, que se vai a sumar ao noso modelo económico, que está basado no que está basado, efectivamente, pero a produción enerxética vai ser moi importante. Moitas gracias, señor Santalla. Eu creo que esta moción, creo que a meteron, deronnos agora unha última, ou xa a última versión, pero creo que a meteron porque tiñan que cumplir o cupo de dúas mocións. Pero a moción non ven nada madurada. Eu non é que sexa moi listo. Burro de todo non me considero. Eu se leo o punto 1, eu non me entero realmente do que quere dicir. Dice, a mar vou ler porque dentro da... Perdón. Ben, sí, bueno, pero mire, eu leo aquí, dice, pois, pulan un pouco, dice, declarar as granxas con base territorial e ecolóxicas, é dicir, declarar as granxas ecolóxicas, as iniciativas empresariais de interés social vinculadas ao cuarto sector, as instalacións vinculadas ao desenvolvemento de infraestructuras necesarias para o coche eléctrico e as instalacións solares de autoconsumo e de especial interese e utilidade municipal por razóns sociais, económicas e de empregabilidade, e para. Eu se leo eso, perdóname, eu se leo eso non o dou entendido ben. E logo pon, redactar a ordenanzas municipales para o 22 contemplando a rebaixa do ICIO do 95%. Vale, xa sabe como temos noso ICIO, o 95%, vale. As actividades señaladas no punto 1, para as actividades señaladas no punto 1, que é iso todo, e a rebaixa do IBI ata o 50% para aqueles inmobles que instalan planta de consumo. Primeiro que dudo que eso sea legal. Dudo, non o sei, é que decir... A ver, Santalla, eu teño dúdas de que o IBI poida rebaixar o IVA ao 50% nas actividades relacionadas con eso. O IBI está fixado por lei. Entón, o sea, nós podemos rebaixar o IBI o 50%, non sei, a unha residencia de ancianos podemos rebaixar o IVA ao 50%? Eu creo que non, pero eu creo que non. A ver, podemos rebaixar ICIO. IBI creo que non. O IBI é a contribución, para que nos entendamos, Santalla. O IBI é a contribución. A contribución, rebaixala ao 50%, non o creo. De todas maneiras, tamén, a ver, aquí pide para granxas ecolóxicas. Granxas ecolóxicas tampouco hai tantas. Haberá no futuro. Bueno, pero con base territorial e ecolóxicas a maiores, cantas hai en la lin? Contas o cordeiro dunha mao. Con base territorial, dice, con base territorial e ecolóxica. A ver, por eso vos digo que a moción non está na madura. Declarar as granxas con base territorial e ecolóxicas, meter no mismo saco, base territorial e ecolóxicas. É que con base territorial en la lin son todas. Bueno, home. Bueno. A ver, eu digo, pero son todas as explotacións gandeiras, as das nosas. Pero aquí pon base territorial e ecolóxicas. Eu se leo isto entendo que son as que teñen base territorial e máis ecolóxicas, as dúas cousas. Pero é que entonces non lle poñas ecolóxicas, porque se pos con base territorial non lle poñas as ecolóxicas. A ver, querederme fazer parvo. Cristóbal, pon con base territorial e ecolóxicas. Se pos con base territorial e ecolóxicas significa que son as que teñen base territorial e ecolóxicas. E, se non, se pos con base territorial e ecolóxicas, sobran ecolóxicas porque todas xa son con base territorial. Bueno. O título vai e ou ecolóxico. Bueno. Santalla, non é o problema. O problema é que esta moción está inmadura, ti sábelo. Está inmadura. Está inmadura. Eu acabo de preguntarlle ao secretario, e non me soupo dicir porque hasta que o estudio non pode ver. Dice, oye, é legal rebaixar o IBI ata o 50% para aqueles inmobles sin estudialo, non? Está aí explicado que o Real Decreto permite en determinadas circunstancias. Vale. Cristóbal, o mérito, sabes que o mérito é liar as cousas de tal maneira que non se dé desenrolado nada. É dicir, se empezamos a fazer excepcións de aquí, excepcións de lá e tal, non se dá. É imposible traballar administrativamente, é imposible, porque por esa regla de 3, bueno, pois moi ben, pois eu podo entender
as explotacións que non teñan recursos, Cristóbal. E as que estén ben recursos e ben forradas, esas tamén lle rebaixamos. A ver, se me dixo un señor que vive con 10 vacas e está por aquí, é xusto para vivir e tal, rebaixa os impostos todos que queiras, eu estou de acordo. Se a explotación é rentable, por esa regla de tres, logo tamén cando un negocio non vai moi ben, tamén lle teremos que baixar o IBI. A ver. Eu creo que non está maduro. Bueno, votamos, por favor. Bueno, entre outras cousas, o tempo que nos deste, espera igual. Venga, votamos. Votamos. Vota, por favor. Alba. Alba non está. Votas ti por ela? A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 a favor, 10 en contra. 10 en contra, de tener votación, queda rexeitada por maioría. Bueno, foi ben que non estuvera Alba, tíamos que repetir a votación. Había que votar unha vez máis. Sí. Román, tío, que non podes pretender é que unha explotación que é viable e que dá cartos, tratalo igual con a que está xusto para vivir unha familia. Esa que está xusto para vivir unha familia, pídeme o que queiras. Agora, unha explotación industrial que dá pasta e que hai ali un tractor de 250.000 euros e 3 Mercedes ou 4 e 2 ou 3 BMWs, poñerlle a ese que lle quites os impuestos, a mí parece un pouco injusto. E ti sábelo. Non. Onde hai os mellores tratores? Oye, eu vin agora un tractor que vendeu ali Masideza que me dixo que costaba 250.000 euros, vendeu 5. Concho, onde está a crisis, Román? 250.000 euros un tractor. Un Fen, é un que ten os mesmos cabalos, pero que Massey Ferguson vale a mitad. Pero a xente quere o Fen porque é un Ferrari, claro, a ver se pode andar con un Ferrari. E logo, ollo, unha cisterna de tres rodas que non hai pistas que aguanten, que leven 30 e pico mililitros, Dios mío. 30 e pico mililitros con 3 eixes. Que barbaridade. Está esperando o secretario. Estou esperando o secretario, non? A ver, estamos falando desto porque o secretario vai facer pis. Sin secretario non podemos continuar. Non, está parado. Eu creo que sin secretario non podemos, pero non sei. Tobi, ti que és o máis legulello. Ti que é o máis legulello. Podemos renunciar sin secretario? Non podemos, Paco. Pois oiche, Román, os extractores acojonan, me parecen naves espaciales. Outro día subín a aquilo fai falta un curso de un mes para aprender a manexar aquilo. Para saber que valen todos os botós. A min que me gustaban, aquilo eu subín ali. Ben, continuamos o pleno, por favor. Expediente, o punto 11. Moción do PSD da PSOE para instar a Xunta de Galicia a modificación e educación da realidade actual do Plan Sectorial Eólico Galicia. Quen defende eso? Cristóbal, ten a palabra. Bueno, vamos a ser rápidos, que isto xa veu aquí máis veces. Xa non fai falta repetir que este documento do Plan Sectorial Eólico de Galicia é do século pasado, porque naceu no século pasado, e prácticamente non se tocou, está inamovible, e evidentemente todo o que cambiou os aerogeneradores, toda esta historia, pois fai que os efectos sean moi distintos dos dantes. O fundamental, bueno, no que quero centrarme ahora rapidamente, é que aquí se argumentou en distintas ocasións que as ADES, as áreas de desenvolvemento eólico, que se definen nese plan,
que iso era un tema fundamental e que impedía que fora desas ades se fixeran novos parques eólicos, entonces estábamos tranquilos e todos seguros porque a Xunta iba a decir que fora das ades nada e, polo tanto, por moito que quixera o Estado ou a propia Xunta no seu momento, iso non iba a pasar. Pero a cuestión é que houve dúas modificacións legais que fan que eso non sexa así, nin moito menos. A primeira modificación é xa do ano 2017, no que se dícese, acórdase que en tanto non se modifica o Plan Sectorial Eólico de Galicia, se consideran áreas de desarrollo eólico as áreas de reserva e as áreas de investigación, que eso xa estaba no Plan Sectorial Eólico, pero tamén la franja paralela a estas. Entón, aí xa nos saíamos das ades. A franja paralela tamén, desde ese momento, queda autorizada para parques eólicos. Pero logo, moi recentemente, no 2021, na Lei 9/2021 do 25 de febreiro, de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica, etc., pois tamén modifica de xeito importante o que son esas ades. Dice, non podrán implantarse parques eólicos fuera de las áreas incluídas en el Plan Sectorial Eólico de Galicia, hasta aí correcto, era co que estábamos, salvo as franxas que se introduciron, pero dice, a excepción, entón aí xa empeza a vir unha agra aberta, a excepción de las modificaciones sustanciales de los parques en funcionamiento en los términos que se desarrollan reglamentariamente, así como aquellos proyectos que tengan una clara incidencia territorial por su entidad económica y social, poseen una función vertebradora y estructurante del territorio y sean declarados como tales por el Consejo de la Junta de Galicia a propuesta de la Consejería competente en materia de enerxía. Total que aquí abreuse agora a veda para facer en todo aquel sitio onde queira a Xunta, sin ter que ser parques eólicos, áreas de desenvolvemento eólico, vai a poder instalarse parques. Isto permite, na práctica, instalar parques eólicos en todo o terreno rústico de Galicia, a non ser que teña unha especial protección. Polo tanto, volve a ser aínda agora moito máis fundamental o tema das distancias, porque as distancias que temos repetido aquí máis dunha vez, as distancias que temos no Plan Sectorial Eólico son de 500 metros a núcleos rurais, cando outras comunidades teñen 1000 e algunhas chegan hasta 2000, e, aparte, non se exixe nin a máis mínima distancia a outras entidades de poboación que non sean esos núcleos. Nin a casas en diseminado, nin a casas illadas, nin tampouco a explotacións agrícolas ou gandeiras. Polo tanto, dado que legalmente se van a poder instalar parques eólicos fora das ades, das áreas de desenvolvemento eólico, é máis fundamental, aínda que nunca, que estas distancias se varíen. E, polo tanto, a moción cada día ainda cobra moito máis sentido. Non era certo iso que se dixo de que fora das ades non se podía facer nada. Como quedou aquí demostrado, está na legislación actual. Non é así, Cristóbal, pero depois explico-xo. Fora das ades só se pode se son proxectos tractores. Solo. É dicir, ningún de momento. Ponse o que queira a Xunta. Bueno, vale. Entonces, dai veñen as fragmentacións e todas as historias. Terminaxe, Cristóbal. Sí. Paco Vilariño, ten a palabra. A ver, nos coincidimos con moción en parte, pero entendemos que unha moción sesgada e incluso sesgada respecto a que aprobamos aquí neste pleno. Por que? Porque, efectivamente, no que se refire a Xunta é unha moción correcta, na que non temos problema en apoiar, pero falo de que é sesgada porque deixa unha parte moi importante do problema sin tratar
que é o tema de non só dirixirse á Xunta, que evidentemente xa falei de sobra, senón que temos un serio problema que son todos os que superan os 50 megavatios que son competencia do Estado, non? E se obviamos esta realidade, pois eu creo que non entendemos nada. Perdona un momento, Paco, só un segundo, por favor. Non che conto o tempo, espera que paro. Vamos xa. Mira, un segundo. Propongo o secretario parar media hora. Eu caso vos diría, a ver, podíamos agilizar todo e despachar tampouco as mocións que quedan do bloque. Eu se dimiten... Unha estamos de acordo e a outra tal. Eu digo... Porque eu digo... Eu se dimiten os dous teus e tal, teño unha intervención soa. Vale. Entón, digo eu, esperamos, facemos, o secretario pídeme, como criterio, levamos non sei cantas horas, e pídeme media hora de paralización. Eu digo, ao acabar este punto paramos media hora ou como facemos? Por urxencia é o tema das guarderías que vos contou Paz, que é un tema mínimo, e logo hai dar conta do da auga, pero é dar conta, o sea, os dous de fora, hai que votar, pero fora do orden do día, os dous un non ten votación e o outro é guardería. Eu é unha cuestión, eu de verdade o digo. Eu estou farto de que cheguen as mocións do bloque e isto saia sempre. Pero digo realmente farto, señor secretario. Entón, isto é o de sempre, e estou farto. Eu non vou ir ás mocións do BNG a toda a leche, quero dicir, pero podemos fazer unha cousa, pero o secretario propón parar media hora. Bueno, pero digo, esta situación xa é insoportable, digo, porque xa parece que chega a este punto e que se lle ilumina... Témolo na nosa mão, Paco, ou poñemos unha moción por grupo, incluído o do goberno, que é unha solución, ou empezamos ás 8 da mañá. Ninguna non, pero empezamos ás 8 da mañá e así acabamos ás 3. Eu non me levantei daqui en todo o tempo, Vamos, pero digo, es que isto non é lógico. Pero moi ben, pero es que só te salta o chip de querer ir comer cando veñen as do bloque. Perdóname, saltou o chip na do SOE, non na tú, queda unha, estamos con unha do SOE, a que queda? É que non pode ser, é que me parece unha cuestión básica. Temos que facérnoslo mirar, hai que poñer 3 minutos. Temos un regulamento. Intervencións topes 3 minutos. Temos un regulamento que acordamos os 4 grupos que non sei por que non se trae aquí. Porque non estamos de acordo, Paco, non por outra cousa. Hostia, pois acordamos... Xa eran antes as 9. Xa eran antes as 9. Se nos ceñíramos ao chirme... É que eu creo que deben ser os plenos máis largos de todo Galicia, os nosos. Reanudamos o pleno, Paco. Paco, continúa Paco a exposición, reanudamos o pleno. Non sei onde estaba. Bueno, en definitiva, o que estaba dicindo non sei onde estaba. É a moción do SOE, O que estaba dicindo, claro, que aí falta unha das partes máis importantes do problema que temos agora cos eólicos, que é os parques todos que está sacando o goberno do Estado, e dos que a Xunta pois ten moi pouco que dicir, pode incluso informar en contra e que non se teña en consideración. Claro, o problema, por iso aquí se aprobou a iniciativa de máis do BNG, que era de pedir unha moratoria. Eu creo que isto o que hai que facer é parar e sentar as bases de que modelo queremos, non? O que non pode ser o despropósito de que, por exemplo, con datos que miraba, que no mes de abril existan 131 novos proxectos que se están tramitando entre a Xunta e o Estado, e hoxe mesmo estes 131 hai que engadirlle 4 máis que acaba de iniciar o Ministerio. Bueno, isto é un auténtico despropósito, isto non ten ninguna planificación, isto ten unhas consecuencias gravísimas para o noso país, e efectivamente o debate non é eólicos sí, eólicos non, o debate é como obviamente telos, non? E sobre todo estamos vendo que ademais do Ministerio vemos como nos últimos, eu teño datos aquí, desde o 2010
a Xunta xestionou sobre 4.000 megavatios e vemos como o Ministerio está nos últimos tempos con 1.200 en fase de tramitación en moi pouco tempo. Quero dicir, o que non podemos ser, ser un país que obviamente non ten as competencias e nos podan vir pola porta de atrás a facer o que queiran, e entendemos que tanto a nivel da Xunta, que estamos totalmente de acordo co que se plantexa nesta moción, pero que non podemos ter esa visión que dixemos sin mirar. E precisamente a moción é que fala dun dos parques que para nós, e sabedes que fomos nós quen sacou este tema, que é o de Monte dos Porcallos, que precisamente, que se cita na moción, que é de competencia estatal e que obviamente todos coñecemos a historia, que non a vou repetir, non? Entón, nós, se hai algún xeito de que isto obviamente se inclúa para que isto sexa tratado no seu conxunto, que isto, así esa moratoria, sexa tratado no seu conxunto, para contemplar non só os de titularidade da Xunta, sino tamén os do Estado, e ordenar, obviamente, cal é o modelo que se quere ir, pois nos votamos a favor encantado, pero entendemos que o Ministerio tamén hai que acotar, porque aquí que non somos é unha colonia para que nos veñan poñer o que lles dé a gaña. Gracias, Paco. Turno para compromiso. Quen defende isto? Rafa, ten a palabra Rafael Cuña. Como vamos con esta premura de tempo, simplemente teñamos aquí unhas notas, pero bueno, apoiamos a moción dos compañeiros do Partido Socialista como non podía ser de outro xeito. De acordo? Gracias. Turno para Begoña. Begoña ten a palabra. Sí. Nada, vou intentar ser breve. O que, bueno, estamos de acordo tamén con un pouco co que di Paco, porque sí que é verdade que parece que o PSOE tamén deixa aí unha parte baleira que realmente ten bastante culpa. Se alguén teivo que dar a cara no caso de Lalín, neste caso foi a Xunta, a parte do Concello de Lalín, que tamén puxo as barbas a remollo para facer alegacións e para loitar porque estes parques non se puxesen aquí en Lalín. Entonces, a Xunta e máis Lalín estiveron aí totalmente en contra do que o Estado propoñía. A lei galega apoia perfectamente que non se poñan, e di claramente, como vostede leu, Cristóbal, que non se poden construir parques fora da lei da área de desarrollo eólico, e, por tanto, nesa, sí, efectivamente, sí que o leu. Dixo algunhas, bueno, digamos que había excepcións, pero a lei galega é unha das mellores leis que avalan o que é o tema dos parques eólicos. Gracias a esa lei, foi o único que nos puidemos agarrar aquí en Lalín. Agora mesmo, se a Xunta tivera culpa, lóxicamente non respondería por iso. Eso está clarísimo. Pero, bueno, vostedes o que sigan dándolle a espalda o que é o goberno do Estado, que é do seu partido, sigan dándolle a espalda e non mirando auténticamente aquelas aberracións que están a facer, neste caso por Galicia e concretamente por Lalín, porque, señores do PSOE, estamos en Lalín e ustedes deberían apoiar o que é velar por a xente de Lalín. O que están a facer é a vida imposible con estes eólicos é o goberno do Estado e non é a Xunta concretamente, senón, como digo eu, nin se pronunciaría neste caso, non? Saquen peito, poñanlle frente aos do seu partido, alá en Madrid, e que respondan e que cambien a lei dunha vez, porque senón non vamos a poder facer absolutamente nada. Gracias, volvo a dicir, á lei galega, que é a que nos está a respaldar neste momento. Gracias, Begoña. Cristóbal, ten a palabra. Bueno, desde logo, non sei en que realidade de que actúa de portavoz neste caso, porque non creo que lle corresponda a Educación e a Cultura, pero logo non ten nin a máis mínima idea de como funciona isto, desde logo. O sea, que o Estado decide poñer parques aquí en Galicia de repente, non? Eso non funciona así. As empresas presentan proxectos donde lle parece. E logo, lóxicamente, se cumplen toda a legislación, etcétera, irán adiante, e ao mellor o 99% non vai. Por unha lei estatal, non autonómica. De acordo. Legislación como a galega, primeiro, permite que a 500 metros do núcleo urbano poida haber un eólico. Vale? Pegado a túa casa non, porque se está nun núcleo, pois estará a 500 metros. Pero se unhas casas en diseminado, que non son núcleo, non están considerados como núcleo rural,
ou casas illadas, pódense poñer, non hai ninguna distancia. Pantarancho hasta encima, porque non hai ninguna distancia, 0 metros. E das explotacións gandeiras e agrícolas, 0 metros. O parque dos porcallos, famoso, do Monte dos Porcallos, cumple perfectamente a lei galega de distancias. Outra cousa é que a zona onde estea se pode facer ou non se pode facer. E logo as ades podemos entender que estaban ben, pero en canto empezamos a abrir a franxas paralelas e agora ese que é un desastre que a Xunta de Galicia pode decretar en calquera zona, pois pode pasar calquera cousa. Por iso é fundamental o das distancias. E desde logo non se vai poñer ningún desos parques que presentan a mogollón moitísimas empresas, por estrategias que elas saberán, o Estado de Mer vai autorizar se están en contra da lei galega. Eso está claro. O problema pode vir despois, cando se fraccionen, entón a Xunta de repente diga isto é de interese agora... Cristóbal, non está claro. O Estado pode autorizalo co informe en contra da Xunta e do Concello de quen sea. Ahora mismo a lei. Se non cumpla a legislación, non. Cristóbal. Se non cumpla a legislación de distancias e está en zonas onde non se pode poñer, non vai a pasar por enriba de ninguna comunidade autónoma. Eso pode ter por seguro. En todo caso, non teño ningún problema que pidades o que queirades para o Estado. É que o Estado, non sei, paga un laboratorio ou non, non sei, pero é que o Estado, o que se fixo no seu día foi unha subasta, e a partir de aí, por certo, creo que ainda veñen do goberno de Rajoy as últimas subastas, e a partir de aí as empresas soltan, botan... Desde logo, o Estado non vai a permitir a gran maioría destas porque non van a facer legislación, nin medioambiental, nin tipo. Gracias, Cristóbal. Paco, que vas falar? Sí, ten a palabra. Sí, a ver, é que aquí os do Estado é que non necesitan... O Estado pode aprobar os parques sin ningún tipo de problemas co informe negativo da Xunta de Galiza. Sin ningún tipo de problemas. E, desde logo, o informe da Xunta, e, bueno, e os que somos nacionalistas, pois, nos costa entendelo, pois non ten, desde logo, as ferramentas para evitar este tipo de cuestións. Outra cousa que o Goberno teña a sensibilidade do Estado despois de leválos adiante ou non en función os informes que teña. Pero, si quere, é máis que evidente que non precisa. E aí vemos, obviamente, unha falta... Bueno, non é verdade porque o digas ti, pero a xente que entende sabe, a xente que entende sabe que é verdade. Eu de verdade que non me vou ir de Don Quixote do Ministerio e de verdade que me debo os veciños daqui. E o tema é exactamente o tema de porcallos, por exemplo, é así. A Xunta, aínda cun informe negativo, o Ministerio podería autorizalo. É así. Pero isto non é que o teña que dicir eu. Isto Román debíalo saber tixa de sobra. E por eso, na moción que aquí se presentou e que a consensuáramos, eu creo que é de sentido común e que temos que chegar a ese punto de encontro, que é un puto desmadre, e perdón a expresión, como se está plantexando o tema dos eólicos no noso país. Es que isto creo que cae de caixón. Entón, a moción, por unha parte, pide, obviamente, ser garantista. Nós estamos totalmente de acordo, entendemos que iso é a filosofía, pero nós lle queremos, obviamente, non obviar unha das partes importantes dos parques que agora veñen, que evidentemente son do Estado, pola capacidade que superan os 50. Bueno, pero isto é algo ofensivo, algo que sente mal? Entendo que non, porque isto é algo que este Concello e o BNG, vamos, non nos vamos agora a pensar o que nunca defendimos, e que así o deixamos claro no último tempo, e con este conflito a maiores máis, que dotarnos de mecanismos, obviamente, para que isto non se volva a producir, pero tal como está, pódese, e por iso hai que replantexalo. Eu creo que iso non é discutible. O que é unha realidade inconcebible é que cada administración vaya pola súa conta. Pero é que iso, a que non entende nesta corporación? A quen lle entra na cabeza que a Xunta, por un lado, a Xunta con o seu modelo devastador, arcaico e con todo as bases que aquí ten feito. Pero agora tamén, obviamente, o Ministerio non di onde van os parques, efectivamente, iso é así,
pero sí que se autoriza, e si se cumple, pero claro, es que aquí as bases que están para iso, como? Pero es que, Román, aquí legislase non porque en goberne no momento, aquí legislase non porque en goberne no momento, sino para introducir mecanismos de defensa e de ordenación sobre o que é o tema do paro. Gracias. Rafa. Eu ainda non falei, Te dicireche ti, Paco, tocalle tal, e pois tocaballe Begoña. Vou obviar a intervención de Begoña para non duplicar a camiña, porque así xa cerro ahora. Pero se queres despois douche, mira, vamos a ver, Cristóbal, eu vouche fazer unha radiografía. No, pero remato, mira. No, a ver, eu remato. A Xunta, claro que pode mellorar o plan eólico. Abrir o melón do plan eólico sabe que non é factible neste momento, mentre non haxa unha regulación estatal. Por lo tanto, non é factible. E sabedelo perfectamente. É certo que pode haber na distancia da Xunta se poden correxir, pero non é menos certo que fora de ADE xa non pode habelos. Eu que di certo, o que di Paco Vilariño ten razón, de que o Ministerio, co informe en contra da Xunta, do Concello e de veciños, pode facer igual, autorizar igual o parque. Non o vai a facer. Non creo que o faga, pero na lei, tal como está a lei, pode facelo. Eu non creo que o faga, pero tal como está a lei, pode facelo. Eu só digo unha cousa, aquí de eólicos un pouco sei, non por listo, senón porque levo toda a vida nesto. Entón, eu creo que algo domino deso, eu podía vos, nese aspecto, explicar como foi a evolución todos os eólicos. E non o vou a facer porque non é perder o tempo, pero si levaríame unha hora. Mire, hai un problema. Este problema, Cristóbal, que irado lo reconocer ou non, creou no Ministerio ao empezar a sacar a concurso sin un filtro previo os macroparques de máis de 50 megas. Por qué? Porque a Xunta de Galicia estamos informando en contra, nós estamos informando en contra, e que necesidade de crear ese problema? Hai unha cousa clara, hai uns perjudicados claro, o Goberno do Estado e o Goberno da Xunta. Por que o Goberno da Xunta? O Goberno da Xunta porque un tema que máis ou menos estaba calmado, que é o dos eólicos, incendiouse. E incendiouse a decisión do Ministerio de sacar a información pública parques como o de Capital Green, que con todos os respectos fixeron proxectos como a churros para sementar por aí 50.000 euros, 20 proxectos a ver se algún pica. Eso foi o que pasou. O Ministerio non debería haber sacado eses proxectos sin haber feito unha consulta previa ao Goberno autónomo. Galicia ten unha lei, outros como Extremadura ou por aí non a teñen. Por lo tanto, ali sí que pode fazer o Ministerio que lle dá gana. O Ministerio ten que regular dunha vez por todas o tema eólico. E aquí hai unha cousa clara. E agora aquí, claro, delle razón a Paco no que dice porque ten a razón. Non é que a vai a ter, ten a razón. Pero non ten razón nunha cousa. Aquí, a Caixa dos Tronos abreu na Madrid cunha mala praxis reconocida pola Xunta de Galicia. Eu vivino que estuven nas pomadas todas. Con mala praxis. E logo hai un beneficiario, que é o Bloque Nacionalista Galego. Porque o único que está quitando tallada deste contubernio eólico que se montou, Paco non nos reconocerá, pero é a realidade como a vida de Mirma. O Bloque é un partido que neste momento está quitando rentabilidade política co tema eólico porque di que o PP e o PSOE somos os mesmos, que como estamos conchavados cas eólicas e cas eléctricas, perdón, e como temos portas giratorias, pois claro, por eso lle queremos dar cancha a todo Dios. E iso sabe que non é así. Por lo tanto, Cristóbal, imos votar en contra. E voulle dicir unha cousa. A primeira semana de xuño, a ver que resposta teño, eu estou no Ministerio. E só vou pedir unha cousa. Os parques de Lalín, que eu non me competen outra, eu pediría os de Galicia inteira, os 35, pero non. Os parques de Lalín, que informamos en contra, voulle pedir dúas cousas. Que os parques de Lalín que informamos en contra, que non continúen con eles, que os maten, que os difunten. Os de Céfiro é máis como era outro, o que se presentou Capital Green. Non, perdón, os dous parques ese que presentou. Pero é que hai outros tres presentados por Grenalia que poden sacar a información pública. Eu non quero saque, porque só crean problemas. Mira, que quitaron uns parques que non van a salir para diante, fixaron gastar 9.000 euros ao Concello de Lalín, ou 7.000, non sei canto foi, 7.000 euros. Os veciños de Lalín tuveron que algún pagar ao mellor algún abogado e tal, presentaron 300 alegacións, algunhas feitas polo BNG, outras feitas por algún sindicato ou por algunha asociación ecologista. Ao final, non había necesidade diso todo. Se primeiro miran que se están fora de ADE e que se non van ir, como distí, contra a legislación autonómica, xa non os tiñan que haber quitado.
Estado, porque obviamente van frontalmente contra a legislación autonómica. É certo que a legislación autonómica ten unha historia que dice que eses proxectos fora de ADES poderánse utilizar os que son proxectos tractores. Pero proxectos tractores non hai ningún. Iso foi feito, sabe para qué? Para que, por exemplo, nas pontes ou en tal, cando hai que cerrar, por exemplo, as pontes e tal, se poida poñer algo ali que meta algo de postos de traballo que deixa unha infraestructura como as pontes e facer. E foi polo que se puxo dos proxectos tractores, para que as zonas moi prexudicadas, iso é o que é, esa é a realidade, para que as zonas moi prexudicadas pois saliran algún beneficio. Pero non se vai facer ninguna outra cousa fora dos ADES, salvo os proxectos tractores, que non hai ningún de momento presentado en todo Galicia. Así que, por eso, nós votaremos en contra. Dareilles cumplida a resposta do que me digan no Ministerio. E voulle pedir esas dúas cousas. Sí. A ver, no noso día votamos a moción conxunta e ali iba, todo o mundo dixo que o que se acordou perfectamente, iba contra o Estado, contra quen fora ou contra... Aquí o que se fala de algo moi concreto que é o tema de distancias, que ese tema é sangrante e hai que varialo, porque senón calquer instalación que se permita, sea do Estado, sea da Xunta ou sea non sei, vai a estar respetar esas distancias exclusivamente, e por eso é urxente cambialo. O resto, que o Estado vai cambiar a lei. Evitar a presentación, eu supoño que hai uns procedimentos administrativos... O Estado ten que cambiar a lei, non lle queda outra. Hai uns procedementos administrativos e non podo dicir, non, ti non presentes, ou ti non presentes, ou ti non presentes. Ti presenta o que che dé a gana e logo despois se nos axusta a legalidade vigente, non se... Pero pode facer antes de sacar a información pública, Cristóbal, pode facer un cribado previo, é dicir, isto que vai contra un plan da Xunta non ten posibilidade ninguna, xa non cho saca información pública. Pero legalmente non podes facelo seguramente. Ti podes como alcalde impedir que eu presente unha licencia aquí para facer unha casa, ainda que sea ilegal. Como non veña aprobada a Xunta, xa ningún mira. Pois a ver se declaran caducados entonces o de Green Capital, a ver cando temos unha comunicación que declaran caducado ese plan. Hombre, con un informe que non cubre distancias, como yo van a aprobar? Vale, a ver... A ver, hai un procedimento administrativo, crees, porque habrá que cumplir. O César quere dicir algo, o secretario, perdón. Imos ver, aquí a moción se refiere ao Plan Sectorial Eólico de Galicia. Entonces, obviamente, refírese aos parques eólicos que pode autorizar a Xunta de Galicia, que ten competencia, que son hasta os de 50 megavatios. Para os demás, non, Non, para os que son competencia do Estado, isto non se refire. Se refire únicamente aos parques eólicos de competencia da Xunta de Galicia. Bueno, eu cando que irades temos un debate sobre os eólicos, que boa falta nos facía. Aí sería algo interesante. Vamos a votar, nos votamos en contra. Perdón. Ahora. Votamos. Ben, coa abstención do Bloque Nacionalista Galego, o voto favorable de Compromiso e máis de PSOE, o voto en contra noso queda rexeitada. Vamos co punto seguinte, moción do BNG sobre a nova tarifa eléctrica. Ten a palabra o señor Vilariño. Pois, nada, é evidente o que aquí se pide, unha moción que se inclúe dentro dunha campaña do BNG tanto en termos institucionais como en termos sociais de recollida de sinaturas para obviamente ter un plantexamento político e exixir que se pare con este atraco, non? Un atraco que aquí vostede xa sabe a argumentación que podíamos ter, dixo nos eólicos, pero que entendemos que non é algo deste momento, digo, nin tan siquiera imputable, ni moito menos o goberno do Estado actual, pero obviamente ven de onde ven das privatizacións dos seus gobernos, e que este goberno foi incapaz, desde logo, de facer cambios reais que impida que estas situacións se den, situacións que, ademais, son moi lesivas, non só en termos familiares, por decirlo así, individuais, sino tamén a niveis económicos,
e neste Concello pois xa non vos digamos nada no tema de sectores tan importantes, non? Que todos se ven afectados, pero no agrogandeiro. Bueno, isto é a cuestión. Vimos aí un movimento, bueno, temporal que para o noso entender non satisface nin o fondo nin momentaneamente o problema, como é a rebaixa do IBE o 10%. Nos entendemos que a luz non pode ser considerada, bueno, pois como un artigo de luxo que ten que ser un ben público. Bueno, aquí ainda por riba, e desde o BNG un plantexamento que temos e que defenderemos sempre, que nos ainda por riba somos un país productor de enerxía, que exportamos enerxía e que eso obviamente ten unhas consecuencias medioambientais e que non se reflite despois na factura que desde logo chega aos nosos veciños e veciñas. E obviamente quen ten os custes de producir luz pois tamén teria que ter os beneficios que se notaran na súa factura, non? Por iso falamos moitas veces do que é unha tarifa eléctrica galega. En definitiva, non facemos unha proposta partindo diso de que hai xente que o vai pasar moi mal cando lle chegue o recibo, que o que non pode haber é tamén propostas, bueno, porque claro, por un lado o tema do IBE é moi enganoso, non? Porque ademais sabemos que cando aumenta a factura o IBE tamén aumenta, non? Esa recaudación a administración e que, polo tanto, a nosa proposta é que se baixe o mínimo o reducido do 4, non? E obviamente con eso outro tipo de impostos, non? Como van a ir na moción como a eliminación do imposto especial da electricidade e 3 propostas máis que facemos aí sobre o que estou dicindo. En definitiva, nos entendemos con a economía normal, sobre todo incluso cando falamos de países que supoño, cando nos falamos que isto tiña que ser un ben público, países, xa sei que cando estudio BNG xa se está pensando no comunismo e en cuestións así, non creo que sexa moi comunista Francia ou países dese estilo que recuperaron precisamente, en vez de privatizalo, como fixo o Partido Popular, pois o que fixeron é recuperalo para o Estado e así sí que tes capacidade de actuar sobre eles. O que non podemos estar é os cidadáns dirixidos por uns capos da mafia, como solen ser moitas veces as eléctricas, e que nese sentido nos entendemos que quen fai política ten obviamente que legislar. E vostede mesmo dicía, porque lles doi, non? O que traen as portas giratorias é moitísimo frío, moito calor para algúns políticos e moitísimo frío para a inmensa maioría dos cidadáns, non? Por lo tanto, esta é a nosa proposta, que evidentemente é un grao de area que queremos sumar en todos os concellos para, xunto con recollida de sinaturas que estamos facendo, pois que obviamente se tome en serio e que aquí obviamente se teña medidas reais para que isto non estemos ademais por temporadas ou por intereses moi concretos de varias empresas, pois con esta espada encima, non? Grazas. Por parte do PSOE, Luz ten a palabra. O primeiro dicir que algo vos escoitaron a ti e a César, non o baixaron os 6, pero deixaron nun 10%. O noso país, eu estou de acordo con que ten unhas características ambientais, é bastante duro que teñamos que depender tanto do petróleo e do gas, podendo haber enerxías renovables como solar, vento ou incluso xeotermia. Agradezoche que non lle botes toda a culpa encima a Sánchez do precio actual, porque a privatización de enerxía foi no 97, a parte desa privatización houve que compensar o déficit de tarifa en facturas posteriores, e despois houve un maravilloso imposto Sol de Rajoy no 2015 que lle quitou moitas ganas a xente, aparte de axudar o planeta a facer que puxeran sistemas que non nos fixeran depender do gas e petróleo, que precisamente é o que está provocando a subida de precio estes días. E nós, que nin entendemos moi ben o precio a factura da luz, canto menos o mercado da enerxía, que é a que fixa os precios, vemos que todo o mundo está culpando ao goberno actual dos impostos que están na factura, do precio da luz e incluso do control das macroempresas enerxéticas sobre esta factura.
e non estamos moi de acordo. Entonces, nesta votación absterémonos, porque, aínda que entendemos que a factura da luz é un grave problema que hai que afrontar, non plantexamos que a reducción dos impostos, sobre todo do IBE, aínda que sexa unha medida puntual, un parche, non plantexamos que sexa unha solución. Creemos que beneficiar os territorios de produción non é unha medida tampouco excesivamente solidaria e algo xa se fai dentro, por exemplo, da enerxía eólica, inda que sí que estaríamos bastante de acordo con facer un novo modo para calcular o precio da enerxía. Pero, de todos modos, absterémonos. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Por parte de Compromiso, Rafael Cuña ten a palabra. Ben, brevemente, primeiro anunciar o apoio a moción do BNG e tamén decir que en esta cuestión hai cousas que creo que sangra, non? Eu creo que a rebaixa do IBE non é precisamente unha medida progresista. Eu non estou demasiado de acordo en que se rebaixe o IBE e si atacar directamente as eléctricas os beneficios que están tendo desmadrados durante décadas, pasando todo tipo de gobernos, bueno, sempre de dous signos, precisamente polo goberno central. Doe máis en un país excedente de enerxía como é Galicia, evidentemente, que eu creo que, como tamén ten dito o BNG no Parlamento, debemos ter unha tarifa eléctrica galega, que eu apoio absolutamente, porque creo que tamén se dan as condicións para que as teñamos, non? E non vou meter como engádega, Paco, para non perder máis tempo, pero sí como comentario que ao mellor na moción creo que poderíamos estar de acordo en pedir tamén a reprobación ou utilizar a formulación que se considere sobre a cuestión das portas xiratorias que está habendo de membros, de ministros e presidentes de goberno de toda condición que unha vez deixada a función pública pasan a formar parte destes consellos de administración de xeito éticamente reprobable e que o único que fan é que pensemos moitos que algunhas decisións que se toman por parte de gobernos de diferentes signos veñen condicionadas precisamente para intentar ter no futuro un asiento no que estar, non? E podo falar de persoas significadas do Partido Socialista que eu considero, como dixo no pasado pleno, xa máis próximas á extrema dereita que ao que é a socialdemocracia e, por suposto, tamén a exministros do Partido Popular, como non pode ser outro xeito, ou incluso a nivel Galicia tamén a exconselleiros. Nada máis. Se non sai do bloque é porque non gobernou Madrid. Digo, non sei, pero gobernou Galicia 4 anos, E se quere falamos, vale? Gobernou Galicia 4 anos. Bueno, aquí o máis parvo fai avíos. Aquí sempre o mérito é botarlle o lixo ao do lado. Bueno. Ao mellor igual se asustaba. Eu non yo sei dicir porque eu non son policía da Gestapo. Pero asegúrolle que eu non son policía da Gestapo, pero asegúrolle que sí que o bloque, igual que todos os partidos, funciona exactamente igual co PP e co PSOE, solo que no seu ámbito, exactamente igual, vale? O único que non funciona igual é a Marea. Bueno, no, claro que yo digo. Que aquí parece ser que, a ver se agora eu vou ter algunha responsabilidade co que poidan facer outros. Eu respondo daqui do de Lalín. Cando queira falamos da influencia que ten en Galicia os distintos grupos políticos nos distintos consellos de administración, vale? De distintos consellos de administración. E vostede debería saber o mellor camín, nese caso o mellor camín. E vexo que non o sabe. Bueno, sí, pero non vão por aí os tiros. Vamos con a parte nosa. Avelino ten a palabra. Tempo. Eu non estaba a ter ninguna intervención. Bueno, combinámoslo a cada Avelino. Eu falaría un minuto, Avelino 4. En vez de 5, 4. Ala, xa está. Retrasámola. Retrasámola. Bueno, ten solo 4 minutos. En primeiro lugar, adiantar o noso voto favorable a esta moción, ainda que, bueno, gustaríanos recalcar varias cousas, e agora estaba pensando, despois da moción anterior que
que me tocou defender, de que, por exemplo, pois, realmente esta subida da luz é un problema tan grave, aparte de social, senón a nivel empresarial. Estaba pensando, por exemplo, pois, unha queixería aquí de Lalín que se dedica a facer queixos e que os porta ao exterior, a Estados Unidos ou a outros sitios, coa diferencia dunha queixería en Portugal que os exporte tamén a Estados Unidos. E os nosos queixos por estas subidas da luz van ser bastante menos competitivos cos do país veciño, porque evidentemente ese coste da luz vai ter que repercutirlle. Vai a ter que repercutirlle. E ademais estaba tamén pensando aquí que falando do 10% do IBE, eu non vou valorar se iso é unha medida de alguén dun goberno de izquierdas ou dun goberno de dereitas. O que sí que vou valorar é que a recaudación sigue sendo a mesma. Porque se ti pagas o 21%, se a tua factura son 30 euros e pagas o 21% de IVA, a tua factura vais a 36,3 euros. Se ti pagas 40 euros de factura, e ainda que o IVA sea do 10%, a tua factura son 44 euros. Co cal, estás pagando máis por o servizo, pola factura da luz, pagando máis, ainda que teñas menos IVA. Co cal, o Estado A ver, por favor, pero queredes deixar intervir. Oye, encima que lle quitei un minuto. Encima que lle quitei un minuto. Eu creo que o que estou dicindo é a realidade. Se este importe... A ver, por favor. Claro, pero creo... A ver, seredes tan amables de calar... Que primo, ter fama hasta ahora. Toma auga e cala a boca. A ver, estamos acabando o pleno. O secretario xa está desesperado con toda a razón. Eu tamén. Bueno, pois vale. O secretario non está desesperado. A ver, o secretario non está desesperado, pero eu sí. Non, quero dicir que... É unha broma, César. A ver, non te metemos en ningún lío. Non. A ver, bueno, eu o que quero dicir é que, a ver, estamos acabando o pleno. Podedes deixar intervir a Belino en tranquilidade, en paz, en armonía, que lle dei 3 minutos e que non nos va a gastar? Veña. A ver, eu creo que aquí, se queremos xogar a facer política e cada un vende o que queira, pareceme perfecto. O que estou dicindo é unha realidade, é o que nos están escoitando, comproban. Se ti no mesmo importe, inda que lle baixes o IVA, che subo o importe, pagas a mesma cantidade ou máis. Neste caso, subindo tanto o consumo, van a seguir pagando máis e a recaudación do Estado sigue sendo a mesma ou superior ao que estaba recaudando co IVA do 21. Vale. A ver, pero por favor, digamos, dito isto, quería propoñerlle tamén ao señor Vilariño, porque tamén cabe recordar que ao final a factura da luz, pois preto dun 60% non deixa de ser outro tipo de impostos, a parte do IVA, o imposte especial a electricidade, o imposto por CO2. Entón, queríamos che propoñer, queríamos che propoñer, si na túa moción, que che vamos a votar a favor, lle podemos engadir que rebaixar o tipo do gravame do imposto sobre o valor da produción de enerxía eléctrica do 7 ao 0, modificar a Lei 24/2003 do sector eléctrico para que, entre outros aspectos, determinen os costos regulatorios que se trasladan á factura eléctrica. Logo, o que recoñecía tamén Mariluz na súa intervención, simplificar o recibo da luz para que a xente o poida entender de mellor maneira. Entón, pediríamos se non che importa, que añadamos estes 3 puntos, porque ademais cabe recordar que nós xa presentamos no mes de xaneiro unha moción sobre a luz e sobre a tarifa eléctrica e sobre a rebaixar o IVA e a factura da luz. Moitas gracias. Paco, ten a palabra. Mira, non vamos levar a proposta así. Digo, o problema aquí non é simplificar ou non a factura, se queremos ir por outros lados, quedamos de guais aquí, vimos aquí, hai que simplificar. Non, a xente o que lle interesa, aparte de ter información, é que non lle atraquen na súa factura da luz. Este é o plantexamento. E claro, que pouco solidario pedir cos costes de quen o produce, pois teña beneficios esos costes, pois nada, pois é outro problema que ten este país. Mellor funcionamos como unha colonia e xa está, non pasa nada, non? Pero mirade, vos, a ver, claro, é que aquí hai un problema de fondo, digo, porque eu non quero consensuar con vos este tema, que, claro, podía coincidir,
pero que hai un problema de fondo de como se privatizou e como se puxo en mans das eléctricas este sector. Claro, así de claro. Ese é o problema de fondo, de ver como hai un Estado que non ten capacidade neste momento, por iso estamos falando de propostas concretas para actuar no momento, e por iso o Goberno do Estado, bueno, dun xeito cativo, pero só se viu con capacidade o Goberno do Estado de ter que actuar directamente sobre o IBE, para que obviamente repercuta inmediatamente na factura, pero ainda así non é solución para nada, sino que hai que ter unhas políticas, ao noso entender, de que un ben de primeira necesidade para nós ten que ser un ben público e non, desde logo, en mans dun mercado que, ademais, é máis que evidente como funciona, non? Eu, antes fixo vostede unha alusión, non todos somos iguais. Mire, eu, que vostede o coñece, ademais, señor Crespo, nós tivemos un conselleiro no goberno do bipartito que precisamente por querer facer un concurso eólico distinto a estas empresas, pois tivo o problema que tivo e saiu moitos anos despois absuelto de todas estas cousas. E é un claro exemplo, desde logo, de cando se quere facer proxectos, como se quería facer desde esa consellería, desde o bipartito, co tema dos eólicos, ao servizo do país e non ao servizo de certas empresas. Hai sustanciais diferencias de como se actuou no bipartito respecto a como e o papel que tiña que cumplir, desde logo, o noso país e a quen lle tiña que beneficiar e requere os beneficios, obviamente, que era o país e non, desde logo, aos de sempre que todos nos damos conta, non? Entón, mire, eu, de verdade, se nesta corporación non somos capaces de chegar a un acordo co que está pasando, que a xente que nos escoita que lle vai chegar unha factura que esta vez e que non vai ser como fai uns meses que decía, no, ao final non vai ser un impacto tan grande e tal. Esta vez vai chegar unha factura que é escandalosa, que é un atraco, que hai que tomar medidas. Vai terminando, por favor. Sobre elas e que, por lo tanto, Vale, de acuerdo. Gracias, Paco. Mariluz, ten a palabra. Vamos adiantando. Moi ben. O compromiso ten a palabra. Sí, é que non vou dicir que me altere, porque non chegue a ese grado de percepción. Pero mire, señor conselleiro, señor Souto, eu cando escoito ao Partido Popular facer algún tipo de afirmacións, é que de verdade, é que costa. Mire, datos de Facua, por exemplo, din que durante os gobernos de Rajoy un 16,5% máis cara a electricidade que durante o último goberno de Zapatero, en plena crise entre 2007 e 2014, crise, por exemplo, que vivimos enormemente precisamente aquí na comarca do Deza, non? Tamén lle digo aos compañeros do Partido Socialista, esta rebaixa puntual do IBE non vai afectar aos 75% do comercio, por exemplo, que eu creo que é unha medida que se debería tomar tamén para beneficiar en este momento o comercio. Polo tanto, o grado de cinismo que hai en este debate político en esta cuestión, en este caso digo polo Partido Popular, non polo Partido Socialista, a min é preocupante. E efectivamente, como dixo moi ben Paco Vilariño, que cando chegue a factura a final de mes do que está pasando en este país, vai haber moitas familias que xa están apretadas que van a pasar moitísimo peor, E non é populismo, nin é peronismo o que estou facendo, estou dando datos concretos. E as explotacións gandeiras e as grandes empresas tamén, e xa decía que os pequenos comercios. Entón, oigan, lexislen para a xente en vez de andar lexislando para pagar favores das eléctricas nas que están sentados os seus máximos dirixentes en tempos nos consellos de administración. Avelino, ten a palabra. Ben, pola nosa parte, pouco máis podemos decir que entrar no que falamos. Eu xa sei que podemos ter posturas diferentes. É evidente que é un problema o da luz que ven motivado por moitos motivos, nos dos cales eu evidentemente non estou suficientemente versado, pero sí que hai unha realidade, o señor Vilariño,
que falaba de facer de forma pública. Tamén, ao mellor, outra alternativa que se poida propoñer é que, en vez de que haxa dúas empresas que sean as que xeran enerxía, que outra cousa son as distribuidoras, pois facer unha competencia real, que é o que defendemos desta parte, é unha liberación do mercado, que ao mellor esa sí que sería unha alternativa para que baixara a factura da luz. A partir de aí, nós dicir que imos apoiar esta moción. Como ben dixen, recalcar que a baixada do IVA ao 10% non o van a notar as familias sin ningunha dúbida, e esperemos que se poñan a traballar realmente en atallar este problema, porque creo que tanto familias a nivel social e que se encontran en risco de exclusión social, que van a pasar mal, e sobre todo tamén as nosas empresas van ver ganadas a súa competitividade. Acabou o tempo. Votamos. Votamos. Voten, por favor. Co voto que abstención do PSDG-PSOE e co voto favorable do resto dos componentes da corporación, apróbase por maioría. Punto 13, moción do BNG solicitando a dimisión dos concelleiros Bernardino Seijas e Begoña Blanco e a reprobación do alcalde José Crespo. Ten a palabra, señor Vilariño. Que? A moción esta vai dirigida ao Ministerio de Transición Ecológica e a Presidencia do Goberno, non? Aquí pone o Goberno. E a Europa tamén, creo. Non, aquí habla do Goberno do Estado, será o Ministerio de Transición Ecológica e a Presidencia do Goberno, non? Sí, eu creo que mandarlle a Pedro Sánchez é suficiente. É a moción do Bloque, a ver se... Mira, aquí xa... vamos, de verdade. A ver, aquí é unha moción que presentou o Bloque, e non te dirixes a min, Cristóbal, que eu non fixen esa moción, eu votei na favor. Eu votei na favor, vos estuvestro. O Goberno do Estado, pois o secretario pregunta a Clara quen se dirixe, punto, na máis. Non a diriximos nós, pregunta ao secretario. Eu creo que... Podemos. No, Presidencia do Goberno e Ministerio de Transición. A Néstor Rego. Eso. A ver, perdón. Íbamos ca moción última. Ten a palabra o señor Vilariño. Bueno, este é un tema... Bueno, pedir as dimisións de membros da corporación non é algo habitual, ni moitísimo menos, nin tampouco é algo agradable de facer. E digo isto porque, bueno, porque como BNG entendimos que é un feito de especial gravidade e que tiñamos, obviamente, a xente que entendíamos implicado no que aconteceu, que pedira a súa dimisión, e o máximo representante deste órgano, por pasivo e por, obviamente, non facer absolutamente nada unha vez que aconteceu eso, pedir a reprobación. Eu tamén, bueno, como digo que non é nin agradable, tamén quero, ao mesmo tempo, agradecer a actitude de algún destes compañeiros nas comisións que supo diferenciar perfectamente os planos políticos do persoal, entón tamén o digo por diante, non? Ben, e dito isto, para nós, bueno, o que aconteceu no anterior pleno non foi ninguna chiquillada, ningún rollo de que, bueno, de que non sabe máis ou que non tiña ningún tipo de maldad o que aconteceu. Para nós, obviamente, respondeu ao concepto que aquí, por parte de algún membro da corporación, pois se ten do que, bueno, do que é a democracia, e, sobre todo, amosando un feito seguramente dos máis graves, o máis grave que se poda producir nesta corporación, como é, bueno, facer un auténtico fraude e usurpar pois o que é a identidade dun compañeiro que está ausente, non? E claro, e se nos vamos ao informe do secretario, efectivamente, basea na estricta legalidade a gravidade ou non. Claro, concurriría de forma penal si desde logo variara o que é o resultado da votación,
Pero nós entendemos, e é máis que evidente que calquera persoa que nos este escoitando, os que estamos aquí, que todos sabemos que vostedes farían exactamente o mesmo, se a votación, se o seu voto variara ou non o resultado da votación. Por lo tanto, vostedes, a súa actuación é totalmente fraudulenta e, como xa lle dixemos, non lle aceptamos, ni moitísimo menos, as súas desculpas porque nin foron reais, nin desde logo arrepentimento. Foi o resultado dunha auténtica cachada en toda a regra e que, nun principio, como se pode percibir no vídeo, quedaron en silencio, volado vostede, señor Seijas, e só ante o que lle viña encima pediu unhas disculpas que, ademais, matizadas ainda por riba, dicindo que non variaba o resultado da votación, como se vostede supera o que estaba votando ou se variaba ou non. E despois, evidentemente, visto o vídeo, vemos como vostede non só estaba vostede metido non hallo, sino que vostede actúa en función a petición da súa compañeira de bancada do seu lado e fai precisamente un auténtico fraude nunha votación, non? E, claro, o propio informe do secretario, como eu outro día dicía, e supoño que ninguén poñera en dúbida, di textualmente que infrinxe o principio fundamental de que os votos dos concelleiros son persoais e indelegables, e que, claro, e que isto ainda así non influiu na votación, e que non se entra a valorar ou a determinar a participación de outros edís nestes feitos, xa que informa unha acción xurídica e non un proceso de investigación. Pero como isto, o que estamos facendo aquí en política é máis que evidente que ningún dos 21 membros que formamos parte desta corporación dubida que vostede foi o executor, Begoña foi quen lle deu usted a orden, e o alcalde, desde logo, foi quen permitiu sin ruborizarse o máis mínimo. E digo isto porque quen está falando atopouse aquí, como fun expulsado dun pleno con 3 apercibimentos en ráfaga por defender unha posición política. Resulta que o feito máis grave que ten acontecido nesta casa nin tan siquera o alcalde de Lalín lle mereceu a máis mínima reprimenda, nin desde logo apercibimento ao concelleiro ou concelleiros implicados na materia. Públicamente tamén dixemos que vostedes tiñan que dar un paso e pedir disculpas e non o fixeron. Por parte do PSOE, quen vai falar? Por parte do PSOE? Pero por que me está cortando? No, termine. Termine, era por sabelo. Termine, por favor, acabe. Cristóbal, ten a palabra. Ben, nós nese mesmo pleno xa, a raíz das desculpas que pronunciou aquí no pleno o concelleiro, digamos, que foi o que apertou o botón, pois, xa dixemos que eso non podía volver a ocorrer nunca máis, que aceptábamos as desculpas do concelleiro, pero tamén dixemos nese momento que había outra persona que tamén tiña que pedir disculpas e esa persona, ainda a día de hoxe, non presentou esas disculpas. Eu creo que no caso do concelleiro foi algo derivado da falta de experiencia e, ademais, tamén de que acudeu pronto a cumprir unha orden que lle dera. E a persona que lle dou a orde é patético o papelón que xogou, que se ven nas imaxes, ademais, porque desde o momento en que o concelleiro do BNG pon en evidencia o que había pasado, enterras a mirada no móvil e non levanta a vista en todo o tempo. De feito, cando o propio concelleiro, que foi o que apertou o botón, mira cara a ela un pouco, dicindo, bueno, e agora que pasa, que hora que fago eu? Ela nin siquiera lle aguantou a mirada, segueu totalmente enfrascada no móvil, e non tuvo a valentía suficiente para decir, bueno, pois tamén foi culpa miña, porque fun eu quen indiquei que votar e tal. E iso, desde logo, non di moito o papelón que fixo esa concelleira, desde logo, é bastante patético, e esas disculpas aínda non se oíron a día de hoxe. Se esas disculpas non se pronuncian aquí públicamente, e se non resultan convincentes, nos apoyaremos a moción. Do contrario, pois absterémonos.
Moitas gracias. Por parte de Compromiso? Ben, bueno, eu quero decir primeiro que a min os termos de dimisión, de pedir dimisión de compañeiros, lóxicamente, ainda que están ben fundamentados, son absolutamente desagradables para o noso grupo, porque entendemos que na política pois hai veces que se pode meter a zoca e isto pásanos a todos, non? Dito iso, a min sin hai unha cousa que políticamente, humanamente me molesta. E é que o señor Seijas, evidentemente, foi o executor da votación e utilizando termos técnicos que eu creo que el, digo yo sin menospreciar, digo que el non utiliza como non alterou, cando dixo non alterou a votación final, bueno, eso non é unha expresión propia de vostedes, senón que lle dixeron que dixera. Está ben. A mí o que me moleste é a falta de valentía por parte dos inductores desta cuestión para decir, mire, é que os que lle dixemos que o fixera somos nós e, polo tanto, non lle boten a culpa ao señor Seijas porque a responsabilidade é nosa. E eu creo que os líderes o que teñen que facer en este tipo de cuestións é protexer aos seus e dar a cara polos seus e non teatralizar situacións máis ou menos desagradables como que non se deron conta absolutamente de que non pasara. E iso decepcioname do señor Crespo porque non teño esa consideración del, decepcioname en menor medida, pero tamén da señora Blanco, que tiña que salir en aquel momento a decir, oiga, dixen eu, metín a pata, disculpas, porque a verdade é que non tiña moi clara esta cuestión, e o señor Crespo tamén dicindo que, bueno, que pasou, eso non se pode facer cando era absolutamente consciente do que pasara. Liderazgo e protección dos compañeros. Eu sei que son un grupo de goberno que teñen fortes disputas entre vostedes, como é público e notorio, pero que penso é que sempre hai que defender os compañeros, sobre todo como é no caso do señor Seijas, que aínda que é o executor final desta cuestión, eu estou convencido que de motu propio non ia a votar, tampouco iba a alterar a votación, pero o que tiña que facer a señora Blanco era salir en ese momento dicindo, oigan, dixen eu, metín a pata, disculpas, e acababa aí a cuestión. E o señor Crespo protexendo aos seus e non poñéndoos fronte aos leones como fixo dicindo que eso non se podía facer cando era plenamente consciente do que fixeran os seus discípulos políticos. Esta é a miña opinión. Esta moción é dunha miseria política insondable. Señor Vilariño, que falta de vergonza ten vostede? Como pode ser vostede capaz de pedir a dimisión de 2 concelleiros por eso e a reprobación do alcalde, que me enterei, a ver se o que preside un pleno nun parlamento ten algunha responsabilidade do que vote cada un? Non. Pideuse disculpas? Sí. Señor Vilariño, vostede que ten un morro impresionante. Na anterior corporación, cando vostede estaba no goberno, as grandes meteduras de gamba, e non me fagan recordalas aquí, pideu vostede a reprobación de alguén? Acórdase vostede, quere que lle mencione 3 ou 4? Non creo que faga falta, E vostede estuvo impertérrito apoiando como a un lacayo a dimensión estratosférica que tiña aquelo de Vilatuxe, etcétera, etcétera, etcétera. Eu non o vin a vostede a ofenderse. E agora vai do ofendidito. Oiga, teña un pouquiño de respeto por o que é esta corporación e non queiran convertir un grao de area nunha montaña. O secretario fixo un informe perfectamente claro e meridiano. Saben que a votación non afectou a nada. E a metedura de pata dun concejal novato que o fixo e pideu disculpas, non lles pode valer a vostedes para facernos perder aquí o tempo nun tema que vostedes consideran crucial. Cando é, mire, realmente o que me molesta desta moción non é que, mire, nosa moción votamos en contra, acabouse. É a miseria política de por unha cousa así pedir a dimisión de calquer concelleiro. Logo nós, cantas teríamos que haber pedido? Eu creo que, mire, a min nunca me reprobaron, de momento, en 30 anos no Concello. Nunca tuve unha reprobación. Tamén é certo que sempre tuve maioría absoluta. E cando estou na oposición non pude reprobar ninguén. Perdón, pero podíame reprobar na oposición, sí que me podían reprobar. Outra cousa é que non o fixeron. Entón, pedir a reprobación miña, que eu estou aquí presidindo o pleno, e algún de ustedes vota o que non debe, e alguén pois lle vota aí no doutro concelleiro. Home, a ver, onde está a mala fe? Aquí hai unha cousa clara. Cando se actúa de mala fe,
si é unha cousa, e cando non se actúa de mala fe é outra totalmente distinta. E aquí, que é público e notorio, que os resultados salen aí, todos, por lo tanto, vémolo todos, non o vexo eu solo. E vostede quere disfrazar isto como que é unha cousa de mala fe. Onde está a mala fe? Se o pode comprobar calquera. E ven aquí Tobi, é que claro, que se enterou o concejal do Bloque. Enterouse o concejal do Bloque, como se fora que nos cacharon, nunha alloada tremenda, como se nos cacharan nunha alloada tremenda. Pero, por favor, un pouquiño de lógica. Non, pero é que menos mal que se enterou do Bloque, senón aquí, menuda tropelía se iba con pasar no Concello de Lalín. Menuda tropelía nunha moción, non sei xa o que era, que votamos por unanimidade, menudo problemón, nunha cousa votada por unanimidade. E despois ainda teñen o morro de dicir, e iso sí que é ofensivo, señor Vilariño, cando fan isto así, que non farían se puderan cambiar o mundo? É que é alucinante. Como que non faríamos? O que estamos facendo aquí na corporación facémolo con luz e taquígrafos diante de todos. E o que vota aquí, cada un aparece ali reflexado. Por lo tanto, é público e notorio o que vota cada un, e aí non hai trampa nin cartón. É claro que Nardo cometeu unha irregularidade, claro que a cometeu, pero pediu disculpas e non influía para nada. E o que non lle admito, señor Vilariño, é que diga, cando nunha cousa insignificante fan esta atrapallada, que non farán nas cousas significantes. Iso é inmoral. Así que, mire, fagan vostedes o que queiran. Nós creo que procuramos ser razonablemente xenerosos coa oposición. Sei que nunca é suficiente para a oposición o que lle dá o goberno, pero aquí está o BNG tendo dúas mocións igual co goberno, que saben que con un reglamento normal non as poderían ter. Aquí está o PSOE o mesmo, e a Compromiso sí que podría ter, pero teria que ter unha menos co goberno. Por lo tanto, nun reparto lóxico de mocións, pois o protagonismo que ahora mesmo está tendo un concelleiro que ten un solo é o mesmo con que ten 11. Entón, non somos a última carta da baraxa. Mire, eu creo que, así como nos lle damos respeto, pedimos o mesmo respeto. E é unha pasada, é dunha, eu creo que, desproporcionalidade, que polo que pasou se pida a dimisión de 2 concejales e a aprobación do alcalde. E non pudo pedir tamén a do Papa de Roma. Pudo pedir, faltou o Papa de Roma e Sánchez, que Sánchez hai que meterlo no paquete, senón... Terminei. Ten a palabra, 3 minutos. Bueno, a estrategia de ridiculizar ou sacarlle importancia a algo que é extraordinariamente grave está ben, é novidosa, pero, mire, como que non hai trampa nin cartón? Pero que aquí non se votou por unha persoa que estaba ausente, como que non hai trampa nin cartón? Pero aquí, como que pediu disculpas? Pero es que aquí se deron, pediu disculpas de moto propio ou pediu disculpas cando se lle pillou facendo o que fixo? Aquí non chega a haber grabacións, e saberíamos quen deu a orden de facer iso. Pero aquí eran vostedes conscientes precisamente de que si esa votación variaba ou non en función ao seu voto. Ou vostedes son adiviños para saber o que van votar o resto? Sí, porque habíamos dito. Non é certo. Entón, é que xa condicionar un voto fraudulento o resultado dunha votación xa o di claramente. E mire, o propio secretario di que é unha irregularidade administrativa. Que é unha irregularidade administrativa. Por lo tanto, incluso di que habería que facer un regulamento para sancionar este tipo de actuacións. Vale? Eso pon o informe do propio secretario. Vostede ve como isto se produce e participa, home, é que non se poña vostede aínda como todo ofendido, é que vostede permite que se dé esta situación. E si, claro, si efectivamente, si eu non me dou conta da situación, pois aparecería na acta algo fraudulento. Pero claro, onde se despistou para poder votar por alguén que non está na sala? Pero onde? Pero que nos queren facer? A nós parvos. Pero de verdade... Que ese é o concepto que vostedes teñen. No máximo órgano que é o pleno da corporación municipal, nos ven vostede aquí a decir, señor alcalde, que non tivo importancia. Hombre, se chega a ser unha votación axustada. Vamos, votan e votan polo que faga falta.
Entón, home, mire, está moi ben que me chame miseria e non sei cal, que non teño vergonza, que vostede queira. O que lle tiña que queira a cara de vergonza é a vostedes un mes despois, sin volver, pero unhas sinceras, que en oficio, porque que en oficio pediu disculpas non por motu propio, sino porque se lle cachou, entende? E a outra persoa a día de hoxe sigue sin pedirle a vostede, insisto, que por moito menos, por moitísimo menos, e nada ten que ver con unha actuación fraudulenta, sino por defender actuacións, posicións políticas neste pleno, me ten a min votado deste pleno, nin tan siquiera o percibiu. E fixo, e precisamente foi consentidor desa situación. Entón, con quen xogamos? Con quen é capaz de votar por alguén que non está? Hombre, é que eso xa, se aquí non hai reglas de xogo, pois isto obviamente é a selva. E vostedes situaron o pleno na selva. Ten a palabra o señor Fernández Vázquez. Brevemente, volvo a repetir o que dixen antes. Eu creo que fomos moi sensatos naquel pleno cando dixemos que aceptábamos as desculpas do concelleiro, digamos, que foi quen apertou o botón finalmente, pero había outra persona que está claramente, sabes perfectamente quen foi, e a actitude que mantivo durante todo ese tempo, e sobre todo non tamén presentar as súas disculpas, eso é algo que quedará aí sempre, sempre pendente. O que non sei é, Crespo, porque non se ten producido do xeito que tiña que ser esas peticións de disculpas, porque eso non pode quedar así. Por lo demais, nós non vamos a pedir a dimisión de ninguén, nin a reprobación, pero, desde logo, eso non pode quedar así. Por eso, desde logo, non vamos a votar en contra da moción, fundamentalmente por esa cuestión. Moitas gracias. Señor Rafael Cuíña. Sí, bueno, por concretar, ao final, insisto que a mí non me gustan as peticións de dimisións nin de reprobación. Eu sofrín algunha reprobación absolutamente lamentable inducida polo seu antigo compañeiro, o que a prensa chamaba non adscrito e o que a lei cualifica de tránsfuga. E miren, eu estou convencido que antes facía referencia ao pasado mandato, eu nunca lle pedín a dimisión a ninguén, pero se estou convencido que se pasase isto no pasado mandato, pois estaríamos un mes con roldas de prensa do Partido Popular a golpe de sábado, con ameazas de xudicializar este tema e con seguramente chamadas ás cloacas para que algún amigo visitase por aquí polo Concello e intrigase sobre facer chamar a declarar a algunha persoa ao cuartel. Estou convencido que terían esa actitude porque xa o fixeron no pasado. Entón, nós, evidentemente, eu falo por compromiso neste caso, non temos ese tipo de actitude porque non queremos danar na vida persoal absolutamente a ninguén, nin que sufra a familia de ninguén, cousa que vostedes non se cortaron un pelo. Aquí hai xente do bando, había dous bandos no anterior grupo de oposición, o bando que estaba a favor das denuncias e outros que non. Aquí hai xente que está no bando estou mirando directamente, ademais, hai xente que estaba a favor das denuncias a compañeiros de pleno. E miren, señora Blanco, vostede sorrí mentre están dicindo que vostede debería disculparse. A min pareceme de un xesto de prepotencia bastante lamentable decirlle que debería disculparse ante o pleno polo que fixo. Debería facelo. Vostede verá o grado de prepotencia que quere ter en termos políticos sobre esta cuestión que, dende logo, non é baladí. E o que si lle vou dicir é que este tema compromiso non o estivo airando na prensa, como saben, nin temos pensado seguir con el, pero que é unha mostra significativa do grado do que pensan que, tendo maioría absoluta, poden facer o que lles veña en gana. E iso, en Lalín, esperemos que algún día definitivamente remate. Nada máis. Moitas gracias. Son vostedes absolutamente inxustos. E nós non nos vamos a vengar, ni moito menos. Nós non nos vamos a vengar ni moito menos desa injusticia. Pero sí que llevamos decir que se nos tratan, así nos tratar a xente. A min, según me tratan, así trato a xente, sempre. Po bo e po malo. O mellor é un defeuto do bicho, pero non cabe dúda de que sempre fixen así. Estou falando, por favor. Sempre fixen así e seguirei no facendo, para ben e para mal. Eu só lles digo que, desde logo,
eu non podo entender que vostedes queiran fazer a oposición, pero é que dá a sensación de que están doentes, e non sei polo qué, porque tampouco é que os tratemos tan mal, tratámoslos como oposición, pero tan mal non nos tratamos. Podíamos tratar moito peor, e podíamos non desfatir os plenos estes interminables, volvíamos convertir en media hora, non metíamos ninguna moción e listo. Entón, oye, nós estamos sendo, creo que, correctos con vostedes. E a vostedes que desto, que queiran fazer unha montaña... Señor Vilariño, é totalmente falso. Era a moción que lle preguntei ao secretario da reversión dos terrenos de Manuel Rivero. Habíamos acordado todos os grupos votar a favor. Por lo tanto, había unanimidade. Donde está a mala fe? Cero. Porque habíamos falado todos de votar a favor. De feito, votamos todos a favor. Aí hai mala fe cero. E mire, hasta daquelas... Eu votaba por todos os do Partido Popular, vostede por sí, o do PSOE votaba por todos os do PSOE e Rafa votaba por os de Compromiso. Cando estábamos telemáticamente, eu vía que algún estaba ausente da foto do chisme, e valía a foto. Por que agora hai que ofenderse tanto? Eu vía que non estaban, eu era o único que chupo nos plenos interitos, o secretario e máis eu, que tiñades que algún día darnos algún mérito, porque vos cando cairades ides, eu ainda non me levantei daqui. Quero dicir que eu estaba vendo que moitas veces non había a xente nas fotos e dicíamos, a ver, Compromiso vota tal e valía. E agora nunha cousa que estamos todos de acordo, porque estábamos todos de acordo, produces un erro na votación, concho, se se producira un erro na votación un tema importante, xo iban detectar vostedes. Vai, xo iban detectar vostedes. Entón, eu creo que a facer dun grau daría unha montaña ou 3 dunas ou 7. Pero bueno, nós imos votar en contra a la vostedes. Eu creo que son tremendamente injustos, tanto apoiando a moción do bloque como o bloque facéndoa. Pero eu respeto, é o xogo político e eu respeto. A nivel persoal non teño nada a coxetar, a nivel político pareceme unha pasada desproporcionada, totalmente desproporcionada. Moitas gracias. Quere engadir algo, señor Vilariño, ou votamos? Non, acabou a intervención. Quero dicir, se quere engadir algo, Paco, non hai. Votamos. Votemos, por favor. Non te equivoques votando o Cuñarro. Que Vamos. Votos a favor? Falta? Eu votei, de verdade que votei, non sale. Eu votei. Falta Román e falta Eva, pero non están. Ben, con 10 votos en contra, 3 abstencións, 6 a favor, queda rexeitada por maioría. Imos fora do orden do día, hai 2 asuntos, moi brevemente. Un é o tema das garderías, que non se pudo ter antes, o tema das garderías que explicará Maripaz, que non se pudo ter antes porque houve o lunes aínda a comisión, houve o lunes pasado, houve a comisión. Entonces, pois, se vos parece, en vez de venir a urgencia, casi que digo que votamos a urgencia máis o punto, se vos parece, Votamos directamente? Vale. E logo hai outra cousa fora do orden dun día, é dar conta do da auga, é unha dación de contas. Señor secretario, a ver, votamos entonces a urxencia do das guarderías. Votamos primeiro a urxencia. Hai que votar 2 veces, secretario. Votamos primeira votación. Espera un momento. No momento teño añadir urxencia. A ver, espera. Aquí teño que darlle a cerrar votación. Añadir urxencia, pero non me vai. Vale. É que aquí o Rogos e Preguntas puxéxemo antes, sabes? No, porque puxéxeme antes o expediente de Rogos e Preguntas. Isto está mal, non sei que non montou, pero hai que poñer a urxencia antes de Rogos e Preguntas. E vos puñeches no punto 14 Rogos e Preguntas. Vale, pero este punto logo se pode mudar. A ver, el punto... es 13 y 14. A ver, no. El orden non é 13 e 14. El orden é, antes de Rogos e Preguntas, ten que haber un punto que ponga mociones por urgencia. E aí, se las hubiera... La que ha creado Secretaría.
Desde Secretaría tenemos o punto 13 e o punto 14. E o sistema... El punto 13 acabou. Porque eu cando facemos a convocatoria non sei as mocións que van vir por urgencia, claro. Claro, pero é que hai que poñer un punto sempre, hai que acordarse agora co tema telemático, de poñer un punto antes dos e preguntos que poña mocións de urxencia. É o único que hai que facer. Vale, pero eso ya es de orden del día. El sistema nos permite añadir este y este lo podemos soltar. Venga, e despois volvemos al outro. Sí. Despoés se puede grabar. ¿No? Venga, votamos votación. Agora votamos a urxencia do das guarderías. Sí, eso, César. Aí non pon punto de urxencia, nada máis. Pero redátalo ti despois ou como? Pero non hai un título do... Ten razón, Cuiña, non hai un título de... Ten razón, Rafa, non hai un título. Déixame aquí, que por lo menos que quede grabado. No, pero ahora xa non se pode. Falámoslo, agora votámoslo. Bueno, acaba esa votación, detemos a votación, e agora vamos a votar o corpo do asunto. Agora volvemos a... Sería a segunda votación. No, agora, antes de votar a segunda votación, trae para aquí César, que leo eu unanimidade a urxencia, e dice... A proposta da Consellería Delegada de melloras na Escola Infantil do Polígono xestionada polo Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, recollidas na memoria de actuacións varias de melloras na Escola Infantil de 0 a 3 anos no Polígono Industrial Alín 2000. Hai un informe da asesoría xurídica, hai un informe... Hai unha aplicación de orzamento de gastos de suplemento de crédito, hai logo unha memoria... Cando gestiona todo, está todo... Cando retirar os temas do acceso á sección, porque para deixar os temas a mí me pasaron así. Cando cortar o acceso os temas do pleno? Vamos a ver, o tema do pleno, cando se falla a convocatoria, pechase. E logo podemos desbloquearlos para temas puntuales e volvemos a pechar outra vez. Desbloquearlos, metemos... Desbloquear os dos temas últimos que meteste, porque meteste esta mañana e non podemos descargarlos. Os de urxencia. Non descargaste. Pues estaban metidos. Estábamos aquí e comemos a descargar. Pero oímos copias. Onte e hoxe... A ver, é un digital, André. Máis un dedo non temos copias. Ben, estos son para a guardería, para... de acordo co consorcio. Vamos ca segunda votación. Votamos. Votada a segunda vez. Espera. Sí. A segunda votación. Primeiro votamos a urxencia, agora votamos a segunda votación. A segunda votación tamén se produce por unanimidade, César. Por unanimidade. Imos co punto... No, están todos. O que falta por votar é Begoña, perdón, Eva María e Román Santalla. Son os únicos que faltan. Pois aquí pon marcados todos, Porque a Fernando non o carga, non carga a Fernando. Fernando aquí a min apareceme votado, pero ali non o carga. Non vedes que na parte... Marisa tampouco. Non carga este é o que non carga, non é? E Marisa. A votado e a min non carga, aquí non o carga, aquí non o carga. E Marisa tampouco. Falta Marisa. Bueno, mira e pegas todo. A ver, tú ves que aquí pone sí. Aquí pone sí claramente, ¿lo ves? A ver, este señor Fernando Vilarín pone sí, y allí no pone nada. Fernando, vota outra vez. Fernando. A ver, claro que cerré la votación y ya volvió. O sea, ya está cerrada. Hice la segunda votación, y la segunda votación aquí aparece cargado donde Fernando Vilariño vota. Marisa vota, ya ali aparece Marisa sin votar, e máis Fernando Vilariño. Yo creo que lo ha cerrado rápido. A ver. Si ahora mismo alguien lo toca, lo registra. Es que a mí me parece que lo que he hecho es cerrarlo rápido.
Se aproba por unanimidade. Veña. Hai aquí un erro de Fernando Vilariño. Ao mellor igual lle deu a cerrar a votación antes de que vos meterades o voto. Non sei. Bueno, vamos co outro punto o punto de urgencia 2 é o relativo a dar conta do da auga. Señor secretario, dé conta. Aí non hai que votar. Hai que votar? Aquí a proposta de acordo é, dar conta ao pleno da resolución do Tribunal Administrativo de Contratación Pública de Galicia, por la que se procede a la anulación da licitación do contrato de concesión de servicios denominado Contrato Administrativo para la Gestión Integral del Servicio de Abastecimiento de Agua Potable, Alcantarillado y Depuración de Aguas Residuales del municipio de Ladín. Segundo, iniciar los trámites para una nueva licitación de este contrato. Y en tercer lugar, dar traslado al Tribunal Económico Administrativo de Contratación de Galicia del presente acuerdo. Ben, e que hai que votar aí, entonces? Igual, ausente. Iniciar a nova licitación, non? Iniciar a nova licitación. É retroactivamente, a fase antes de la aprobación. Vale. Entón, votamos urxencia. Votación, votamos urxencia. Votamos urxencia, voten, por favor. A ver agora, Fernando. E máis Marisa. Aquí sale que votaron, sí. Vale, está votado? Alba falta Alba. Votamos. Entonces, detener votación. Ahora sí, antes de detener eu antes de que votara Marisa e máis Fernando. E vim a detener. Entón, marcábamos aquí, pero ali non. Unanimidade, César. Vamos ca segunda votación. Sí, na urgencia. Na urgencia ponlle abstención a Alba. Votamos agora o punto. Sí. Abstención de compromiso, a favor soe Bloque Partido Popular. Bueno, deixémolo así. Pois non houbera pasado nada. Claro que non. Xa as pedimos, Cristóbal, xa as pedimos, non seades tan legulellos. Xa as pedimos suficientemente. O brazo ejecutor. Bueno, ao final ainda veu... Ben, detener votación. Queda aprobado por maioría. Punto 1, punto de urgencia, punto 14. Rogos e preguntas. Intervencións? Levantamos a sesión. O do? Bueno, pois entón, antes de levantar a sesión... Perdón, por favor. A ver, xa sei que te des fame, Raquel. Pero esperade. Tranquiliños. A ver, antes de levantar o premio. Antes de levantar o pleno. O xoves... Este pleno foi adelantado 2 días por petición de Paco Vilariño, que tiña un problema o venres. Por o pleno ordinario de xullo pide Tere Varela adelantalo ao xoves. Por nós non hai ningún problema en vez de o venres, pero que acordemos por unanimidade. Entón, a nós non temos inconveniente, incluso as comisións poden ser igual o lunes, porque ao ser o venres, entón, serían as comisións formativas o lunes, como normal, e logo, en vez de ser o pleno o venres, sería o xoves. Por nosa parte, pois non hai problema, entón, se estamos todos de acordo, xa quedamos emplazados para o próximo pleno ordinario. Vale vos a todos? A vos tamén? Non, eu digo que a nós valenos, pero... Bien, entón, é que o pleno ordinario é conveniente que estemos todos de acordo para que despois o secretario teña claro que funciona como un ordinario, se non convirtese en extraordinario. Vale, de acordo. Pois, entón, non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.